Moi bons días, señoras e señores concelleiros. Imos a dar comenzo á sesión plenaria ordinaria convocada para o día de hoxe e antes de comenzar formalmente pedimos ao señor secretario que comprobe a existencia de quórum. Non sei se está por aí Pichel. Que pasa que non se ve aquí, está conectando. Sí. Moi ben, un segundo. María Rozas. Vamos a poñer como falta. Jorge Duarte. Despois se incorporan os demais, señor alcalde, están, María Rozas está. María Rozas acaba de chegar, perfecto. Falta Jorge, moi ben. En todo caso, queda comprobada a existencia de quórum suficiente. Sí, está tamén o señor interventor. Moi ben. Por lo tanto, imos a comenzar a sesión plenaria empezando por un minuto de silencio en memoria das vítimas da violencia de xénero e tamén do COVID-19. Señores concelleiros, temos antes do comenzo formal do orden do día unha petición de intervención por parte dun representante dos traballadores que prestaban o seu servicio na empresa Freire, don David Rouco. Non sei se atopa don David Rouco. Bos días, don David, moitas grazas por vir. Cando vostede queira pode intervir. Ola, bos días. En primeiro lugar, quero agradecer no nome de todos os meus compañeiros aos grupos da oposición do Partido Popular, Compostela Aberta e Bloque Nacionalista Galego as súas iniciativas e a posibilidade de explicar aquí o que é a nosa situación. Eu son un dos 8 condutores que realizaba a liña do aeroporto, que dá servicio ao aeroporto de Santiago, e aos veciños e veciñas de Lavacolla, e que desde o pasado 23 de decembro nos atopamos nunha situación tan injusta como incomprensible. Da noite para a mañá vivimos un pesadelo ao quedarnos sen traballo e sen sustento, xa que nen sequera podemos cobrar o desemprego porque a que era a nosa empresa Freire, con Gaspar Freire en cabeza, aínda hoxe se nega a entregarnos a documentación para tramitar as prestacións. No ano 2018, o Concello de Santiago decidiu solicitar a xestión da liña Santiago Aeroporto, ata ese momento de competencia autonómica, e a Consellería accedeu. Foi unha decisión entre administracións na que non entramos. Supoñemos que se quería dar un mellor servizo aos veciños e veciñas e usuarios do aeroporto, pero non entendemos por que iso nos custou perder o noso medio de vida precisamente neste momento tan complicado. O Concello de Santiago, ao asumir a responsabilidade da xestión desta liña e, polo tanto, tamén da continuidade dos nosos contratos de traballo, tiña que incluíla no novo prego de condicións do concurso do transporte urbano. Pero en todo este tempo aínda non foi quen de realizar a súa licitación pública. Aínda así, non se pode negar que se coñecía da nosa situación porque o propio alcalde dixo públicamente en xuño de 2019 que se recebera unha comunicación da Consellería de Infraestructuras e Mobilidade na que informaban, entre outras cousas, da obrigatoriedade da nosa subrogación. E porque entre xaneiro e febreiro de 2020, da propia xerencia de TUSA, se realizaron xestións cos sindicatos
e máis persoalmente cos propios traballadores para coñecer que éramos os condutores, porque a empresa non facilitara aínda os listados. Polo tanto, agora non vale dicir que foi algo co que non se contaba, xa que todo o mundo sabía, e o Concello o que máis, que nos pregos do novo plan de transportes da Consellería xa non ia estar contemplada, non podía contemplarse porque agora era de xestión municipal, a nosa liña nen os nosos postos de traballo. Posteriormente, en setembro do ano pasado, a Consellería anunciou públicamente que o 22 de decembro sería o último día da concesión anterior. Pero en todo ese tempo nada soubemos e con nós ninguén falou. Nen da empresa Freire, nen da Consellería de Mobilidade ou de Tusa se puseron en contacto con nós para buscar unha solución a un conflito no que somos os únicos que non tiñamos culpa e somos as vítimas dunha mala xestión por parte do Concello de Santiago. Ou, en todo caso, da falta de entendemento coa empresa. Que menos preguntámonos que ante a situación de non ter licitado a tempo, que en calquera das solucións alternativas se tivera contado con que había 8 familias que tiñan nisto o seu medio de vida, algúns dende hai máis de 25 anos. Sen embargo, como logo soubemos, a Xunta de Goberno Local adoptou un acordo o 18 de decembro ordenándolle a concesionaria do transporte colectivo urbano de viaxeiros e viaxeiras, a UTE Tralusa do Grupo Monbús, facerse cargo deste servizo integrando na liña 6. Pero nenhunha palabra sobre os condutores que o realizábamos, desentendéndose completamente de nós. Pola nosa parte, non só coñecemos o día 21 de decembro, mentres cantaban a lotería na radio, que algo pasaba co noso traballo. Ata ese momento, o único que sabíamos era que en setembro o Concelleiro de Mobilidade manifestara que se ia a obrigar a todas as empresas con algunha liña a continuar mentras non se licitara o concurso do transporte urbano e nunca pensamos, polo tanto, vernos hoxe nesta situación tan dramática. O día 22, a nosa empresa entregounos un escrito no que nos dicía que ao final eles non seguirían, que íamos subrogados para Tralusa e que nos tiñamos que presentar nas súas instalacións ao día seguinte. E claro que nos presentamos, pero o que nos dixeron foi que ali non pintábamos nada e convidáronnos a marchar, aínda que cando menos outros tantos condutores foron contratados para facer o servizo. E así foi como na véspera de Noiteboa tivemos que chegar antes da hora ás nosas casas e explicarles ás nosas familias que quedáramos na rúa dunha maneira tan triste como incomprensible. Non vou contar que festas de Nadal pasamos, pero xa o podedes imaginar. Agardamos que hoxe se impoña a cordura e toda a falta de sensibilidade social que se amosou ata o de agora se transforme na busca de solucións para nós, para os veciños e veciñas de Lavacolla e para usuarios e usuarias do aeroporto, que agora contan cun servicio claramente pior. Exiximos, polo tanto, que se poñan de acordo e gobernen para a xente, e sendo o Concello o único responsable desta desfeita polas súas sucesivas decisións políticas. Corrisa o paso e sexa hoxe quen de acordar no debate neste pleno unha vía inmediata que garanta un servizo de calidade e a nosa continuidade nos postos de traballo. Moitas gracias, bons días. Moitas grazas a vostede. Imos dar perdón, comenzo. Presidencia, se non se di o contrario, lóxicamente, por mandato legal se entende que todos os concelleiras e concelleiras están en territorio nacional. Perdón, gracias. Moitas grazas, señor secretario. Empezamos entón cos puntos do orden do día. O primeiro punto que temos é a declaración de urxencia da moción conxunta de todos os grupos sobre o apoio ao sector das peluquerías. Entendo que se declara por unanimidade a urxencia desa moción e, polo tanto, abriríamos os turnos de intervencións e debates
coa proposición formulada por Compostela Aberta relativa... Perdón, señor presidente, si le parece, el punto 1 e 2 habería que tratarlos. Perdón, estaba aquí. Con isto dos órdenes do día telemáticos, isto, efectivamente, o primeiro punto é a aprobación da acta correspondente á sesión ordinaria do día 17 de decembro. Entendo que queda aprobada. Entendo que queda aprobada a declaración de urxencia e pasaríamos ao punto 2, que sería entón a proposta da alcaldía relativa ao cambio das sesións plenarias que pasarían a ser ás 10 da mañán, que entendo que se aprobaría tamén por unanimidade. E continuamos entón efectivamente co orden do día, coas proposicións. Como decía antes, temos a primeira, a de Compostela Aberta, relativa a esta cuestión que se vai a debatir conxuntamente coas mocións formuladas polo Bloque Nacionalista Galego e polo Partido Popular relativas ao mismo tema. Por lo tanto, teremos debate conxunto e posteriormente votación separada de cada unha das tres. Por Compostela Aberta, quen vai intervir? Don Jorge Duarte. Don Jorge, cando vostede queira, está no uso da palabra. A José Manuel Rouco, que interviu ante o pleno, e a todos os traballadores da empresa Freire que na actualidade atopanse sin traballo despois dunha falta de acordo entre o Concello e as empresas prestatarias do servicio. A nosa moción ven hoxe a reclamar precisamente a subrogación deste personal no novo prego de transporte e tamén darlle unha solución á situación na que se encontra na actualidade sin ninguna dependencia de ninguna das empresas, o sea, unha situación de paro, pero que realmente non están cobrando o paro. Como decimos, desde o ano 2019, en que se quedara preparada a licitación do prego de transportes, que daba un último fleco, un último informe que nos pediran desde a Comisión Nacional desde Madrid, quedara redactada un novo prego para licitar o transporte público, quedara diseñada unha nova rede de transporte público na cidade. Nesa nova rede de transporte público tuvera moita importancia a negociación ca Xunta para que todas aquelas liñas que tiñan orixe e destino dentro do propio Concello foran asumidas pola empresa prestataria do transporte público. Unha desas liñas era precisamente a do transporte público ao aeroporto. Ademais, había outras 4 que, por fortuna, houve unha decisión municipal para prorrogar o servicio con esas empresas. Sin embargo, así como con as outras 4 empresas houve un acordo de continuidade do servicio, coa empresa Freire, sabendo da problemática desde o ano 2019, contaban agora os representantes dos traballadores como houve distintos avisos, máis 3 meses antes, o 23 de setembro especificamente, a Xunta lles comunicou cales eran os traballadores a subrogar, cal era a situación dos traballadores. Bueno, pois, como decíamos, ante a falta de tomar decisións do goberno municipal, primeiro, licitando o transporte público, recordemos que van alá 18 meses e o prego estaba prácticamente listo para licitar. Bueno, pues ante a falta da licitación do prego de transporte público, esos traballadores quedaron na rúa e ademais están sin o dereito a subrogación cando se preste ese novo servicio. Parécenos realmente dunha negligencia extraordinaria por parte do goberno municipal, bueno, pois unha vez que non teñen licitado o prego de transporte público, que durante estes meses, desde que saben que van ter que subrogar, que ese persoal acaba a súa relación contractual ca empresa Freire, que non se tomara ninguna decisión. Son 3 meses con aviso sobre a mesa. Anteriormente, desde 2019, sabíase que esa liña se iba a asumir e, bueno, se contou agora o representante dos traballadores a súa situación actual, na cal están nunha situación, nun limbo, no que nin cobran o paro porque non foron despedidos, sino que foi comunicado o fin da súa relación contractual con Freire, pero non houve unha empresa que os admitira. De solución do goberno municipal dicindo que preste o servicio
a concesionaria Tralusa, sin ter previamente negociado ou acordado a incorporación dos 8 traballadores a Tralusa, realmente é un caso máis do despropósito. O sea, se se encomenda a Tralusa, fagamos algo para que esos traballadores se incorporen a Tralusa a prestar ese servicio e, ademais, busquemos solucións para que cando se faga a nova licitación, esos traballadores estén, sí ou sí, na lista de subrogación. Creo que hoxe coincidimos, os 3 grupos municipais da oposición, coincidimos tamén ca demanda de toda a parroquia de Lavacolla, cos veciños tamén de San Marcos, en que hai un grave problema de peor servicio e, sobre todo, de un menosprecio total, unha vez máis, aos traballadores das contratas. Neste caso, a uns traballadores que, aínda antes de ser parte dun servicio municipal, actúase con negligencia sin importarlles cal vai ser o seu futuro. Nos hoxe traemos aquí un acordo para instar aos correspondentes órganos de goberno a incorporar na próxima licitación do transporte urbano de Santiago a obrigatoriedade de subrogación de todo o persoal básico da liña de autobús ao aeroporto, actualmente incorporado á liña 6. Hai que buscar algunha solución para que sexa obrigatoria a subrogación deste persoal. Ademais, entendemos que hai que buscar algunha mediación, podría ser que as empresas Tralusa e Freire, pois, tal e como propuseron os traballadores, para que a través do Consello Galego de Relacións Laborais pode haber un laudo arbitral que permita precisamente a incorporación a Tralusa e posteriormente esa subrogación. Decimos que é necesario esa mediación para solucionar un problema básico dos 8 traballadores que actualmente están na súa casa sin cobrar paro, nunha relación contractual con Freire finiquitada, pero que na actualidade están nun limbo e que entendemos que debíanse incorporar ao servicio da concesionaria neste momento, Tralusa, a cal se lle pide que faga o servicio e que, por lo tanto, deberían de estar incorporados. Hoxe, como decíamos, estamos os 3 grupos da oposición de acordo en isto. Contamos, e así se manifestou públicamente, con que tamén os veciños de Lavacolla demandan este acordo e creemos que hai que ter un acto de justicia e velar polos dereitos laborais destes traballadores, garantindo a súa subrogación e dándolles traballo na actualidade, que realmente nos parece que a negligencia do goberno municipal foi a que os botou o paro nestas datas. Nada máis. Moitas gracias, don Jorge. Continuamos cos turnos de intervencións, en principio expoñendo as mocións que se incorporan a este debate, que vai intervir doña Navia. Doña Navia, cando vostede queira. Grazas, moi bo día, compañeiros e compañeiras de corporación, veciños e veciñas. En primeiro lugar, agradecer a David Rouco pola súa intervención e mostrar todo o apoio do BNG ao conxunto dos traballadores da liña do aeroporto afectados por unha situación que, bueno, a que non deberíamos ter chegado en ningún caso. Comezamos entón o pleno cun tema desde logo moi serio e de xustiza. David expuxo perfectamente a situación, así que vayamos directamente ao momento en que xorde o maior problema. 23 de decembro, véspera do Nadal, traballadores acoden ao seu posto de traballo, como é o lóxico, e ali dinlles que non traballan xa ali, sen aviso previo, sen carta de despedimento, sen nada. Entón, como chegamos a este punto? A xestión da liña Santiago-Aeroporto fora solicitada polo Concello en 2018, polo que se tiña que facer cargo do servizo, incluílo no prego do concurso de transporte urbano, pois esta nova licitación, como xa sabemos, non estaba iniciada a finais do pasado 2020 e isto deixou sen subrogar os traballadores desta liña cando se asumiu o servizo. Xa sabíamos desde setembro, porque así o traslada a Xunta ao Concello, que a partir do 23 de decembro precisamente as liñas ás que nos referimos pasarían a ser responsabilidade do Concello. Nese mesmo escrito estaba a subrogación do persoal afectado, polo que non é de recibo escudarse detrás dunha suposta falta de capacidade para manobrar, cando houbo marxe suficiente para emprender as negociacións
oportunas, sobre todo cando o propio alcalde recoñecía nos medios en xuño do 19 que se lle trasladara precisamente a obriga de subrogar este persoal. A Xunta do Goberno local acorda o 18 de decembro ordenarlle a actual concesionario do transporte urbano ao Tetralusa que preste o servizo desde o 23 de decembro ata a adxudicación do novo contrato, integrando o percorrido na actual liña de transporte urbano de San Marcos os Tilos. O resultado, que os traballadores non foron subrogados, quedaron desprotegidos, ademais, sen un acordo previo e sen que os seus postos de traballo se fosen manter, sen seren contratados por Tralusa e sen carta de despedimento por parte de Freire, co cal isto producelles problemas incluso a hora de solicitar o subsidio de desemprego, polo que se contamos trámites e as trabas que están tendo estes trámites poden estar perfectamente sen cobrar ata marzo. Ademais disto, cabe mencionar, tamén o fixo Jorge Duarte, porque tampouco é un problema menor, que a veciñanza da Lavacolla viu deteriorada a calidade do servizo de autobús, ou non contar con boas prestacións pola sustitución da frecuencia dos buses, que moitas veces van cheos de equipaxe ou non realizar tamén as paradas oportunas cando van cargados de viaxeiros que van ou veñen do aeroporto, polo que a veciñanza tamén se viu afectada cun peor servizo. Precisamente en apoio aos condutores afectados e tamén a favor dun servizo de bus digno para a veciñanza da Lavacolla, houve o pasado mércores 20 unha concentración na que tamén estivemos, onde se viu claramente o descontento da veciñanza por esta nova situación. E unha vez chegados aquí, nós o que queremos é solucións. Entendemos que o que debe facer o goberno local aquí é ser proactivo, ser mediador, e por iso traemos o seguinte acordo en forma de moción, aínda que o debate sexa conxunto, con dous puntos. O primeiro é precisamente ese, o de mediar para conseguir a continuidade dos condutores na liña Santiago-Aeroporto, a mellora na prestación do servizo pensando tamén na veciñanza da Lavacolla, e para isto o goberno local debe buscar medidas legais para que na licitación do novo contrato de transporte urbano se garanta de maneira efectiva a contratación, a subrogación destes traballadores. E un segundo punto, o de abrir un expediente urxente para avaliar a calidade do servizo que se está prestando na actualidade ante as queixas precisamente da veciñanza da Lavacolla por estes atrasos, a duración das expedicións, o mal estado dos autobuses e demais. É unha cuestión de xustiza, é unha cuestión de dereitos laborais e é unha cuestión de ofrecer un servizo digno á veciñanza da Lavacolla. Creemos que non hai desculpa posible e, polo tanto, esta é a nosa proposta. O feito de que os tres grupos da oposición se unisen de alguna maneira con estas tres propostas tamén debería dar que reflexionar. E pola miña parte nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, doña Navia. Polo Grupo Popular, don Alejandro. Gracias, alcalde. Buenos días, concelleiras, concelleiros. Bueno, en primer lugar, permítanme saludar a los trabajadores de la empresa Freire, que se encuentran en una situación tan complicada y de verdad es que lo sentimos. Bueno, la verdad es que si se hubiera licitado el transporte urbano en su momento, pues probablemente no estaríamos en esta situación, ¿no? Y la verdad es que el transporte urbano pues ya se tenía que haber licitado, creo recordar que a finales del año 16, que es cuando vencía pues la única prórroga que por 8 meses había decretado el gobierno de Compostela Berta, sin necesidad alguna, digo sin necesidad en el sentido de que podía haber decretado una prórroga de 5 años. Pero bueno, las cosas se hicieron como se hicieron y pues de aquellas negligencias, pues estas situaciones. Y supongo que tampoco estaríamos donde estamos, pues si el gobierno municipal actual pues hubiera actuado pues a lo mejor con un poquito más de empeño, con un poco más de diligencia. Creo que alguna gestión hizo el concejal Gonzalo Muiños, pero por lo que se ve pues no ha sido suficiente. Bueno, ahora lo que toca es determinar y asumir la responsabilidad que le corresponde al gobierno municipal en orden a garantizar los derechos de los trabajadores, ¿no? Y hay que dar una respuesta, porque asumir una responsabilidad es sobre todo dar una respuesta pues a un problema que es un problema, es decir, muy serio, un problema dramático pues para muchas familias. Esa respuesta la podemos dar ahora o se puede dar quizás en el momento de la licitación. Ya veremos, porque a mí ahí lo que me preocupa es que se pueda producir una ruptura, digamos, del concepto de sucesión de empresa. Ahora se puede dar una respuesta. Se puede dar una respuesta y en ese sentido, sin menoscabo pues de explorar las posibilidades de la mediación, que es lo que nos ha planteado la representación sindical, yo creo que el ayuntamiento también tiene que explorar pues sus propias posibilidades de instar o de
de exigir a la propia adjudicataria pues una subrogación de los trabajadores. Subrogaciones más complicadas hemos visto en esta casa, ¿no? Bueno, pongo un ejemplo, es decir, todo lo que se ha hecho, por ejemplo, por los trabajadores de la Escuela de Música. En esta casa, en favor de los trabajadores de la Escuela de Música, se ha hecho lo posible, lo imposible, y en algún momento de la historia municipal se llegó a rozar la ilegalidad. Bueno, yo no pido para los trabajadores de la empresa Freire ni lo imposible, ni que se haga en favor de ellos nada ilegal, pero evidentemente tienen la misma dignidad profesional que otros trabajadores por los cuales nos hemos preocupado, y yo creo que en ese sentido, pues bueno, pues lo que tiene que hacer el Ayuntamiento es explorar todas las posibilidades legales e incluso las posibilidades políticas entendidas, bueno, pues como la capacidad de persuadir pues a la empresa que en estos momentos y en precario está explotando el servicio. Nada más, muchas gracias. Gracias, don Alejandro. Intervén polo Grupo Socialista don Gonzalo Muiños. Don Gonzalo. Compañeiros, darle tamén pois un saúdo neste caso pois a David Rouco, un rapaz que ademais pois que coñezo desde ben fai bastante tempo, desde ben pequenos, non? Vamos a intentar pues dar respuesta pues a las distintas cuestiones planteadas tanto en la proposición como en las distintas mociones presentadas por los grupos municipales, tanto de Compostela Aberta, BNG y Partido Popular. Sobre la incorporación de la nueva licitación de la obligación de subrogación de todo el personal básico de la línea del Huerto, sobre esta cuestión, el pliego que rija pues la nueva licitación debe ajustarse a lo establecido al respecto por la Ley de Contratos del Sector Público, así como a lo que determina pues el Acuerdo Marco Gallego de subrogación del sector de transporte de viajeros por carretera y el Convenio Colectivo de Transporte de Viajeros en Autobús de la provincia de La Coruña. Pues bien, ¿qué dice en este caso pues la Ley de Contratos del Sector Público sobre cómo han de contemplarse en los pliegos los costes de personal y, por tanto, qué recogen los pliegos? Encontramos en la ley lo siguiente. Por un lado, el importe máximo del servicio a prestar debe ajustarse a precios de mercado e incluir los costes laborales de los trabajadores que deban emplearse en ejecución del contrato estimados de acuerdo con el convenio laboral de referencia. En este sentido, en el estudio de costes del nuevo contrato se dio cumplimiento estricto a esta disposición recogiéndose los costes de personal preciso para la prestación del servicio, calculados de acuerdo con lo establecido en el Convenio Colectivo de Transporte de Viajeros en Autobús de la provincia de A Coruña, y teniendo en cuenta lo establecido en este convenio y en el Acuerdo Marco con respecto a la subrogación. El Acuerdo Marco tiene como finalidad regular la situación de los contratos de trabajo de los empleados de empresas concesionarias, prestadoras salientes, adscritos a este tipo de transporte de viajeros que finalicen por transcurso de su plazo de otorgamiento o por cualquier otra causa y sean objeto de un nuevo proceso de selección de un nuevo prestador del servicio, empresa entrante. Lo regulado en el presente Acuerdo Marco será de aplicación igualmente en los supuestos en los que el servicio de transporte objeto de licitación fuera reordenado, unificado, modificado o le diera otra denominación a la Administración titular. Con respecto a la subrogación del personal, el Acuerdo Marco es claro al señalar que, con carácter general, opera cuando se produzca la sucesión de un nuevo operador de transporte por finalización, cualquiera que sea la causa del servicio de transporte regular permanente de uso general, uso especial o temporal, así como al personal de estaciones de autobuses. Se producirá la subrogación por la empresa entrante en los contratos de trabajo de los empleados adscritos al servicio que acrediten al menos 4 meses de antigüedad en la concesión afectada de la empresa saliente, computándose el plazo en la fecha de finalización de la vigencia de la concesión anterior. Todo ello en los términos previstos en el artículo 44 del Estatuto de los Trabajadores y de conformidad con lo regulado en los artículos siguientes y con independencia de que el operador entrante reciba o no los medios materiales e instalaciones utilizados por el operador saliente. ¿Qué contempla el pliego con respecto al personal que se precisa para la prestación del servicio para dar cumplimiento a la Ley de Contratos? Los costes de personal se calcularon teniendo en cuenta el personal preciso para prestar el servicio tal y como se define en los pliegos, aplicando
el convenio de referencia que, como ya dije anteriormente, será el Provincial de Transportes en Autobús de A Coruña. ¿Qué dice el pliego con respecto a la subrogación? El pliego da cumplimiento al artículo 130 de la Ley de Contratos del Sector Público, recogiendo la información facilitada por los operadores que prestan el servicio en el momento de licitar sobre los trabajadores, que, de acuerdo con ese acuerdo marco, serán objeto de subrogación. El Concello debe limitarse a ofrecer esa información según los datos que nos ofrecen los operadores. La obligación de subrogar al personal de la empresa saliente le corresponde a la empresa entrante en los términos de la normativa laboral, sin que el Concello pueda imponer nada al respecto. Sí se recoge la obligación de que la concesionaria cumpla con la normativa laboral del personal que preste el servicio y con el pago de salarios y cotizaciones sociales en los términos del convenio colectivo. Aquí, ¿qué pasó? ¿Qué acciones o qué actuaciones realizó la empresa Freire con respecto al personal que prestaba el servicio? Dentro, que sí que es un matiz importante decir, pues de ese contrato que tenía con la Xunta, en la expedición del aeropuerto. La empresa Freire prestaba el servicio de la línea interurbana de la Xunta entre Lugo y Santiago de Compostela, dentro de la cual se encontraba el servicio de aeropuerto como anexo. En ese proyecto de explotación, Freire en un principio remitió a la Xunta de Galicia una relación de 42 trabajadores. Posteriormente, una vez adjudicada la nueva línea por la Xunta, volvió a mandarles otra nueva relación en la que se incluía un total de 25. Este Ayuntamiento de Santiago, como era, y así lo dice pues la ley de contratos, tuvo que pedirle, obviamente, y se hizo requerimientos a esta empresa que nos mandara el listado de los trabajadores. Tuvimos que incluso instar a la Xunta que nos hiciera, en este caso, pues, que hiciera como intermediario para que nos mandara la relación. Casualmente, cuando nos manda, pues, en sí esta relación de trabajadores, pues nos manda una relación de trabajadores donde no solamente pues incluía pues a estos conductores preceptores, sino pues que también pues nos incluía una serie de trabajadores, como podía ser asesor jurídico, administrativos, etcétera, que entendíamos que no debían pues a lo mejor pues incorporarse pues a ese pliego, a esa estructura de cosas. Don Gonzalo, ¿no? Tería que ir cortando, si ten que decir algo pues máis. Sigo na seguinte intervención, na segunda parte. Gracias, don Gonzalo. Ben, abrimos de novo o turno de intervencións. Don Jorge Duarte. Bueno, para min é un pouco triste escoitar as explicacións do señor Gonzalo Muiños lendo informes xurídicos. Anteriormente interviron Navia e Alejandro falando exactamente deste problema político que temos na actualidade, este problema dos traballadores que hai que resolver con vías de negociación e máis. Hai un rato acaba de decir o señor Alejandro Sánchez Brunete que en anteriores gobernos poñíamonos a veces demasiado está limitándonos ou no borde deses informes xurídicos para defender os traballadores. Pois é o que o Muiños é que el ten que saber o que é, se é un cargo político ou un cargo xurídico. A min que veña aquí a lernos algo que xa sabemos que é cales son as políticas de subrogación, bueno, pois eso xa o sabemos todos. O que nos aquí temos que ver é se el está do lado das empresas ou do lado dos traballadores e que ten que facer todo o posible para defender eses postos de traballo. Eso é importante. Que despois no goberno municipal hai confusións de si, tal e como decía o señor alcalde, o día 23 de decembro, esa liña era a liña Lugo-Santiago ou era a liña Lugo ou era a liña Santiago-Aeroporto. Bueno, pois deixa ver que hai unha falta de traballo para resolver este problema, que é un problema claro de mollarse e comprometerse cos traballadores. Por lo tanto, o que hoxe lle pedimos, o que lle pedimos aos traballadores e o que lle pedimos todos é que actúen, que busquen as fórmulas para que a empresa que está prestando ese servicio, tal e como tiña que haber sido lógico, porque hai que recordar que esa empresa, a empresa Tralusa, estivo buscando traballadores para prestar ese servicio, cando si se lle hubiera pedido, debería de poder ter un sexto de boa disposición e incorporar estes propios traballadores buscando esa fórmula para a subrogación posterior. É bastante triste que a empresa busque traballadores, que haxa xente na rúa e que desde o goberno municipal non se sepa todavía cales son as actuacións a facer, non só xurídicas, sino
que é o máis importante? Se a defensa dos postos de traballo ou estar cos informes xurídicos aquí e alá. Hai que tomar decisións, hai que negociar e hai que buscar unha solución para 8 traballadores que están na rúa por negligencia municipal. Gracias, don Jorge Duarte. Doña Navia. Grazas. Eu vou ser moi clara, creo que xa fun antes, pero vou non ser agora tamén. Como dicía, non valen desculpas, non vale escudarse en normas legais e non é de recibo este pase da pelota entre o Concello e a empresa Freire, nin está á altura do que precisan as familias afectadas, nin está á altura do que precisan os traballadores, nin está á altura do que precisa a veciñanza da Lavacolla, nin está á altura deste debate que a resposta por parte do grupo de goberno sexa a lectura de como funcionan as cousas. Xa sabemos como funcionan as cousas, xa sabemos como foi o tema e xa sabemos como se creou un conflito sin necesidade ninguna pola inacción do Concello. Entón aquí o Concello ten que mediar, ten que mollarse, ten que facer algo que non sexa poñerse de perfil e isto é unha cuestión de vontade política. Así que o que queremos oír compromisos. E o que queremos oír nós nin siquiera é o máis relevante. O que temos que oír é unha solución para os traballadores afectados. E punto. Que quedaron na rúa dun día para outro sin aviso previo nin condicións. Aí, as normas legais, sinceramente, pois sí, están aí, sabémolas, coñecémolas, non é eso o que temos que escoitar agora. A situación é a que temos, correcto. Podemos falar de responsabilidades, podemos falar de que non hai empresa entrante hoxe por responsabilidade de alguén, que non está licitado o servizo de transporte por responsabilidade de alguén, pero que nin sequera, porque eu agora mesmo que pido que se fale de solucións. É o feito de que os 3 grupos da oposición pois estean un pouco na mesma liña por unha vez na vida, pois tamén debería dar que pensar. Entón, eu sinto moito, pero eu o que quero é que se busque unha solución para estes traballadores. Todo o demais, pois son palabras. Eu sinto moito, pero non van a ninguros. Entón, reitero, que se busquen solucións. Todo o demais, pois, sinto moito, pero non serve para moito. Nada máis. Gracias, doña Navia. Don Alejandro. Gracias, alcalde. Bueno, las normas legales hay que respetarlas siempre, ¿no? Lo que sucede que las normas legales en este caso, es cierto que nos sitúan en un ámbito muy incierto. No creo que haya muchas materias más complejas que las concesiones de los autobuses, que las subrogaciones de los trabajadores vinculados a las concesiones de los autobuses. Son inciertas, pero esa incertidumbre puede llevarnos, nos da 2 opciones, puede llevarnos a quedarnos con los brazos cruzados o puede llevarnos a buscar pues las interpretaciones del derecho pues más favorables a los propios trabajadores. Y en todo caso, junto a la opción de interpretar las normas en favor de los trabajadores y de movernos en el ámbito estrictamente de lo jurídico, también hay una opción de movernos en el ámbito, digamos, de la persuasión política o de la persuasión que el propio ayuntamiento pues pueda realizar, bueno, pues con la propia actual adjudicataria, que además está en precario. Por lo tanto, lo que le pedimos al gobierno municipal es que, bueno, haciéndonos cargo de que es una materia, digamos, muy compleja, que no se limite, bueno, pues a leer informes jurídicos y que intente de alguna manera revertir la situación. Nada más, muchas gracias. Gracias, don Alejandro. Don Gonzalo Muñoz. a subrogación. Sí que se está traballando, obviamente, ca empresa que actualmente pues, está facendo esa prolongación en sí, esa integración na rede dos servicios, está a falar con ela. É importante recalcar que, volvo a decir, se o dixen antes, que o Concello de Santiago non tiña ningún tipo de relación contractual, neste caso, ca empresa Freire, como sí que, obviamente, sí que tiña
ademais gañado por sentencia co resto de operadoras como podía ser Rías Baixas, Arriba, Ferrín, Gravansa, que facían, neste caso, a liña 7, Pardaces, Villestro, Primo do Tambre, de que se deu esa continuidade de servizo, cousa que non se sucedeu aquí, por eso se tomou, neste caso, consideramos a mellor das solucións que o fixera neste caso a UTE tras a URSA. En ese acordo de xunta de goberno do 21 de decembro se ordenou, neste caso, a esta empresa operadora que debía contar cos medios persoais necesarios para a realización dos servicios e para iso deberá ter en conta a normativa vixente. Esa normativa vixente foi a que expliquei, obviamente, na miña primeira intervención. Consideramos que, obviamente, é un tema que teñen que solucionar, neste caso, están os traballadores nese proceso de conciliación cas distintas empresas. O gallá, aí se pode buscar unha solución, con independencia que tamén o Concello está a traballar neste caso para que se dé a maior das prontas solucións. De aí que, como non podemos obviamente dar unha solución inmediata neste caso a estes conductores da empresa Freire, pois o noso voto vai a ser abstención, e despois contestaremos que me parece que hai unha pregunta con respecto ao que as distintas frecuencias e o servicio da empresa Freire, na posterior intervención xa volvo a decir do rogo e preguntas onde vai tamén este tema. Moitas gracias, don Gonzalo. Eu hai algunha cuestión que quero dicer. Estamos ante un tema extraordinariamente delicado e quero dicirlles ás familias destes conductores que tamén para nós nos resulta un tema absolutamente doloroso. Pero o goberno como tal toma as súas decisións non só nin principalmente en base aos sentimentos, sino en base á lei. Nós temos que actuar dentro da lei e facemos política dentro da lei. Cando se fai fora da lei, pasan outras cousas e, aparte, todos os acordos e resolucións son nulas e incluso se poden exixir responsabilidades. Antes, cando don Alejandro lle botaba en cara e decía algo do goberno, non falaba de como resolveu Compostela Aberta o problema do personal da Escola de Música, sino como o tuvemos que resolvernos con un pleito de resultado incerto e que ainda está por ver como acabará a cousa. Pero o que sí quero dicir con relación ao transporte é que é certo que temos un contrato vencido coa súa prórroga desde novembro de 2016, é un tema delicadísimo e que probablemente se acabe sustanciando nos tribunales, como desgraciadamente está pasando con casi todos os concursos últimamente. Por lo tanto, nós temos que actuar con estrito respeto e suxección á lei. Con relación á empresa Freire, e con todo Gonzalo Muiños, se pediron unha vez, dúas veces, tres veces, se lle requireu para que notificara quenes eran os traballadores. Houbo que recurrir á Xunta para que nos lo notificara. Posteriormente, enviou unha relación para o concurso da línea Santiago-Lugo, como dixo don Gonzalo, de 42 traballadores. E cando a adxudicatoria desa línea foi outra empresa distinta, cambiou de novo as relacións e unha parte dese personal o intentou meter na línea de Lavacolla. O noso problema non eran os conductores. O noso problema é que non podíamos tomar unha decisión sobre un traballador sí ou outro non. Quero decir, ou se colle todo o paquete ou non podemos coller a todos. E aí había asesores xurídicos con soldos de 90.000 euros, había responsables de conservación e mantenimento, personal administrativo completamente disparatado en unha línea de 10 kilómetros que solamente presta un servicio entre Santiago a cidade de Santiago e o aeroporto. Por lo tanto, nós tuvemos que atender primeiro a nosa obligación primordial, que é garantir os servicios ciudadanos, e iso foi o que fixemos. E, en segundo lugar, desde logo, no novo concurso de transporte público se contemplarán os postos de traballo necesarios para a prestación dese servicio e se preservarán os dereitos que a lei lle otorga aos traballadores. Ora ben, a responsabilidade do Concello, digo que diga doña Navia, é garantir os servicios cidadáns e respetar a lei.
os dereitos laborales deben ser respetados polo Concello, pero a garantía dos dereitos laborales non lle corresponde ao Concello, senón a outra xurisdicción. Como moi ben sabe doña Navia, como moi ben sabe o sindicato no que están afiliados estes traballadores, e como moi ben saben eles mesmos. E créanme que lamentamos e nos doi enormemente este problema, que, por certo, non pasa en ningún dos outros servicios. Por tanto, se non pasa en ningún e só pasa en este, é probable que a responsabilidade non sea do Concello, aínda que a diga don David Rouco, que, por certo, quero agradecer a súa intervención. Mais nada, e votamos, señor secretario. Punto número 3, proposición presentada polo Grupo Municipal de Compostela Aberta para manter os postos de traballo dos empregados da liña de autobuses aeroporto de Santiago, Rosalía de Castro. Votos a favor? Compostela Aberta, BNG, Grupo Popular. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista. Sí, Grupo Socialista, quedaría aprobada. Quedaría aprobada co voto mayoritario. Fago unha pregunta. Repetimos a votación para as outras dúas mocións? Sí, entón, señor secretario, ordena a votación con relación ás dúas mocións. Punto 4. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre a asinatura do convenio ca USC. Non. Coas outras mocións relativas a este tema, a do Grupo Popular e a do Bloque Nacionalista Galego, por favor. Sí, perdón. Estamos na moción... Moi ben. Ben, moción 3, presentada polo Grupo Municipal de BNG para que o Concello medie no conflito laboral de transporte de Lavacolla que debe ser subrogado. Votos a favor? Grupo Popular, Compostela Aberta, BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista. Quedaría aprobada. Moción 6, presentada polo Grupo Municipal do PP para garantir os dereitos dos traballadores da liña de autobuses ao aeroporto afectados polo cambio na concesión. Votos a favor? Compostela Aberta, BNG, PP. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista. Quedaría aprobada. Gracias. Moitas grazas. Señoras e señores concelleiros, pasamos á seguinte proposición, que é a formulada polo Partido Popular relativa ás obras do Campus Sur. Quen vai defender esta proposición? Doña María Antón. Doña María, cando vostede queira. A todos os compañeros e compañeiras. Pois o Grupo Popular presentou esta proposición preocupado pola lentitude e o retardo que existe no desenvolvemento do convenio entre a Universidade de Santiago de Compostela e o propio Concello para levar a cabo unha actuación aprobada no marco da EDUSI. Estou segura que esta proposición acadará a unidade porque ninguén pon en cuestión a importancia da nosa universidade nin do espazo que ocupa. A exposición de motivos que introduce a parte resolutiva é o suficientemente extensa e clara do que pretende o Grupo Popular e non me vou a estender moito na súa defensa porque fala por si mesma. Pero si teño que decir que para o noso grupo a Universidade de Santiago é un dos piares sobre os que se basea a vida social e económica de Santiago, polo que nos entendemos que é necesario un diálogo e unha implicación do Goberno Central coa Universidade, un diálogo que ten que ser constante, fluido, participativo, colaborativo, pero sobre todo con resultado. E non vemos resultado para esta cuestión que se traemos ao pleno, que foi anunciada no seu día polo Goberno de Compostela Aberta, que parece que foi aprobada polo Goberno Central validando esta actuación no marco da EDUSI, pero que sigue a día de hoxe sen materializarse.
E mentre isto pasa, o deterioro do Campus Sur cada vez é maior. Tal é así que o espazo do Campus Sur, que noutros tempos era un lugar de encontro, de reunión, de lecer para a veciñanza, agora case é un sitio de evitar, mesmo polos propios estudiantes que teñen manifestado o seu temor a pasar por certas partes do campus, sobre todo a certas horas, como xa se ten falado, se dixo neste pleno nalgúnas outras ocasións. A pretensión do Grupo Popular con esta proposición é recuperar o espazo do Campus Sur a través da súa rehabilitación integral e sen desbotar a posibilidade de construir un aparcadoiro subterráneo que facilitase a mobilidade cara ao ensanche, facendo máis amable o tránsito polas súas rúas e ofrecendo novos aparcamentos para os que traballan ou se chegan ao comercio desta zona. O segundo punto, digamos que esta é a parte máis principal da proposición, pero tamén quisemos introducir un segundo punto, que é unha petición para que todos os grupos que conformamos a corporación teñamos presenza no órgano de participación, seguimento e avaliación de EDUSI. E supoño que o grupo de goberno non terá ningún inconveniente que así sexa, porque existindo este órgano parece lógico que os grupos da oposición que representamos tamén a parte da nosa veciñanza participen neste órgano, no que si están presentes outros colectivos da cidade. Pola miña parte de momento nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, doña María. Abrimos o turno de intervencións. Doña Goretti San Martín, cando vostede queira. Sí, ben, bo día. Tamén quería aproveitar para saudar a David Rouco e desexarlle pois toda a forza e toda a enerxía nesa xusta reivindicación polos seus dereitos laborais. Esta proposta que o Partido Popular trae aquí ten dúas partes, mesmo poderían ser dúas iniciativas diferentes, pero desde o BNG xa anunciamos o noso acordo nas dúas e imos votar a favor dela. Sobre a USC, a necesidade de asinar o convenio xa non para a mellora, senón para a transformación radical do campus, falamos varias veces neste pleno, e foi o BNG justamente que entrouse unha moción a este pleno en setembro de 2015 para desenvolver ese plan de urxencia. É algo que non se inclúe na moción, pero ese plan de urxencia para a reparación de vías, beiras rúas, mantemento de pistas, peches, colectores de lixo, nesa recuperación da residencia para a sociedade de Compostelá. Foi unha moción aprobada por unanimidade, porque a imaxe do campus era e é inadecuada para unha cidade que segaba de contar cunha universidade de máis de 500 anos e onde parece que seguimos vivindo de costas. Tamén o BNG puxo en riba da mesa moitas veces esa necesidade de humanizar o campus, de liberalo do tráfico rodado, para o que é imprescindível, importante desde a nosa perspectiva, dalo dun aparcadoiro subterráneo, como se di aquí, un instrumento que, sendo público e con prezos como o de Xoán 23, para entendérmonos, sería de grande utilidade tamén para o comercio do ensanche. Xa sei que a resposta vai ser, porque xa o discutimos en varias ocasións, que hai prazas suficientes de aparcadoiro, que o problema son os prezos, mas existen posibilidades de facer un aparcadoiro onde se dividan as prazas, onde se teñan en conta as necesidades para edificios en prazas e con elas escasas, e que así se axude a esa construción. As contas estaban feitas, e o que é raro é que durante a campaña electoral o Partido Socialista dixo que sí, estaba no seu programa, esa construción dese aparcadoiro, e logo foi un non rotundo, mesmo cando a universidade estaba de acordo tamén co proxecto. Nós propuxemos tamén desde o BNG abrir as instalacións deportivas da Universidade da Veciñanza, como a piscina universitaria, pois se iso estivese feito, que importante sería nestes tempos en que a de multiusos está pechada, conveniar con outros servizos que posúe que están infrautilizados, como a escola infantil, ou deteriorados como o auditorio. Realmente as posibilidades son inmensas. Mais este goberno, ou non sei se unha parte del, porque me custa creer que algúns dos membros do goberno pertencentes á comunidade universitaria continúen vivindo tan de costas á universidade, ignoran as peticións da universidade, non a teñen en conta e continúan sen tecer, sen vertebrar a universidade e a cidade. Que fácil sería, desde logo nestes momentos, pois simplemente cunha pequena medida de retirar unha serie de coches de algunhas zonas hipersaturadas, xa cambiaría algo a fasquía do que parece ser que é o aparcadoiro da cidade, dunha parte da cidade, que é absolutamente impresentável. Ou responder ás propostas simplemente que lles faen a universidade. Non sei se nos poden decir cantos meses hai que a Universidade de Santiago lles enviou unha proposta de borrador para justamente facer actuacións a que non responderon.
fartámonos de dicir na campaña electoral, todo o mundo en debates, que Concello e Universidade viven en mundos paralelos e diverxentes, que non existe a vertebración que había noutro momento, tamén porque mudaron moitas cousas. Parece que non ocupamos, non tripamos os mesmos espazos. E, claro, esta realidade que sexa cada vez máis certa neste mandato, a verdade é que asusta un pouco. Teñen que cambiar esta dinámica. Eso no que se refire á universidade, para nós a parte máis importante, pero hai outra en que tamén coincidimos co que acaba de expoñer a concelleira, a procura de participación da oposición nos labores de control e seguimento da EDUSI, desa estrategia con investimentos importantes sobre os que nada sabemos ou imos sabendo cada moito tempo. Son fondos importantes, non, que se moven, algúns con proxectos que continúan no caixón, como centros en fogarismo, e a verdade que unha cantidade moi importante. Así que conclúo xa, coincidimos nunha e noutra preocupación nesta proposición que propón o Partido Popular. Sobre as dúas, o BNG trouxe a este pleno diferentes iniciativas e as dúas son fundamentais para que algo se mova neste Concello. Así que o BNG vai apoiar esta iniciativa. Moitas gracias, doña Goretti, por Compostela Aberta. Quen vai intervir? Don Jorge Duarte, cando queira. Moi bons días de novo a todas e a todas. Eu creo que na moción, na proposición do Partido Popular, contase máis ou menos cales foron os traballos anteriores durante o noso mandato, que dou esa consecución de fondos EDUSI, que eu creo que algo que fixemos moi ben no anterior mandato foi precisamente dotarnos de proxectos e conseguir fondos para poder actuar. Bueno, moitos deses resultados estamos vendo na actualidade. Por exemplo, o Villar Clara Campoamor é un fruto desos fondos conseguidos a través da EDUSI para financiar esa obra. Outro tiña que ser, evidentemente, a humanización do campus. Están aí os 420.000 euros, está mandada no ano 2019 ao Ministerio a proposta e está aprobada no ano 2019 e, como decían antes os meus compañeros dos dous partidos, tanto do Partido Popular como do BNG, a pesar de estar aí mandadas, parece que non hai ningún interés en arreglar algo que entendemos que é un objetivo da nosa cidade, a convivencia da man que a universidade é parte intrínseca de Santiago. Por lo tanto, que se esté actuando de espaldas ao interés da universidade que continuamente ten reclamado ao longo deste tempo que se lle dé saída a ese proxecto de humanización con cargo do proxecto, hai un anteproxecto por parte da universidade. O que falta, precisamente, é a decisión política de abordar unha obra, algo sinxelo, levar adiante ese acordo. Fálase tamén do aparcadoiro que no anterior mandato fixemos unha modificación, tiña entradas e saídas en Monteros Ríos, entendíamos que era sobrecargar de tráfico e pensamos que había que facelo, bueno, pois con un modelo que tuvera que mellorar a mobilidade, non complicar a mobilidade. Por lo tanto, fixose algo que realmente quedaba na Avenida da Coruña e no campus, traballouse nun modelo que tuvera que contar con residentes, con plazas para a universidade e poder ser un aparcamento público ao marxen dos modelos de concesión que tanto lle gustan ao Partido Socialista, que así como nos demostrou nos gobernos anteriores, sino buscar algo que fora como o Son 23, bueno, pois xestión pública, plazas para residentes, plazas para a universidade e despois plazas públicas a precios razonables que permitan, bueno, pois facer políticas de aparcamento, políticas de mobilidade con prezos máis baixos. As cousas estaban encaminhadas, o que nos sorprende é, 18 meses despois, volvemos a ter a inactividade do grupo de goberno. Bueno, eu creo que non hai nada máis que exixir outra vez, volvemos a estar os tres grupos da oposición de acordo e volveremos a toparnos de novo cunha abstención deste goberno contra os intereses da cidade. Por lo tanto, nós estamos totalmente de acordo. Que a moción eran traballos que estaban iniciados e o que queremos é que se leven adiante. A consecución dos fondos EDUSI foi moi importante para esta cidade, o que necesitamos é que este goberno os materialice. Nada máis. Gracias, don Jorge. Don Sindo Guinarte. Moi bons días a todos e a todas. Bueno, efectivamente, nos coincidimos en que o Concello e a Universidade son dúas institucións básicas conformadoras do ser da cidade de Santiago. Son dúas institucións que determinan o modelo de cidade que temos e o modelo de cidade que queremos e que de algún xeito definen a idiosincrasia
de Compostela por moitos motivos, non? Que inciden na súa proxección internacional, son necesarias para o desenvolvemento que queremos darlle no eido industrial, no eido industrial avanzado, tecnolóxico, tamén porque a poboación universitaria, e desgraciadamente estámoslo comprobando, en fin, de xeito moi evidente coa pandemia, a poboación universitaria é unha parte moi importante da poboación da cidade, que lle dá un sesgo característico, e coincidimos tamén na importancia que para a conformación da cidade ten os campus. Eu non diría só o campus sur, moi especialmente o campus sur, evidentemente, que foi xa pensado como unha residencia a carón da cidade, máis alado que entón era a Alameda, tamén o campus norte, que veu a darlle un novo sentido a unha zona de expansión residencial, e moi especialmente tamén o campus histórico, porque permite manter no casco vello, na cidade vella, actividade vinculada aos estudantes das facultades que ten e dos servizos da universidade que ten a súa presencia no campus histórico. Hai unha colaboración moi intensa e permanente entre o Concello e a Universidade, dende logo, dende que este goberno asumiu as súas responsabilidades. E mostra delo son, por exemplo, o acordo de cesión patrimonial recíproca dos edificios de odontoloxía e da Casa Elise Jimena Fernández de la Vega, tamén a negociación xa rematada con acordo para que o Concello merque a USC unha parte importante das accións da sociedade Uninova por un prezo negociado e por un precio xusto. Uninova preténdese, como saben, que sexa o elemento aglutinador e tractor da posta en marcha do biopolo, no que tamén participan os empresarios do polígono do Tambre. Esa negociación, como digo, xa está rematada cun acordo. E tamén na EDUSI, que inicialmente a intervención do campus ou a intervención no campus non estaba prevista na EDUSI, pois esa actuación no marco da EDUSI xa está admitida. Está aceptada despois de conseguir do Ministerio con responsabilidade en fondos europeos non no ano 19, senón o 9 de outubro do ano 20, a autorización para facer esa inversión que está limitada a determinados ámbitos de actuación no campus sur. Agora mesmo está xa o prego preparado para salir a licitación o proxecto para executar eses 430.000 euros previstos para unha actuación, sobre todo na parte central do campus, onde está o estanque. Non se asinou un convenio aínda. A non existencia do convenio, como acabo de decir, non foi obstáculo para avanzar en temas concretos, en temas moi importantes. Nos queremos asinar un convenio, queremos asinar un protocolo coa USC, pero queremos asinalo para despois cumplilo. E, por tanto, ten que ser realista e ten que ser equitativo nas obrigas que recíprocamente asuman as dúas administracións. É verdade que temos temas pendentes para a súa asignatura dos que estamos falando. Entre outros, por exemplo, que non está resolto o tema da titularidade dos viais do campus, que non está resolto, non están adscritos ao patrimonio do Concello. E hai outras cuestións, as instalacións deportivas, etc. Estamos falando, estamos traballando continuamente coa universidade, pero, como digo, o que non haxa un convenio non foi nin será un obstáculo para a colaboración efectiva. Gracias. Abrimos novamente turno de intervencións. Doña María Antón.
Bueno, o primeiro que teño que decir é dar as grazas aos compañeiros de Compostela Aberta do Bloque Nacionalista Galego polo seu apoio a esta proposición. Non sabemos que é o que vai a facer o grupo de goberno, imagino que absterase, como é habitual de seu. Eu, na miña intervención, deliberadamente non comentei pois as cuestións, as actuacións que o Grupo do Partido Popular fixo nos 4 anos de mandato ao fronte do goberno municipal. E non o fixen deliberadamente porque a min os retrovisores gustan utilizalos o menos posible. A noso grupo, a vista a tempo está no futuro, no presente e no futuro. E parece que aquí estamos mirando cara ao pasado. E soubo a facer unha pincelada do pasado, señor Duarte. Eu, en algunha ocasión, xa lle dixen que daba os parabéns a Compostela Aberta por ter acadados eses 10 millóns de fondos de EDUSI e pronostiquei que o malo iba a ser que non serían incapaces de justificalos, como xa está sendo, non só pola súa banda, senón tamén pola banda do Partido Socialista. Imos ver, ao final do ano 21, que quedan desos fondos EDUSI e que vai a pasar cando non se podan justificar todos eles. E dito isto, aproveito tamén para decir que o goberno do Partido Popular deixou un precioso anteproxecto sobre o que podería ser un aparcadoiro no Campus Sur xa no ano 2015. E polo que temos escoitado agora, non sabemos a que PSOE temos que facer caso, señor Guinarte. Vostede di que efectivamente a universidade vai da man do goberno municipal porque está dentro dese modelo de cidade que queremos. O malo é que nós non sabemos cal é o modelo de cidade que quere o PSOE. Non sabemos se é o modelo de cidade do PSOE electoral, como ben recordaba doña Goretti San Martín, donde había un aparcadoiro no Campus Sur, ou é o modelo do PSOE gobernante, donde tira balóns fora e mistura un pouco todas as actuacións que se pensan facer coa universidade para non concretar absolutamente nada. E como non coñecemos o modelo de cidade do Partido Socialista, pois, lamentablemente, así nos vai. Entón, nós tamén vamos aí intentando tirar do grupo de goberno en actuacións para que entendemos entre todos os grupos que melloran, non só o Partido Popular, sino en todos os grupos entendemos actuacións que melloran o que mellorarían a vida da nosa cidade, e o partido gobernante abstense, día sí e día tamén. Entón, bueno, pois, lamentablemente, isto pasará, vostedes investirán 400 e pico mil euros no Campus Sur, e o Campus Sur non terá a adecuación que necesita, nin a proxección que necesita cara ao futuro. Non veremos ese aparcadoiro porque xa está vostede dicindo que o prego está licitado, que se vai actuar no estanque, justamente que era a parcela, donde todos os grupos entendíamos que de poder facerse un novo aparcadoiro no ensanche sería aí, co cal, pois, ao final, a curta mira, neste caso do Partido Socialista, vai a impedir a cidade e vai a impedir o Campus Sur dun novo futuro, dun novo progreso. Lamentando eso, pois nada máis que decir e agradezo de novo o apoio dos resto do grupo. Grazas. Grazas, doña María. De novo turno de intervencións. Señora San Martín. Sí, a verdade é que eu non esperaba este triunfalismo por parte do grupo de goberno neste tema, porque o certo é que o acordo de cesión de edificios, vamos, foi un verdadeiro culebrón, foi que si estaba aprobado, non estaba aprobado, nestes momentos a universidade ainda non o levara, xa se anunciara, e vamos, foi lentísimo. No tema de Uninova, bueno, o tema vai lentísimo, claro, o procedimento tal, pero, bueno, de momento non se comezou a facer, está aí todo no aire. E logo, claro, o tema de que digan que teñen unha boa relación coa universidade nestes momentos e o problema son as titularidades dos viais. Sobre a titularidade dos viais, claro, podemos estar discutindo aquí anos. A cuestión é que non poden continuar poñéndose de perfil. Digan que queren facer ao final coa universidade. Non me contestou a pregunta. Canto tempo hai que a universidade lles puxo en riba da mesa un borrador de protocolo de actuacións? E cando lle contestaron, en que momento contestaron a universidade? Realmente teñen esa boa relación coa universidade nestes momentos ou están poñéndose de perfil unha e outra vez, sin decidir nada, sin saber que é o que pensan facer?
insisto que no seu programa electoral aparece clarísimamente o de facer un aparcadoiro no Campus Sur, nada máis chegar ao goberno, pois, en canto se comeza a discutir isto, resulta que vostedes non están de acordo con esa proposta que levaban no seu programa electoral, como outras. Entón, o que hai que poñer en riba da mesa é que queren facer co campus. E cando falamos do Campus Sur, claro, é que o Campus Sur ten unha fasquía e unhas posibilidades realmente de utilización como espazo non só de lecer, de goce de todas unha serie de infraestructuras que realmente antes que se sentían como parte da veciñanza, como lugar de paseo, de esparecemento, de lecer, que nestes momentos non funcionan. Nestes momentos ese é un lugar absolutamente que non está á altura do que Santiago como capital do país presume. Cando decimos moitas veces que temos que sair e ensinar outras cousas e sair do centro, claro, se non adecuamos iso é imposible. Entón, eu creo que continuar facendo isto de todo vai magníficamente ben, a relación coa universidade é espléndida, pero de momento non fixemos absolutamente nada que fixemos nestes momentos en relación con todas esas cuestións do Campus Sur que, insisto, aparecían nunha moción de urxencia, é certo, xa aprobado en 2015, que pasou moito tempo e tamén nada se fixo ao respecto. Entón, non nos enganemos. Creo que a estas alturas xa levamos moitísimo tempo. O mellor que podían facer era dicir, pois a tío de agora non fomos capaces de poñernos con iso, con moitas cousas, e a partir de agora, pois comprometémonos así facelo, e a nosa proposta vai ser, pois, falar coa universidade, decirlle que sí, facer partícipe deso o resto dos grupos da oposición e conseguir realmente que recuperemos a residencia para goce de composteláns e compostelás. Pero, insisto, poñerse de perfil e continuar sen mollarse, se un goberno puidese de maneira sistemática non pronunciarse sobre as cuestións que lle importan á cidade, realmente que é triste. Gracias, doña Goretti. Don Jorge Duarte. Bueno, realmente asistimos unha vez máis a unha escapatoria dando datos que moitas veces non son certos, como eso de que non estaba incluído na EDUSI as obras do campus, non foi aprobada inicialmente polo Ministerio, posteriormente si foi aprobada polo Ministerio e a actuación estaba aí. Por darlle unha contestación tamén a María Antón. A execución da EDUSI, bueno, durante o noso mandato estuvo aí a obra de Castrondouro, quedou xa contratada, preparada a obra de Clara Campoamor. Bueno, hai moitas cousas que nós estábamos facendo porque tíamos moi claro ese modelo de cidade que queríamos, a integración do campus na propia cidade. Bueno, pois tíamos moi claro o que queríamos hacer. Por desgracia, este goberno, algunhas cousas as fixo, outras ralentizounas, e outras, como, por exemplo, o Centro de Sinfogarismo, que para nós era moi importante, porque si tíamos claro ese modelo de cidade, pois non sabemos nada deles. Para nós, os fondos EDUSI foron moi importantes como modelo de actuación na cidade que tíamos claro do que queríamos. Bueno, por desgracia, está aí parado, non sabemos, a veces algunha desas obras sale adiante, e outra, como esta, do campus, que é importante, pois está parada. Con respecto ao aparcamento, só unha vez máis, para nós, o modelo de aparcamento ten que ser un aparcamento público, con plazas para residentes, universidade e nunca un modelo concesional no que vemos a día de hoxe que vale para enriquecerse as empresas, pero que por desgraza non lle dá servizo aos posibles usuarios porque o seu prezo sigue sendo moi elevado e vemos a día de hoxe como aparcamentos como de Romero Donayo ou outros no Ensanche siguen sendo moi caros, mentras hai unha demanda clara de plazas de aparcamento. Creemos que o importante é que este goberno, dunha vez, tome as riendas do goberno e decida que é o que quere facer ca cidade, porque a día de hoxe colle algunhas cousas de EDUSI, continúa algún proxecto, pero non ten claridade e asistimos ao deterioro do campus, pero asistimos a algo moito máis grave, o deterioro da relación do goberno, do Concello, ca propia universidade, que é parte esencial da nosa cidade. Por lo tanto, eu creo que desde aquí, unha vez máis, toda a oposición o que lle fai é exixirlle ao goberno que se molle e que decida cal é o modelo de cidade, cales son as actuacións importantes para a cidade e deixe de estar absténdose a todas aquelas mocións da oposición. Moitas gracias, don Jorge. Don Sindo Guinarte. Vamos a ver, triunfalismo ningún. Eu non pretendín, dende logo, dar ningunha imaxe de triunfalismo, entre outras cousas porque a min estou seguro de que o conxunto do goberno municipal
nunca nos vai parecer suficiente a colaboración coa universidade, sempre vamos a querer ter máis e mellor colaboración coa universidade. Por tanto, triunfalismo ningún. Simplemente relatei algúns datos ou dixen algúns datos da colaboración que vimos mantendo Concello e Universidade a marxe de que non exista agora mesmo un convenio ou un protocolo actualizado, porque a ver hai moitos, pero un convenio ou protocolo actualizado que estableza o marco desas relacións. Vamos a ver, o aparcadoiro, por ir a algunhas cousas concretas, porque non vai haber tempo para todo. É un tema tamén recurrente, é un tema recurrente neste pleno, nos expuxemos moitas veces a nosa posición, pero que ademais hai agora outro elemento adicional, e é que a Universidade presentou un proxecto de Cidade da Saúde no Campus Sur, un proxecto que conleva a remodelación completa do espazo que agora mesmo ocupa a Facultade de Farmacia e a praza do Seminario de Estudios Galegos. Bueno, nesa remodelación é posible e é probable a idea de que aí se realice un aparcadoiro no espazo do que agora é a Facultade de Farmacia. Claro, non sei se ten sentido e non sei se eso responde realmente a un modelo de cidade ou a un modelo de boa relación coa universidade que nós, no caso hipotético de que estivésemos nesa idea, nos poñamos a facer un aparcadoiro e a universidade, pola súa parte, se poña a facer outro aparcadoiro nun espazo próximo, non? En relación ao tema do órgano de participación da EDUSI, eu quero recordar que ese órgano está destinado a canalizar a relación do goberno municipal coas entidades sociais e veciñais. Así está estipulado, en fin, así o estipulou Compostela Aberta na estrategia EDUSI. Os partidos políticos, os grupos municipais, ten os seus órganos propios de participación e de control desas actuacións, non? E respecto ao tema de convenio, borrador, si estamos ou non estamos, eu creo que teño como o que máis interés nas boas relacións en que se concrete ese convenio, ese protocolo. Pero agora teño que defender os intereses do Concello 100%. Eu dixen que quería un convenio e un protocolo xusto e equitativo para cumprirse, que establecese claramente as obrigas recíprocas de cada unha das institucións con ese obxectivo, porque eu que teño memoria pola idade dende a época do rector Pajares, pois dende aquela asináronse varios convenios e varios protocolos, moitas das súas previsións pois non chegaron nunca a cumplirse. Nós queremos facer un que se cumpla e traballaremos nese sentido o tempo que sexa necesario. Moitas gracias, señor Guinarte. Votación, señor secretario. Punto 4. Proposición presentada polo Grupo Municipal do Partido Popular sobre a sinatura do convenio co USC, a urxente contratación das obras de mellora do Campus Sur e a participación da oposición no órgano de seguimento e avaliación da EDUSI. Votos a favor? Compostela Aberta, PP-BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista. Quedaría aprobado. Gracias, señor secretario. Pasamos á seguinte proposición que é formulada polo BNG relativo á creación dunha comisión municipal do Xacobeo. Quen intervén? Doña Goretti San Martín, cando queira. Sí, ben, no Bloque Nacionalista Galego temos unha preocupación importante nestes momentos pola situación sanitaria de Santiago, mais tamén unha preocupación como conxunto de membros que formamos parte desta corporación polos sectores económicos do noso Concello, algúns deles gravemente afectados pola crise, e moi concretamente por se relacionaren directamente co obxecto desta proposición, a hostelaría, o turismo e a cultura.
Coñeceuse recentemente pois a noticia da extensión do Xacobeo ao ano 2022, é algo que nos dá a posibilidade de planificar a medio prazo con un pouco máis de tempo e reorientar o modelo turístico que nestes momentos está vixente. Sabemos que non vai ser un Xacobeo como estaba proxectado inicialmente, non imos a ter que contar millóns de persoas, vai a tardar moito tempo en ter os fluxos turísticos habituais, e é o momento que máis ha caído para decir sentémonos, falemos que modelo turístico queremos e apostemos por un modelo turístico de calidade e de proximidade. Temos nas mans estudar esas fórmulas, poñelas en riba da mesa, tendo en conta sobre todo que estes primeiros meses iniciais de 2021 van ser meses pois moi complicados. E hai que facelo contando con todo o mundo, coas asociacións de hostelaría, co sector turístico, coas axencias de viaxes, coas asociacións de guías, co sector cultural. Precisamos tamén, eu creo que nestes momentos, captar recursos externos, algo que nos puxemos en riba da mesa en distintas ocasións, tanto por parte da Xunta de Galiza como por parte do Estado, a través do Estatuto de Capitalidade, de máis recursos para o consorcio. Necesitamos que todos os sectores non naveguemos na mesma liña. E isto, bueno, tamén formaba parte do seu programa electoral, xa que imos falar de programa electoral, pois recentemente crear unha comisión, neste caso era un pouco distinta, interdepartamental, que planifique, xestione e supervise a acción municipal para o Xacobeo. É certo que non é a mesma que propoñemos nós, pero que tería algunhas funcións que poderían ser paralelas. Situámonos noutro momento, nun momento específico onde hai moitas dúbidas. E, por tanto, xa que hai dúbidas, que mellor que partillalas e ver se somos capaces de converter ás veces o que poden ser pois iniciativas macro que non sirven en esa chuvia fina que empape o tecido social e económico. E eu lembro as dúbidas que nós temos en riba da mesa. Pois Nava Castro, a directora de Turismo, compareceu hai uns días no Parlamento e dixo que non sabía e que había pois moitas incógnitas a respecto de como ia desenvolverse o Xacobeo. Como no deseño había moitas actuacións macro, ao caeren, pois fica ese mar de dúbidas de que falamos. No Concello, o Goberno presentou un documento sobre actuacións urxentes na contorna da Catedral, moitas delas ao noso ver prescindíveis, que nutriron parte do plan de sustentabilidade turística, pero un plan feito precipitadamente, non imos discutir agora, pero polas cuestións derivadas de cando facerse, non tivo consenso cos sectores implicados e non tivo en conta as prioridades neste momento de pandemia. Por iso entendemos que é máis importante que nunca actuacións conxuntas das administracións, captación de fondos extraordinarios, redefinición do modelo turístico, apostando por esas dúas cuestións, calidade e proximidade, insistindo en que imos tardar tempo e temos que recoñecelo en recuperar os fluxos turísticos, sobre todo os internacionais, agasos da nosa veciña Portugal. Así que, con todas estas cuestións, nos presentamos unha proposta que o que insta é a crear unha comisión municipal especial sobre o Xacobeo, entendendo 21-22, para falar do que podemos facer para dinamizar realmente en todo ese período, con presenza do Goberno, dos grupos da oposición e de asociacións e colectivos relevantes do ámbito cultural e turístico, instando o Goberno da Xunta a realizar unha reformulación do programa do Xacobeo, fomentando a contratación de artistas locais e galegos, establecendo convenios coa hostelería e coa comercio para facer actividades culturais de rúa, máis actividades pequenas, finas, que cheguen a todo o tecido e menos pensamento macro, optando por esa proximidade como elemento fundamental. En terceiro lugar, instar ao Goberno do Estado a habilitar partidas extraordinarias nos orzamentos para sufragar os gastos derivados desta celebración do Xacobeo 21-22 e instar, finalmente, aos Gobernos da Xunta e do Estado a habilitar partidas extraordinarias para o Consorcio da Cidade de Santiago como unha ferramenta moi importante nestes tempos ao abeiro dese Xacobeo 2021-2022. Presentouse, como saben, xa dedico estes 40 segundos a falar da emenda de Compostela Aberta, unha emenda que no punto primeiro fala de, en vez de facer unha comisión especial, pois facelo a través do Consello Municipal de Turismo. Creemos que poden ser dúas opcións. Como isto ten certa urxencia, pois nós creemos que era mellor ir xa a esa comisión especial, pero vamos, tamén nos podería valer en último caso que pudese facerse a través do Consello Municipal de Turismo, que por outra parte non entendemos que non se reúna, aí estamos de acordo, pero no punto 4 non concordamos, creemos que nestes momentos non hai condicións xa sanitarias para convocar o Real Padroado, iso non se vai producir nos próximos meses, isto é algo que urxe e ademais nos creemos que é independentemente da súa convocatoria ou non, aínda que iso se fixese así habitualmente, pode haber unha partida orzamentaria específica por parte das administracións e, por tanto, non imos admitir esta emenda de Compostela Aberta. Moitas grazas, doña Goretti. Doña Marta Lois.
Si, moi bo día a todos e todas compañeros da Corporación. En primeiro lugar, tamén as miñas palabras de saúde e solidaridade con todos os traballadores da empresa Freire que nestes momentos estiveronse manifestando na Praza do Obradoiro, e tamén ao compañeiro David Rouco, que presentou aquí a súa intervención ao comenzo da Corporación. Ben, dende Compostela Aberta, acabamos de escoitar a voceira do BNG. A verdade é que, bueno, concordando e coincidindo en moitos dos aspectos de fondo da exposición de motivos da moción deste grupo, lamentamos que, bueno, pues que non se teña ben recoller a emenda de Compostela Aberta. Vou procurar en estes breves minutos tratar tamén de trasladar a este debate da Corporación cal é o posicionamento de Compostela Aberta sobre a non idoneidade dende o noso punto de vista a crear, en este caso, unha comisión específica, unha comisión municipal do Xacobeo, non, co fin de captar fondos de outras administracións e reorientar os programas. Entendemos que o foco non debería estar posto precisamente na creación dunha nova comisión, e menos que se chame a Comisión do Xacobeo, porque a nosa visión é que o Xacobeo debería integrarse na cidade, debería integrarse na construción do modelo de cidade de Compostela, e non a cidade, o modelo de cidade de Compostela, integrarse na visión do Xacobeo. Creemos que con esta proposta hai como unha especie de búsqueda, de subsunción de que todo pase por reorientar a través do Xacobeo, un Xacobeo modificado, ampliado por mor da pandemia. Creemos que Santiago de Compostela ten unha narrativa propia, un potencial, un patrimonio, unha forza cultural, unha industria, un marco de internacionalización turística suspendida durante este período, pero con unha longa trayectoria que non debería, entendémonos, quedar construída desa idea de que a cidade se construa dende a marca Xacobeo. Por eso, por este motivo e pola importancia de apostar por a singularidade de Compostela, entendemos que eses fondos, esa necesidade de reorientar e de reactivar con fondos de outras administracións, axudas para o sector cultural, axuda para o sector das industrias culturais e da hostelería, etc., debería estar no marco dun Consello Municipal de Turismo que foi creado e modificado os estatutos en 2016 e que se reuniu durante o mandato de Compostela Aberta 6 veces, no 2016, no 2017, no 2018, no 2019, un espacio de diálogo, de transparencia, de rendición de contas. Ese Consello Municipal de Turismo aínda tampouco se levou o plan estratégico, esos fondos importantes que se conseguiron para un plan estratégico de turismo de Santiago non se debateu aí, e creemos, por eso, ese primeiro punto da nosa emenda, que é precisamente un Consello Municipal de Turismo que está parado por o Grupo Socialista, que non se move, que non busca ese diálogo e ese acordo, que este tema da reorientación dos fondos do Xacobeo, a reorientación do turismo do que falaba Goretti, a necesidade, eu xa non diría de reactivación, sino prácticamente de rescate de todo o sector cultural, poidese levarse a cabo nunha mesa de traballo específica que falase precisamente deses fondos que deben achegar outras administracións vía esta ampliación do Xacobeo. Levamos nesa emenda un segundo punto, non menos importante, nos non concordamos con esa visión do Grupo Nacionalista de decir que esa vía témola que esgotar, porque entendemos que o Consorcio leva xogando un rol fundamental, un papel fundamental na cidade, coordinando e tendo plans ordenados entre varias administracións, e dende aí a xefatura do Estado neste caso encarnada na figura dun rei, pero podería ser na figura dun presidente ou presidenta da República, ten a potestade de convocar unha ferramenta importante, que é a ferramenta do padroado da cidade, que recoñece precisamente a singularidade da nosa cidade. No 2017, continuarei na segunda intervención, fíxose un traballo moi importante, elaborouse un documento que se recollían numerosas actuacións no marco cultural de infraestructuras
para que pudese duplicarse o orzamento do consorcio e levar a cabo pois, todas as políticas que se necesitan. Na segunda intervención completarei esta información. Grazas. Moitas grazas, doña Marta. Intervén polo Grupo Popular. Doña María, entón. Sí, doña María, cando queira. Iba ou non a aceptar a emenda de Compostela Aberta. Eu, na miña intervención, tiña pensado decir que evidentemente nos apoiábamos sempre cando nos aceptase a emenda de Compostela Aberta. E imos apoiar esta proposición tal e como está expresada polo Bloque Nacionalista Galego, como dixen na anterior intervención, porque o noso grupo ten a vista posta no futuro e non no retrovisor permanente que hoxe Compostela Aberta está manifestando aquí neste pleno. Nós non imos facer referencia ás iniciativas que deste mesmo sentido fixemos xusto hai un ano neste pleno da corporación, tanto para a esfera do Xacobeo como do consorcio. Tampouco imos a reivindicar o compromiso amosado no seu día polo Partido Popular cando gobernaba no Estado Central e como cando goberna agora na Xunta de Galicia, porque todo está escrito nos orzamentos do Estado do ano 2018 no caso do Goberno Central e nos da Xunta nestes últimos anos, porque ao final o que nos sae no Boletín Oficial do Estado ou no Udauga é papel mollado. E os grupos desta corporación saben perfectamente que a Xunta de Galicia está reformulando a programación do Xacobeo 21 por dúas cuestións fundamentais. A primeira pola súa extensión, como se dixo aquí, o ano 2022, que coñecemos xustamente no acto de apertura da Porta Santa, e tamén pola situación derivada da pandemia que desgraciadamente estamos vivindo e que vai acompañarnos boa parte deste 2021. Os grupos da corporación tamén saben que o Partido Popular, ao igual que o Bloque Nacionalista Galego, presentou diferentes emendas aos orzamentos xerais do Estado para este 2021 que non foron atendidas pola coalición do Partido Socialista Unidas Podemos. E apoiamos esta proposición, como decía, sen discutir os matices do discurso, porque entendemos que é boa para a cidade. A señora Lois agora quiso de algún xeito justificarse do seu posicionamento, que non sei exactamente cal vai ser. E permítame, señora Lois, decirle que, claro, cando vostedes saen con pensamentos preconcebidos e actúan con eses presuizos, pois evidentemente unha premisa falsa dá lugar a conclusiones erróneas. Non é a cidade a que se construe dentro da marca Xacobeo, evidentemente que non, pero é a cidade a que se construe en torno ao Camiño de Santiago. O Xacobeo non é o Camiño de Santiago, o Xacobeo é unha manifestación lúdica, festiva, como queiras chamarlle, sobre o Camiño de Santiago, que sí que ten unhas fondas pegadas e unha orixe na tradición e na evolución desta cidade. Desa visión errónea e sesgada, pois claro, damos pasos erróneos e sesgados. Entón, señora Lois, ese concepto tamén erróneo que ten vostede do consorcio. E vostede que daba clase en políticas, pois deberá saber cal é o papel do rei. E aquella incursión do señor Noriega no Pazo da Zarzuela fue por unha foto del rei con el rei mato. Porque, señora Lois, a ninguén se lle ocorre ir a presentarlle a súa majestade o rei o que non se presenta os socios de goberno. E non vou a seguir por esta vía porque podería decirlle algunha cuestión máis e retorno á proposición. Retornando a esta proposición, nos queremos poñer o acento nas competencias do goberno municipal porque descoñecemos que se ten pensado facer para o Xacobeo 2021 e 2022. Non hai un documento que recolle as actuacións, iniciativas, actividades ou medidas pensadas para desenvolver nestas citas. En que está traballando o Concello de cara ao Xacobeo? Lamentablemente, despois de ano e medio de goberno, non se achegou en ningún momento ningún triste papel os grupos da oposición onde se diga que é o que quere facer o goberno de cara ao Xacobeo 21, no que xa estamos, e de cara ao Xacobeo 22, que está por vir. Por qué? Porque non hai nada que debater, porque nada se está a facer. Por iso, o segundo punto desta proposición está ben escrito pola señora San Martín e a señora Rivas, porque pide que o Concello inste a Xunta que a contratar artistas locais e galegos, establecer convenios, tal e cual, porque é a única administración que na medida do posible nestes tempos segue proporcionando actividade cultural. Supoño, señora San Martín, que isto mismo que vostede propón no punto 2 podería solicitarse ao goberno municipal.
Sonido. Cortou o sonido, por favor. Delle o sonido, encenda. Xa está, xa está. Perdón. Nada, decía que no último estaba comentando que supoño que a señora Chamartín se lle podería pedir o mesmo que lle pida a Xunta que desenvolva actividades de artistas galegos nas rúas de Compostela, se lle podería pedir ao goberno municipal actividades dende a Rúa do Vilar, pois a Rúa París, configurando unha programación municipal do Xacobeo 21-22 dende o goberno municipal. Pola miña banda nada máis, grazas. Sí, bueno, nesta proposición que presentou o BNG, señora Goretti, abórdanse realmente varios temas, non? Porque non se fala únicamente do Xacobeo ou do Ano Santo, senón que se fala tamén do consorcio da cidade, se fala tamén do Estatuto da Capitalidade ou das obrigas, en fin, que as administracións asumen en función deso, non? Todas elas realmente son moi importantes para a cidade e efectivamente ten un elemento conductor que é a singularidade, non? Porque todas elas efectivamente derivan da singularidade de Santiago. Pero bueno, quizais o Xacobeo, o Ano Santo, sendo obviamente unha cuestión extraordinariamente importante e conxuntural, porque non é algo que forme parte da esencia permanente, mentras que consorcio e capitalidade son elementos estructurais, non, se me permite, non? Bueno, respecto a implicación dos sectores afectados pola actual situación e os sectores de actividade económica que necesariamente se deben ver implicados en fin, nunha programación turística, cultural, sectores vinculados á hostelería, ao turismo, ás OPCs, guías turísticos, agencias de viaxes, industrias culturais, etc. Como ben saben, é así, o goberno municipal ven mantendo con eles un contacto e unha comunicación permanente, e na medida das nosas posibilidades, dende logo moi por riba do esforzo que outras administracións ten feito, atendemos as súas demandas con axudas e con aporte de recursos que lles permitan sobrevivir, porque obviamente están nunha situación tal, non? Pero non podemos esquecer que estamos nunha situación de absoluta incertidume que obriga a ser prudentes na planificación. Obviamente, iso non significa que non se estea traballando en planificación, en actividades, pero dende logo non se pode condicionar a estas alturas a datas ou períodos que non son nada seguros, porque negar a realidade pois nos pode conducir evidentemente a unha frustración permanente. Antes da pandemia, fai xa realmente moito tempo, fai 11 meses, eu recordaba xa noutro pleno que unha parte do goberno municipal co alcalde ao frente reunímonos en Madrid, no Ministerio de Facenda, no Ministerio de Cultura, no Ministerio de Turismo, con estes obxectivos. Logo, abreuse este paréntesis, pero sigue habendo contactos nese sentido, non? Tamén antes do verán do ano 20, traballamos coa Asociación de Hostelería, chegamos a un acordo para levar a cabo unhas accións de dinamización cultural na rúa, en fin, nas que participaban a Concellería de Festas, a Concellería de Cultura e a Concellería de Turismo, e que tamén, por a evolución que tiveron os feitos en moi breve prazo, pois ao final tivo que non desenvolverse, non? Tamén tiñamos previsto para o ano 20 un apoio extraordinario a unha actividade que é tradicional na cidade, como é o concurso Santiago Etapas, nesa idea, ademais de atraer
visitantes da contorna e tampouco poidemos levála a cabo. Ningunha desas accións poideron levarse a cabo. Turismo, cultura e festas, seguimos traballando coa idea de ofrecer unha programación de actividades culturales, lúdicas, que obviamente incluirán artistas e actividades culturais que proxecten a cultura galega, como xa se fixo nas festas, no que se pudo levar a cabo das festas do ano pasado, do ano 20, non? E, por outra parte, xa se reclamou reiteradamente neste pleno a necesidade de actualizar as aportacións ao consorcio, porque o Concello é a única das tres administracións que mantén en termos absolutos a súa aportación, pero que en termos relativos ten un peso moito máis importante do que orixinariamente, do que razonablemente debera ter máis agora neste ano santo. Tamén no tema da capitalidade realizamos xestións nese ámbito, se acaso na segunda intervención farei referencia a elo para que a nosa cidade sexa tratada con xustiza. Moitas grazas. Moitas gracias. Perdone, un inciso moi breve. Están recibindo membros da corporación citación para ir facer a PCR. Pídolles aos grupos que me informen das horas que teñen para axustar o reparto de temas de tal maneira que poidan compatibilizar o ir facer a PCR e non lles toque no momento no que teñan que intervir en un punto. É unha coincidencia inesperada. Perdón, abrimos o turno de intervencións. Perdón. Con respecto a esto, me acaba de llamar que con quien estaba hablando era con la jefa de preventiva, me dijo que si se puede analizar a esta gente dentro del mismo día hasta las 9 de la noche, allí no tendrían ningún problema, no tendrían por qué cambiar el horario de la cita, me lo acaba de confirmar ahora. Vale, estupendo. Calculo que este pleno antes das 6:30 debe rematar. Gracias, Gonzalo. Bueno, doña Marta. Dame igual a orde, pero digo eu, se seguimos o criterio, se seguimos o criterio neste caso. A ver, eu quero agradecer ao Grupo Popular que falou xa, dixo claramente que ia apoiar esta proposta e aclarar algunhas das cuestións que se suscitaron aquí por parte de todos os grupos. Por un lado, claro, son importantes, claro que se inclúen aquí cuestións sobre o Consorcio e o Estatuto de Capitalidade, porque nós falamos da necesidade de ter fondos, e o Consorcio sempre foi unha ferramenta importante que perdeu peso económico nos últimos tempos. Se a todo o mundo agora, todo o mundo falamos de cando paseamos pola zona histórica, de que, claro, agora que non hai turistas e que pechada a hostelería, non hai ninguén vivindo nos pisos de arriba, isto é un problema onde o Consorcio pode facer moito por iso. Nós tiñamos en riba da mesa, lembrades, unha proposta como o BNG de facer un viveiro de comercios, hai outras moitas que pode facer, en que pode axudar o Consorcio, e é necesario revitalizalo, entón todo está unido. Claro, a min que haxa unha programación que se está facendo de turismo, cultura e festas, ao final sigue sendo propostas que imos facendo por aquí, que primeiro que non están participadas, que non están consensuadas con todos os sectores, nin con todos os grupos políticos. Entón, eu creo que a situación é tan excepcional que dá para sentarse e dicir, a ver, que queremos facer e cales son as prioridades. Por eso dicía tamén, isto en relaciones, claro, por suposto, a respecto de outras cuestións que saliron aquí, nós poñemos claramente na moción que queremos reorientar este modelo turístico, que non estamos a favor deste modelo turístico onde se basea absolutamente todo a unha visión do Xacobeo, que é certo que moitas veces acaba sendo propaganda institucional. Eso é certo que non pode ser. O que ten que ser é conseguir que poida ser unha oportunidade e unha ferramenta para que haxa
pida servizos e para que os tecidos, como decía, coincido co que comentaba Marta Lois, para que os tecidos, neste caso, da hostelería, da cultura, do turismo, ao final acabe sendo un auténtico plan de rescate, e que ao final estamos nunha situación excepcional de emerxencia, e iso é para onde se podería reorientar. Temos recursos que van poñer as administracións para isto, temos recursos que o propio Concello de Santiago tamén vai poñer, pois decidamos conxuntamente e con todos os sectores en que o queremos poñer. É certo que se podería facer no Consello Municipal de Turismo, que é certo que debería de terse reunido, eu xa o dixen. Creo a nós tanto nos daría que fose no Consello Municipal de Turismo con unha comisión especial, pero o tema é que se faga xa. O que sí, insisto, que non vemos é que iso se ligue a que teña que haber unha reunión do Real Padroado. Eu xa non lembro agora cal foi a última vez que se reuniu e tal, pero levamos anos esperando por esa reunión. En circunstancias menos adversas que estas non se reuniu. Eu creo que nestes momentos, ademais, o que ten sentido é nos reivindicamos que, independentemente diso, poida haber achegas extraordinarias feitas para iso por parte das administracións correspondentes. Non é necesario que haxa esa reunión para que haxa unha achega económica que se poida traducir realmente nunha serie de prioridades que son fundamentais e que perdemos un tren. E perdemos un tren se non o facemos conxuntamente, porque non vai sair ben nin ben planificado. Non vale, xa estamos traballando nisto. E, por suposto, que lle pedimos ao Goberno tamén que cumpra o número 2, pero se fai o 1, entendemos que o punto número 2, se se consigue o 1, pois o 2 xa se deriva que o propio Concello, pois, se se cumpre, ao final, que o vai facer, non que o vai cumprir. Moitas gracias. Ahora sí, doña Marta. Vale. Bueno, bo día de novo. A verdade é que estou sorprendida. Vou empezar, pero moi brevemente, co comentario de María Antón. Voulle recordar que Compostela Aberta xa non goberna, que ten máis querencia por votar algo a favor sempre cando non se recolla unha emenda de Compostela Aberta que por ter un posicionamento sobre o que está facendo o goberno ou a propia moción, en este caso, do BNG. E despois, por favor, esa idea patrimonializada de esa incursión en Zarzuela, xa vai quedar, é unha frase mítica da señora Antón, esa incursión que pasa, que teñen vostedes un monopolio para poder falar con responsables políticos, independentemente de cal sexa a nosa posición sobre o modelo da xefatura do Estado. En 2017, como decía antes, Compostela Aberta elaborar un documento moi amplio con numerosas iniciativas que tiñan que ver con proxectos, con actividades culturales, que permitía duplicar en 250 millóns de euros o que necesitábamos para emprender esas políticas durante estes anos sinalados do Xacobeo. 3 administracións para duplicar fondos. De aí que na emenda de Compostela Aberta entendemos que sería recomendable que o goberno local, o goberno da Xunta de Galicia e o goberno do Estado convocasen esta ferramenta. Por outra banda, Goretti, non entendo por que lle compras o marco, Partido Popular, por que lle compras o marco que falar de cultura, de reactivación de cultura, de reordenación do turismo, do modelo ao que non debemos voltar, pase por crear unha comisión para falar da reorientación do Xacobeo. Creo que a linguaxe é importante, a linguaxe importa, e creo que temos un Consello Municipal de Turismo que se creou cos actores lexítimos desta cidade e que non está sendo convocada. A min pouco me vale, sindo que fales de si fostes a Madrid, si vos reunistes para un programa ou para outro de maneira bilateral, vis a vis con un colectivo. Esa non é a maneira de gobernar nunha cidade, de facer políticas de cidade, nin de pensar, nin trasladar nin as políticas de turismo, nin, por suposto, as políticas culturais, porque en cultura a trayectoria de Compostela Aberta precisamente foi non estar na propaganda como está o Xacobeo, non estar no eventismo como está o Xacobeo. Compostela Aberta apostou por a cultura asociativa, por os artistas locais, por os artistas galegos, por apoiar de maneira decidida o traballo de autónomos e de cooperativas. E seguiremos nesa liña. En este momento, o goberno socialista non fai políticas transversais entre festas e cultura, por exemplo, e con turismo. En definitiva, e vou pechando, porque non quero perder o fío, lamentamos que non se acepten estas enmendas que eu creo que enriquecerían a moción, e o noso voto vai a ser abstención. Moitas gracias. Por o Grupo Popular, doña María. Grazas, alcalde. Pois eu tamén vou brevemente referirme á señora Lois.
porque foi a señora Lois e o seu grupo que entrou o pasado a este pleno, non foi o goberno do Partido Popular. Ademais, o trae dun xeito, o trae con un feito que realmente non foi o máis acertado do seu mandato. Pasar por riba dos socios de goberno non é nunca unha boa estrategia, señora Lois, e ademais se pode facer moito máis dende o boletín oficial do Estado, como lle decía antes, que desde o despacho de la Zarzuela. E ademais, vostede cree realmente que un documento do ano 2017 é asumible absolutamente, é aplicable no 2021, que estamos nun momento coyuntural absolutamente distinto? Pois sí, vostede cree que sí, como lle decía antes, hai que deixar o retrovisor, señora Lois, hai que mirar cara ao futuro. E claro, a resposta do grupo de goberno realmente é preocupante. O señor Guinarte di que, claro, que son prudentes na planificación. Claro, son tan prudentes na planificación que non hai planificación, porque claro, a prudencia leva a inacción. E debe de ser por esa prudencia, señor Guinarte, que non coñecemos os orzamentos de Incolsa para o 21, cando mañá o señor alcalde vai a presentar os orzamentos da cidade. Eso non é prudencia, chamase, polo menos na miña contorna, doutra forma que non vou a explicar aquí porque podía resultar inadecuado. Entón, claro, cando a prudencia se converte en inacción e se converte en unha deixadez, en un desleixo, quen perde é a cidade e a veciñanza. Por eso mismo nos seguimos apostando polo futuro da cidade, seguimos apostando polo Camiño de Santiago como sinal de identidade desta cidade e seguimos apostando pola recuperación da cidade nun marco de turismo sustentable. Nada máis, grazas. Moitas gracias, doña María. Don Sindo Guinarte. Bueno, nos consideramos que realmente o diálogo fundamental para levar a cabo estas iniciativas ou moitas destas iniciativas das que se fala na proposición é o diálogo cos sectores afectados, que é o diálogo que vimos mantendo e que seguiremos mantendo, non? Eu creo que non se poden tampouco misturar as cuestións que ten que ver co Xacobeo coa cuestión de reorientar o modelo turístico, porque o modelo turístico non depende, nin debe depender nunha cidade como Santiago do Xacobeo, non? En ese sentido, bueno, eu coincido absolutamente na idea de que hai que reorientalo hacia un modelo de calidade, sen dúbida, de máis calidade, sen dúbida, pero, bueno, teño algunha dúbida no que signifique ou no que poida entenderse por un modelo turístico de proximidade, porque non sei exactamente se se refire a un modelo turístico orientado a unha clientela próxima ou que ofreza actividades do entorno próximo, porque, dende logo, se é no primeiro sentido, vai bastante en fin, na dirección contraria do que se ven traballando nun modelo turístico desestacionalizado, con maior tempo de pernoctación, e iso é algo que precisamente nos ofrece un modelo turístico que atrae viaxeiros de longa distancia, non? O Consello Municipal de Turismo, que se reunirá, non é a quen lle corresponde gobernar o turismo da cidade, nin a quen lle corresponde tomar as decisións a respecto da programación, por máis que naturalmente a súa opinión deba ser escoitada. E logo, respecto ás dúas cuestións que eu chamaba estructurais, o consorcio e a capitalidade, bueno, nos levamos iniciativas, aparte de reclamalo neste pleno, levamos iniciativas ao Parlamento Galego neste sentido. Presentamos unha emenda aos orzamentos que lamentablemente non foi aceptada pola maioría absoluta do Partido Popular, pero xa de seguido presentamos unha iniciativa parlamentaria que plantexa dúas cousas: que se acepte o que no estudio elaborado pola Universidade se estima custe adecuado para
para atender a eses gastos do Estatuto da Capitalidade, 5,5 millóns de euros frente aos 2.392.000 que hai nos presupostos de 2021 e, ademais, se non lle parece esa cifra a Xunta facer un estudo independente que determine cal é a cifra. E, lamentablemente, no tema do consorcio, pois eu, aínda que sexa recoñecerlle, en fin, unha capacidade ao grupo político no que milita a señora San Martín, o que lamento é que non utilizase a súa capacidade negociadora no Congreso na negociación dos orzamentos do Estado do ano 21 para conseguir unha maior aportación do Estado ao consorcio da cidade. Moitas grazas. Gracias, don Sendo. Votación, señor secretario. Punto 5. Proposición presentada polo Grupo Municipal do BNG para crear unha comisión municipal do Xacobeo co fin de captar fondos de outras administracións e de orientar os programas de turismo e cultura. Non foi admitida a emenda presentada polo Grupo Municipal de Compostela Aberta. Votos a favor. PP, Compostela Aberta, estes grupos. Votos en contra. Ningún. Abstencións. Compostela Aberta e Grupo Socialista. Quedaría aprobado. Moitas grazas, señor secretario. A cuarta proposición a debatir no pleno de hoxe é formulada polo BNG para a elaboración do quinto Plan de Igualdade 2021-2024 e para incluir a perspectiva de xénero nos orzamentos municipais de 2021. Doña Navia. Vale, esta proposición que traemos do BNG parte da base de que o último plan de igualdade, o cuarto de 2017 a 2020, xa esgotou o seu período, polo que cumpriría xa ter feito o novo, cousa que non existe. E ademais xa no cuarto plan inclúese unha proposta de avaliación para facer un seguimento das actuacións, coñecer o grau de cumprimento dos obxectivos, a eficacia das medidas e buscar solucións a problemas que pudesen xurdir, que seguro que xurdiron máis dada a situación. Así que, en primeiro lugar, a proposición ten como obxectivo reclamar que se faga esa avaliación, porque xa na avaliación do terceiro plan de igualdade se puxera de manifesto que o grau de cumprimento foi dun nivel medio baixo de implementación e ademais as medidas de menor desenvolvemento correspondían precisamente coa esfera laboral, que nos parece crucial neste sentido. E a iso súmase, naturalmente, a nosa preocupación polas consecuencias desta crise para as mulleres no concreto. Entón, a Comisión de Seguimento do Cuarto Plan, que non se reuniu nos últimos 2 anos, cando era preceptivo que o fixese, pois debería facerse esa avaliación e contar coa representación de todas as forzas que forman parte da corporación. Un dos problemas que vimos xa no vello plan era que non se reflectía nos orzamentos a concreción do programa e, ao final, pois iso, acababa dependendo da boa vontade das diferentes áreas de goberno, baseándose nesa transversalidade que sí, por suposto, ten que estar e ten que ser a base, pero que se non se plasma de maneira concreta nos orzamentos, pois cabe, por suposto, a posibilidade de que todo isto non pase de boas palabras, que é algo que temos que impedir. O quinto plan de igualdade que está por facer do 2021 ao 2024 xa deberá estar en marcha, como dicía, e debe incluir precisamente un apartado específico para que nos orzamentos municipais estean a perspectiva de xénero, estean esas medidas transversais para corrixir as desigualdades, esas medidas das que moito se fala, con moi boas intencións, das que eu non dubido, pero que logo case nunca se plasman en feitos, que irámolo ou non, plasmar en feitos neste caso significa cargo. E debe estar tamén, xa como se recollía no cuarto plan, a exixencia de implicación e colaboración entre as diferentes áreas do Concello para a súa posta en marcha. Que non sexa este novo plan unha cuestión rutineira que se fai porque hai que facelo e despois metelo no caixón, senón que atenda a situación especial da crise económica actual no ámbito femenino, que atenda a ese deber que temos de contribuir á concienciación sobre o punto de partida diferente de homes e mulleres
mulleres na estrutura social compostelá, porque é certo, non partimos en igualdade de condicións, as mulleres enfrontamos día tras día trabas para desenvolvermos o noso proxecto vital, polo simple feito de sermos mulleres. Bueno, aquí a cuestión dos orzamentos é fundamental na medida en que é necesario redistribuir os fondos dos programas económicos, fomentar a equidade, incrementar a cohesión social e reducir a discriminación cara as mulleres nas políticas públicas. En canto aos datos derivados da pandemia e datos xa anteriores, nada que nos sorprenda. O feito é que precisamente a pandemia afectou de maneira moi especial as mulleres, tanto a nivel cuantitativo como cualitativo. E aquí atopamos unha situación, pois, desde logo preocupante. No cuantitativo están os datos na exposición de motivos, pero vemos xa pois un maior grau de precariedade e temporalidade. A nivel galego, a taxa de temporalidade no emprego das mulleres xa no 2019 estaba no 27,5, máis de 2 puntos por riba da masculina, e o 77,3% dos traballos a xornada parcial son feitos por mulleres. O 37% das asalariadas tiveron ingresos inferiores ao salario mínimo interprofesional, o cal se traduce, por suposto, tamén na fenda das pensións. O informe pois da Rede Galega contra a Pobreza tamén establece pois que en 2019 o 24,4% das mulleres estaban en risco de exclusión social, que é case 4 puntos por riba da cifra dos homes. No cualitativo, sobre as mulleres e sobre quen recaeu pois fundamentalmente a nova necesidade de cuidados derivado da pandemia, persoas enfermas, persoas dependentes, nenos e nenas, por non falar de todo tipo de violencias que as mulleres sufrimos no ámbito laboral con un altísimo risco de acoso, ou o feito de que unha muller, polo feito de selo, sabe que moi probablemente vai ter unhas condicións laborais peores, moitas dificultades para acceder a postos de dirección, enfermidades profesionais non recoñecidas, horas extra non remuneradas, e pensemos que estes datos da pandemia están nos levando moi probablemente a un regreso ao fogar co que nos costou sair ao ámbito laboral, e isto a nivel histórico pois é algo que temos que ter moi en conta, porque se pode producir unha regresión, como dicía, fogar. Simplemente facendo referencia á emenda do Partido Popular, a cal lle presentamos unha transacción que creo que é aceptada polo Partido Popular, que mo confirmen agora, para incluir tanto as aportacións que estes fan, como tamén manter a cuestión dos colectivos feministas, de maneira que, bueno, podo lela na segunda quenda, pero creo que coa transacción se recolle ambas propostas. Nada máis, continúes. Moitas gracias, doña Navia. Doña Marta Lois, entendo. Sí, moi bo día de novo. Dende Compostela Aberta xa adiantamos o sentido do noso voto respecto a esta proposición do Grupo Nacionalista. Imos votar a favor porque, por suposto, estamos de acordo, concordamos na necesidade de que se aprobe canto antes un novo plan de igualdade para os vindeiros anos. En realidade, a finais de 2020, como xa se indicou aquí, non sei se cortou a grabación, se escoita? A finais de 2020 tería que terse xa iniciado e pechado unha avaliación dese plan. Quería facer un inciso breve, pero non por elo menos relevante, sobre unha cuestión que dixo a compañeira Navia, que non é certo, que é cando di que en este plan de igualdade que se aprobou en 2017 ata 2020 non estaban considerados os datos orzamentarios para as actividades. Ao contrario, foi un plan que en 2016 previamente se fixe unha diagnose, elaborouse tendo en conta para cada unha das áreas posibles actividades, e había estimados
estimacións de orzamentos concretos para as actividades nese plan. Por lo tanto, non era un plan sen máis, non era papel mollado, sino que había moito traballo achegado dende unha experiencia previa participativa cos movimentos de mulleres e movimentos feministas e, por suposto, co equipo técnico da Concellería de Igualdade. Froito dese plan de igualdade que agora chega ao seu fin e que precisa unha avaliación, pois a verdade, botando a vista atrás e vendo a día de hoxe, lamentablemente, non outro ritmo, creo que se fixeron moitas e moitas cousas, moitas políticas públicas transformadoras en materia de igualdade de xénero que precisamente emanan dos principais elementos estratégicos que estaban nese plan. Refírome, pois, por suposto, á creación do Observatorio Municipal de Igualdade de Xénero, que descoñezo se dende a última moción que presentou Compostela Aberta pois se actualizou os estudos sobre horarios e usos dos tempos para detectar a fenda de xénero neste campo. Non quero falar, como xa falamos outras veces, da campaña Compostela en Negro que se estendeu de maneira exitosa a todo o conxunto do país galego, as apostas por as políticas públicas de xénero, de igualdade, pero tamén das mulleres do rural, os plans de corresponsabilidade no traballo doméstico, as campañas de corresponsabilidade, as políticas de participación e asociacionismo, por suposto unha demanda histórica na cidade. A Casa Xoana Torres pois é outro dos elementos que Compostela Aberta se sinte moi orgullosa de facer ese espacio para as mulleres e para o debate feminista. Moitos e moitos debates de pensamento crítico, de proxección de documentais de cultura vinculados aos eixos estratégicos dese plan. Tamén quero lembrar que cando chegamos en 2015 non había plan de igualdade, estaba prorrogado dende o ano 2012. Todo este traballo e máis que aquí non dá tempo, pois danos mágoa, pero danos a sensación de que falta continuidade, de que falta compromiso ou enerxía. Vemos, lamentablemente, que algunhas das políticas fundamentais, como son as políticas de conciliación, están nestes momentos, pois, en un proceso, digamos, de paralización, de encarecemento das mesmas e, polo tanto, non están axudando as mulleres de Compostela e moitas outras actividades que temos a sensación que non están. Levamos un rogo, logo falaremos tamén se é necesario reforzar o servicio do CIM para atender mellor as mulleres de Compostela. Vou terminando. Agardo que canto antes e en apoio a esta moción se elabore ese novo plan, se avalíe o grado de cumprimento e en relación á introducción, como di o texto desta moción, da perspectiva de xénero nos orzamentos. Concordamos, esta introducción xa iba no anterior plan. Non é doado, pero sí que está claro que hai que facelo e tal vez se podería incluso empezar con un programa piloto en algunhas áreas do propio Departamento de Facenda e pouco a pouco incrementar, porque se necesita formación, experiencia e traxectoria. Nada máis, o noso voto vai a ser a favor a aprobación dun novo plan de igualdade para a capital deste país. Grazas. Gracias, doña Marta. Doña María Castelao. Sí, grazas, señor alcalde. Bos días a todos, compañeras e compañeiros. Grazas tamén ao Bloque Nacionalista Galego por ter incluído a nosa emenda nesa transacción, que, por suposto, pois aceptamos tal e como xa tiñamos comentado. Da emenda falarei ao longo da miña intervención. En primeiro lugar, como cuestión previa ao debate da propia proposición, quero desde aquí defender o traballo de todo o persoal do Centro de Información á Muller de Santiago de Compostela, sobre todo o seu compromiso, profesionalidade e verdadeira vocación de servizo público. Sobre todo, especialmente nesta época inédita que estamos a vivir e que provocou unha especial sobrecarga de traballo. Nós temos solicitado tamén que se incremente o persoal deste centro, pero desde logo que consideramos que se esforzan día a día por atender a todas as mulleres que o precisan na nosa cidade. Na opinión do noso grupo, consideramos que o persoal público, especialmente os que están na primeira liña de atención ás persoas,
está desenvolvendo o seu traballo con unha entrega e unha dedicación innegables e, por tanto, quero amosar o noso rexeitamento ás manifestacións de outros grupos que teñen cuestionado o magnífico traballo das profesionais da área de igualdade que en absoluto compartimos e vou máis ter de facer máis comentarios sobre este tema porque non quero entrar en polémica respecto a él. Simplemente manifestar o noso apoio a esas traballadoras que o dan todo, todos os días para traballar no Departamento de Igualdade e atender a todas as mulleres da cidade. Bueno, pois ben, na proposición propónse a elaboración dun 5º plan de igualdade para o Concello de Santiago e a súa evaluación. Desde logo que compre coñecer o grau de execución das medidas, daí a nosa emenda, antes de adoptar ningunha decisión, porque desde logo nos creemos, así o fixo o Partido Popular cando rematado o prazo do 3º Plan de Igualdade, 2009-2011, e feita a evaluación e visto o baixo nivel de execución das súas medidas, se adoptou a decisión de prorrogalo ata o 2014, efectivamente, de xeito que se conquerisen os obxectivos que se buscaban. O plan en si mesmo non ten sentido elaboralo se non se ten o compromiso de cumprir as súas medidas. Non tería sentido agora elaborar un novo plan se non temos asegurada o compromiso de cumprimento das medidas anteriores. Creemos imprescindible, polo tanto, a elaboración desa avaliación e tamén do nivel de execución do plan anterior, sobre todo tendo en conta que na súa maior parte se trata dunha declaración de intencións, xa que das 58 medidas propostas, 24 non contan con orzamento. Isto é máis do 40% do plan. Entón, hai moitas, efectivamente, que teñen un orzamento, non sabemos tampouco se ese orzamento se ten executado ou non no seu momento, e, como dicía, moitas delas non o teñen. E máis das 20 prioritarias tampouco contan con un orzamento, 30% delas. O ser un documento con medidas transversais na que deberían participar e implicarse todas as áreas do goberno, sería importante contar cun informe de cada unha delas, xa que a transversalidade non consiste simplemente en que as concellerías aporten diñeiro sin máis. A transversalidade do mainstreaming de xénero non consiste só en poñer cartos nos diferentes orzamentos das concellerías. Consiste en incorporar a perspectiva de xénero ás liñas de traballo tanto nas estruturas de xestión das administracións públicas como na xestión das políticas públicas, suprimindo desigualdades de xénero e corrixindo procedementos e métodos de traballo. De tal forma que, cando se diseña calquera política pública, se teña en conta o impacto que terá tanto sobre as mulleres como sobre os homes e se teña en conta os efectos das mesmas sobre o colectivo dende o primeiro momento, desde o deseño das mesmas, para evitar a persistencia das desigualdades sociais que podan existir no noso concello. E iso é o que temos que conseguir cando introducimos a perspectiva de xénero nos orzamentos. Non son a asignación de recursos suficientes, senón tamén a incorporación do que se coñece como enfoque integrado de xénero, co fin de asegurar que as políticas públicas promovan cambios estruturais precisos para eliminar a desigualdade entre homes e mulleres a longo prazo, preservando unha posición equilibrada entre ambos, e a non vulneración do principio de igualdade de oportunidades. E a curto prazo resolver as cuestións máis urxentes para axudar as mulleres do noso concello a que non se queden atrás neste difícil momento, e promover medidas e políticas públicas que axuden a que saian da crise en igualdade de oportunidades que os homes, xa que son as grandes prexudicadas, como xa comentaron as anteriores voceiras. Aproveito para manifestar a nosa preocupación, como dicía, pola situación de vulnerabilidade de maiores cotas de desigualdade que esta crise sanitaria, económica e social está xerando nas mulleres. Segundo din todos os expertos económicos e informes de diferentes organismos nacionais e internacionais que serán as grandes prexudicadas desta crise. A incorporación, como dicía, da perspectiva de xénero nos orzamentos municipais supón incorporar un indicador do compromiso do goberno coa consecución da plena igualdade. Avaliar se os ingresos e gastos están diseñados para promover a igualdade real. Isto supón que todos os programas orzamentados deben incorporar medidas que promovan a igualdade desde a orixe do seu plantexamento, co fin de evitar sesgos ou discriminacións que teñan que ser correxidos posteriormente. Isto, señores e señoras concelleras do Goberno, afectalles a todas e a todos. Desde deseñar un urbanismo con perspectiva de xénero ata un plan de mobilidade que teña en conta as especificidades da muller, pasando pola atención ás mulleres maiores que viven no rural de Compostela e que precisamente é moi grande, ademais, atender as necesidades das profesionais do comercio, das perruquerías, da sanidade, do sector da hostelería, amas de casa, cuidadoras.
Por iso, nos introducimos na nosa emenda outros colectivos, ademais das entidades específicas de mulleres, porque creemos que son moitos os ámbitos que teñen moito que dicir nun futuro plan. Doña María. Moitas gracias, señora. Veña, gracias. Gracias. Continuo na segunda intervención. Gracias. Ben, contesta doña Mercedes Rosón. Sí, moi bo día a todas e a todos, aos presentes e aos que nos están seguindo a través do streaming. O Concello de Santiago, como goberno socialista, foi pioneiro na posta en marcha das políticas de igualdade. Neste ano 21 conmemórase e imos celebralo os 30 anos da creación da Consellería de Igualdade. Dende entón, traballouse, eu creo que de xeito ininterrompido, de distintos ámbitos, en prol da equidade, por suposto, da visibilidade da muller en todos os sectores, en accións e plans contra a violencia machista, no eido laboral, creando espazos para o empoderamento das mulleres e, por suposto, asesorándoas, acompañándoas e asistíndoas desde o CIN, o Centro de Información á Muller, do que quero destacar o gran valor que están facendo desde a súa creación. Fago miñas todas as palabras e todos os comentarios por respecto acaba de facer María Castelao. E queremos facelo de forma de xeito transversal e coordinado, polo tanto, imos a votar a favor desta proposición porque daremos conta dos resultados da avaliación do cuarto plan de igualdade que rematou hai escasos días, como entendín 3-4 semanas, porque elaboraremos na redacción do novo plan, como fixemos sempre, o movimento asociativo feminista e cos colectivos que traballan en prol da igualdade, cos grupos municipais e con outros colectivos, como ben plantexa na súa introducción nesta aceptada por o BNG e o Partido Popular, porque xa temos contemplados nos orzamentos do ano 21 a dotación orzamentaria correspondente para o plan de igualdade, porque compartimos ese objetivo, traballamos coa perspectiva de que o impacto de xénero figure no novo plan a todos os niveis do proceso orzamentario. E, finalmente, porque creo que en materias tan importantes, tan sensibles como estas, pues precisamos de acordos de consenso de todo o mundo, non? Como ben sabedes, o cuarto plan de igualdade de Santiago de Compostela é un documento de traballo que recolle as políticas de igualdade diseñadas para levar a cabo no municipio dende o ano 17 ata o ano 20 e a súa vigencia, como acabo de decir, acaba de rematar aí uns días. Agora, para avalialo, a avaliación constitúe un proceso sistemático que precisa dun tempo de reflexión e análise. Este análise proporcionará-nos a información sobre a súa execución e sobre os resultados e logros acadados. Nestes momentos estamos valorando as diferentes propostas de asesoramento técnico especializado para acometer esa avaliación, esa diagnose, a avaliación necesaria porque nos permitirá unha retroalimentación respecto do realizado coa finalidade de mellorar a toma de decisións en futuras intervencións. A avaliación do cuarto plan de igualdade levarase a cabo en 4 fases. A primeira, que é de estudos secundarios, que abarca a indagación e recollida da información documental, elaboración de materiais, protocolo de recollida de datos secundarios e análise emborcado de toda esta información obtida. Na segunda, realizaremos un estudo de datos primarios, como elaboración de entrevistas semiestructuradas e cuestionarios, realización de reunións, establecemento de contactos con distintos organismos, como departamentos municipais, responsables políticos, organismos, e outras entidades e colectivos. Tamén, como non, teremos moi en conta a todos os axentes sociocomunitarios que participaron na elaboración do plan. Analizaremos todos eses datos e realizaremos o emborcado desta información obtida. E a fase 3 de tratamento e procesado de toda esta información engloba a sistematización da mesma, análise cualitativa e cuantitativa. Esa análise terase tamén a información de todo o mundo, organismos, persoas, entidades que están a participar na avaliación do plan. E a última fase, con toda esta información,
se fará o informe final no que constan pois, todos os datos sobre a vigencia e execución do plan, así como un análise e reflexión sobre as leccións aprendidas de boas prácticas. Tamén se van a ter en conta pois, todos os atrancos que nestes momentos son moitos detectados e como se solucionaron. Non? A metodoloxía que imos empregar na avaliación do plan será participativa e, dadas as actuais condicións sanitarias, pois estimamos que dito proceso vai durar máis ou menos 2 meses. Comentar tamén que nos orzamentos do 21 para o Departamento de Igualdade conta como non podía ser de outra maneira coa dotación orzamentaria xa estimada para afrontar os custes deste proceso de avaliación. Por lo tanto, ata que non teñamos, como antes expuxo tamén moi ben anterior concelleiro, Marta Lois, pois a traducción do referido informe final que recolle toda esta información do período de licencia do cuarto plan non podemos iniciar a tramitación para a elaboración do seguinte. Intentaremos, a pesar das circunstancias, pois ser diligentes. O que si lles podo avanzar é que este conxunto de estrategias que rexirán as políticas de igualdade no Concello durante os vindeiros 4 anos serán consensuadas. Queremos contar, de novo, coa participación do movimento asociativo feminista, das entidades de Mujeres de Compostela, dos grupos municipais, dos agentes sociais da Universidade, con todo o mundo. Esperamos contar coa colaboración e implicación do maior número de agentes de Compostela que traballan pois, no día a día pola consecución da igualdade de oportunidades entre homens e mulleres que supoñen pois, unha gran contribución ao desenvolvemento das políticas de xénero. Como sei que me vou pasar, continuarei se lle parece... Doña Mercedes, ten que rematar. Se non teño que... No terceiro e cuarto. Sigue no segundo. Non se acotei, sigo na segunda quenta. Vale. Efectivamente. E se pode facer o favor quede cerca do micrófono, non porque senón retumba, para que se lle escoite mellor. Sí. É que teño un problema que xa coñecen os informáticos co meu equipo. Bueno, pois entón, eso sí que non teño solución. Volvemos a reabrir o turno de intervencións. Empezamos polo principio, doña Goretti, ou doña Navia. Señor alcalde, en primeiro lugar quero agradecer o apoio de todos os grupos, facer unha pequena puntualización sobre o que comentaba Marta Lois, que sí que estaban orzadas esas accións, ainda que non todas, pero non estaban priorizadas e incluídas nos orzamentos municipais, que era un pouco o que me refería, que é un punto que no BNG consideramos central pensando xa de cara ao quinto plan. Esquecera dicir, sí, que na transacción a emenda do PP tamén se inclúe que se cumpra a totalidade do plan actual, que nos pareceu unha moi boa incorporación, e esa colaboración cos colectivos que traballan pola igualdade, ademais dos grupos municipais e o movimento asociativo feminista, que por suposto ten que estar. Esperamos logo esa avaliación, esa análise de resultados e de necesidades, a implementación de medidas efectivas, así como a incorporación da perspectiva e impacto de xénero en todos os niveis do proceso orzamentario. Recollemos pois o que está previsto que nos expuxo a concelleira de Igualdade, é simplemente dicir que é imprescindible a implicación de todas as áreas, esa transversalidade da que tanto falamos, que se faga efectiva, que se conte con todos os axentes e colectivos implicados, que queda moito por facer tanto en investimentos como na avaliación de necesidades específicas con perspectiva de xénero, a inclusión e a incorporación da perspectiva de xénero na política laboral. E nada, que esta aprobación desta proposición, e ademais por unanimidade, é sen dúbida unha cuestión central que implica apostar por políticas transformadoras e que está no camiño cara a unha sociedade máis xusta para as mulleres compostelás, máis sí, por suposto, como non, para todos e todas no conxunto. E nada máis, agradecer o apoio de todos os grupos e iso. Moitas gracias, doña Navia. Doña Marta? Ben, vou a ser moi breve, pero simplemente quería tamén dar un dato importante para
amosar que dende ese plan de igualdade que se impulsou no mandato anterior por parte de Compostela Aberta houve un gran esforzo e discrepo un pouco tamén da consideración da compañeira María, a compañeira do Partido Popular, porque creo que os recursos económicos expresan vontade política e quero lle lembrar que no ano 2014 cando gobernaba o Partido Popular os orzamentos, por lo tanto a vontade política en termos de políticas públicas a implementar na Consellería de Igualdade ascendían alrededor de 231.000 euros. Compostela Aberta incrementou só na Consellería de Igualdade, despois podemos falar das outras consellerías onde se fixo transversalmente moitas políticas con perspectiva de xénero. Incrementou nun 60%, superou o $500.000 de euros en orzamentos para esta consellería. Iso é vontade política, esa é búsqueda de cambio tamén de orientación, unha orientación de cambio radical dende unha perspectiva tal vez máis asistencialista, unha perspectiva máis transformadora, e creo que iso non é menor tendo en conta o número de actividades, de proxectos que se levaron a cabo durante 4 anos. Polo tanto, é importante entender o que se fixo dende un documento de traballo que foi un plan de igualdade. Polo tanto, urxe, escoitei a concelleira de Igualdade, a señora Arrosón, falar desa vontade, agardemos que pronto podamos ver esa avaliación e agardemos que haxa como mínimo o mesmo compromiso tanto nos esforzos orzamentarios como nas políticas transformadoras de xénero e feministas para esta cidade. Nada máis, o noso voto, reitero, a favor ao grupo desta proposición. Grazas. Moitas grazas. Doña María Castelao. Ben explicada cal era o noso obxectivo. Nos, ademais, apostamos sempre pola transversalidade nos últimos tempos. De feito, no programa electoral do Partido Popular estaba incluído que o Departamento de Igualdade se dirixía desde a alcaldía, porque entendíamos precisamente que para, por exemplo, elaborar uns orzamentos con perspectiva de xénero era imprescindible que fose o alcalde que o liderara, porque sabemos das dificultades que pode ter a elaboración dos orzamentos e que todos os departamentos impliquen nesta cuestión, aínda que entendemos e esperamos que o compromiso da concelleira o acade, e sobre todo tamén estamos moi satisfeitos con escoitar que o Partido Socialista vai a apoialo tamén, o que quere dicir que esa avaliación nos dará nos fará unha fotografía de como se executou ese plan, porque non sirve de nada poñer nun plan que se destina 6.000 euros, 18.000 euros, se despois nos orzamentos do Concello non están reflexados. O plan a veces pode convertirse en papel mollado e nós tamén queremos coñecer se isto é así ou, como parece, moitas desas medidas non se teñen executado. Con referencia ao que comentaba a señora Lois respecto aos orzamentos, nos orzamentos do Departamento de Igualdade executamos cun único fin, o de apoiar as mulleres. Todos os orzamentos iban destinados a accións directas coas mulleres. Os orzamentos, efectivamente, de Compostela Aberta foron incrementados, pero pensamos que o seu destino foi outro, o de campañas, publicidade e estudios en contratos menores, que en ningún caso foron e viron na súa mellor posición, tanto no aspecto do emprego, da igualdade, etc. Cartos en campañas, pero non na atención directa ás mulleres, que é polo que nos apostamos. E tamén por acadar a igualdade de xénero en todo o ámbito da sociedade. Nada máis, grazas tamén de novo ao Bloque Nacionalista Galego por ter aceptado a nosa enmenda, e esperamos logo os resultados da avaliación do plan. Moitas grazas, doña María. Doña Mercedes. Bueno, espero que desta volta se me escoite correctamente. Bueno, decirle a dona Navia que non serán só boas palabras, e a dona María Castelao que non quedará en papel mollado. Nós temos intención de traballar de forma moi comprometida con todo o que ten que ver
ca igualdade, que por todo o que ten que ver ca situación das mulleres na nosa cidade para intentar pois seguir avanzando. Efectivamente, queda moitísimo por facer. Eu xa non me vou a referir aos puntos que me quedaron na miña primeira intervención. Imos empezar por facer obrigatorios dentro do plan de formación municipal de módulos de igualdade para capacitar o persoal do Concello na implantación do mainstreaming de xénero, tamén para poder abarcar con ese nivel de definición as políticas de igualdade en cada un dos ámbitos da nosa xestión. Creo que é absolutamente imprescindible para que todos entendamos como se poden aplicar esas políticas en toda a nosa xestión da cidade. Polo tanto, reiterar o que dixen tamén ao principio. Creo que nestas cuestións tan tremendamente delicadas que precisan de tantísima atención e de tantísima sensibilidade, é absolutamente preciso acadar sempre un consenso entre todas as partes, entre todos nós, os que formamos parte desta corporación municipal, por suposto, e aí comprométome sempre a ter as miñas portas abertas para transmitirvos sempre a información e as cuestións que se vayan plantexando, todo o que discurra en torno ao resultado final deste plan que acaba de rematar e do plantexamento do seguinte, e nada máis. Creo que é necesario ese esforzo por parte de todos para chegar pois a acordos que nos permitan pois estar á altura das circunstancias. Moitas gracias e nada máis. Moitas grazas, señor secretario. Ordena a votación, ainda que creo que é por unanimidade. Unanimidade? Sí, unanimidade. Todos os grupos manifestaron a súa opinión favorable. A última das proposicións da mañán de hoxe é formulada por Compostela Aberta para a implantación dos anticipos de caixa fixa nas axudas sociais e para axilizar o seu pagamento. Doña María Rozas. A situación extrema que estamos a vivir como consecuencia da pandemia da COVID obriga as administracións públicas pois a facer todo o posible para prestar servicios eficientes e áxiles, en especial a aquelas persoas pois que se atopan nunha situación de vulnerabilidade social e económica afectadas por esta crise da COVID, non? No pleno de abril do 2020, o Concello de Santiago aprobou unha modificación das bases de execución do orzamento, a base 34, para incluir as instruccións dun establecemento e xestión dos anticipos de caixa fixa. Certo é, xa me adianto, porque sei que o vai a comentar a concelleira, que en outubro de 2020 fixemos unha pregunta ao Goberno Municipal preguntándolle en que situación estaba ese uso da ferramenta de anticipos de caixa fixa e o Goberno contestounos que aínda non fixeran uso desta ferramenta, non? Tamén, nese expediente de modificación das bases de execución do orzamento, modificábase para incluir os gastos do capítulo 2, mais tamén, de forma excepcional, decíase que podía imputarse outro tipo de gastos, como poden ser do outro capítulo, como as axudas sociais que se imputan no capítulo 4, non? Polo que entendemos que as axudas sociais poderían incluirse nesta ferramenta contable de anticipos de caixa fixa xa inmediatamente, sempre xuízo dunha modificación das bases de execución ou nas novas bases de execución do orzamento do ano 2021. Como sabedes, estes anticipos de caixa fixa son provisións de fondos de carácter extraorzamentario que se realizan a caixas e habilítase de forma inmediata, non? E despois, aplícase ao orzamento do ano no que se realizan. Son gastos periódicos e repetitivos que se deberán justificar, a continuación, non? Máis tarde de realizar o pago. Así que entendemos que as axudas sociais teñen encaixe aquí e que, ademais, eliminaría moita burocracia que agora mesmo hai no Concello para realizar un pago de axudas sociais. Dende a Concellería de Benestar Social poderíase facer o pagamento de forma inmediata ás persoas solicitantes, non? Por lo tanto, co obxectivo de axilizar este pagamento das axudas sociais, traemos esta proposta.
Esta proposta foi implementada noutros concellos, por exemplo, nun concello da nosa contorna, o concello de Ames, se implementou unha durante o estado de alarma, non? Pero hai outros concellos no que se aplica dende fai anos e sabemos o resultado, non? Desta ferramenta, do uso desta ferramenta para pagar as axudas sociais durante unha evolución de anos. Por exemplo, para mencionar, o concello de Avilés conseguiu ser un dos concellos que máis rápido tramitan as axudas sociais, 4 veces máis rápido que a media estatal, conseguindo pois pagar nun prazo de 10 días dende que a axuda social é solicitada. Por estes motivos entendemos que o Concello de Santiago pois debería aproveitar esta ferramenta de anticipos de Caixa Fisa para axilizar o pago e non outros sistemas non que vimos pois durante a pandemia, como foi entregar vales de compra para o supermercado con todo o que conleva no social un sistema como ese. Así que xa para rematar, tendo en conta que as consecuencias da pandemia están a alongar no tempo, pois propoñemos, primeiro, incluir nas bases de execución do orzamento do ano 2021 a posibilidade de utilizar o anticipo de Caixa Fisa para o capítulo 4, para as axudas sociais, e, segundo, pois, utilizar esta ferramenta contable para axilizar o pagamento das axudas sociais e que de forma áxil a Consellería de Benestar Social pois, poda pagar estas axudas directamente aos solicitantes. Máis nada. Moitas gracias, doña María Rozas. Abrimos os turnos de intervencións polo bloque, doña Goretti San Martín. Sí, eu xa anuncio que imos votar a favor desta proposición de Compostela Aberta. Entendemos que momentos excepcionais requiren medidas excepcionais. Este é un momento excepcional, o certo que se prolonga no tempo, como acaba de comentar María, excesivo tempo, e que a todo mundo nos preocupan. Igual que nos preocupa e que falamos en moitísimas ocasións do problema da hostelería, do comercio, do turismo, da cultura, pois tamén nos preocupan eses colectivos máis vulneráveis, os colectivos aos que finalmente se mandan axudas sociais, e facer un procedimento que sexa moito máis áxil e que permita axudas inmediatas dos pagamentos desas axudas, é algo que está claro que todo o mundo sabemos que sería positivo. Por tanto, que nós entendemos que é unha boa proposta, que sempre que conte con todos os informes preceptivos para realizar unha axeitada fiscalización do diñeiro público, poder utilizar nas axudas sociais. Así que nós, xa digo, todo o que vai na liña de conseguir que o Concello sexa visto como un facilitador, como un instrumento que axuda, que media, e non como un estorbo, como un problema, eu creo que debemos de tender, e esta é unha das cuestións, eu creo que excepcional, pero que é absolutamente imprescindible. Así que, sí, votamos a favor desta proposta. Polo Grupo Popular, quen é? Don Ramón Quiroga. Sí, bons días. Nos primeiro entendemos que a proposta está principalmente referida á renda social do Concello, renda social que, como todos sabemos, aprobou un goberno do Partido Popular alá polo ano 2014, co goberno do señor Agustín Hernández, dotada inicialmente con 600.000 euros. Por tanto, foi unha medida aprobada no seu momento polo goberno popular. Por tanto, benvida sexa calquera medida que beneficie aos posibles beneficiarios desa medida que aprobou inicialmente o señor Agustín Hernández cando era alcalde. Con carácter xeral, compartimos a filosofía da proposta. Parécenos que pode ser unha boa medida, pero esta proposta ten moitas aristas xurídicas e financeiras. Ademais, claro, de non ter os informes técnicos oportunos que avalíen esta posibilidade. Por lo tanto, estamos a falar de manexo de fondos públicos, que se pagarían mediante cheques bancarios a persoas alleas ás administracións públicas, persoas alleas ao Concello, que necesitarían unha xustificación posterior. Por tanto, hai que ser prudentes e hai que ter, bastante cuidado con esta proposta. Insistimos que compartimos a filosofía, incluso a propia propoñente fala de que se podería valorar a posibilidade de utilizar. Parece que fai máis unha proposta tendente a que se valore esta posibilidade
a que se aprobe neste momento, porque, repetimos, estamos a falar de fondos públicos que se entregarían a persoas alleas, a administración pública, a persoas alleas ao Concello, que tenían que justificar a posteriori. É certo que a Lei de Facendas Locais o permite, pero tamén é certo que a Lei de Facendas Locais di que non é posible aprobalo se un informe de intervención. Por lo tanto, se vamos ao regulamento presupostario, esta medida de anticipos de caixa fixa está máis referida a outro tipo de gastos de carácter repetitivo, como dietas, que poden ser dos funcionarios, gastos de locomoción, material de oficina inventariable, en fin, está pensada para outra casuística moi diferente ao que é o pago das axudas. Por outra banda, a concelleira fala de capítulo 4. Claro, no capítulo 4 entran moito tipo de axudas. Entran as axudas que se pagan directas a un beneficiario, pero entran tamén os convenios que se poden facer a múltiples asociacións, etc. Entón, claro, facer un pago directamente, sin ningún tipo de justificación, bueno, pues a ver, nos compartimos a filosofía, pero creemos que isto hai que matizalo, que isto hai que, de alguna maneira, pois concretalo, non? Un capítulo 4 hai outros mecanismos na lei de subvencións como os pagos anticipados sin que sexa necesario facer un anticipo mediante un cheque bancario. Por tanto, nos en conxunto creemos que esta proposta que compartimos e que nos parece boa e que, insistimos, pode ter a súa cabida dentro do procedimento de xestión orzamentaria, creemos que é necesario completala, que ten que vir máis armada, que ten que vir máis de alguna maneira, pormenorizada, en definitiva, concretada. Non si é posible que esta proposición se aprobe nos termos de que se valore esa posibilidade acompañando dos informes técnicos oportunos, votamos a favor. Si non é posible modificala no sentido que se acompañe desos informes técnicos previamente a aprobarla polo pleno, pois neste caso vámonos a abster. Vale, gracias. Gracias, don Ramón. Doña Marta Abal. Bo día a todas e a todos. Bueno, decir que en Puridade tamén estamos totalmente de acordo coa filosofía da proposta, como dice o noso compañero Rami Quiroga, pero tamén estamos totalmente de acordo cos plantexamentos e cos temas que está poñendo en riba da mesa o noso compañero Ramón Quiroga, porque, en efecto, a ver, en Puridade, dicir, eu entendo que estamos vivindo unha situación excepcional, pero a situación excepcional, entendo que en situacións excepcionais temos que adoptar medidas excepcionais, pero tamén nos temos que mover dentro do marco xurídico seguro, non só en beneficio da administración municipal, sino tamén en beneficio dos propios administrados. En Puridade, o sistema de anticipo de caixa fixa é un sistema para pagos de gastos imputables ao capítulo 2 do orzamento de gastos correntes, para pago de gastos que teñen un mínimo común denominador, que son gastos periódicos e gastos repetitivos. Con lo cual, bueno, inicialmente parece que existe este impedimento xurídico, pero non só tamén un impedimento xurídico, sino tamén práctico, sino que as axudas sociais tamén dadas polo Concello, como todos sabemos, operan en ausencia de axudas e de prestacións dadas por outras administracións competentes, pola administración estatal e pola administración autonómica, e previa xustificación desta axuda, desta ausencia, habería que xustificar previamente que efectivamente non se está recibindo outra tipoloxía de axudas para poder recibir as axudas sociais que concede o Concello. Non obstante, sí que é verdade que nós, como non podía ser de outra maneira, estamos totalmente interesados en buscar todo tipo de mecanismos para axilizar o pago das axudas. En consecuencia, un pouco fío do que viña dicindo o noso compañeiro Ramón Quiroga, nos podemos analizar a proposta sempre cando teña encaixe legal e se demostre a eficacia tanto, bueno, se xa unha medida eficaz e eficiente, é dicir, non teña consecuencias negativas para o administrado con posterioridade. Por a miña parte, nada máis. Gracias. Gracias, doña Marta. Abrimos de novo o turno de intervencións. Doña María Rozas. Bueno, pois bo día a todos de novo. Eu non sei, é unha consulta para a concelleira Marta Abal, si consultou e se puso en común esta proposta cos técnicos municipais,
porque eu teño que adiantar que no meu momento, no mandato, fixémolo, sí que é certo que non estaba actual interventor, había outra persoa na intervención, e nese momento a proposta desde un punto de vista da intervención non tiña ningún tipo de problema nin complicación, non? Entón, o mellor estaría ben que consultara e que falara cos técnicos. No seu momento non se implementou por unha situación específica que había no Departamento de Políticas Sociais para poder poñer en marcha, que era a falta de persoal, pero despois é que se contratou máis persoal que a día de hoxe pois continúa, non? Eu somos oposición, non traemos as propostas con informe de intervención, eso corresponde ao goberno. Entón, pois, se queren ter un informe de intervención, pois terán que pedir ao goberno municipal, non? Que é a quen lle corresponde. Mas sí que me gustaría comentar dúas cuestións, que non é unha proposta novidosa no sentido de que está implementada noutros concellos, que o pago anticipado, non sei se o señor Quiroga xa o sabe, pero parece que non, o pago anticipado nestes axudas xa se fai, quero decir, justifícase a posteriori, está na renda de garantía básica, o mellor non o sabe porque o goberno de Compostela modificou esa renda que vostedes tiñan de forma cuantiosa, non de forma cuantiosa no económico, de forma tamén cuantiosa na propia ordenanza que simplificaba pois moitas cuestións burocráticas, non? De todas formas, sorprendeume o comentario de Ramón, non? Porque acabo de escoitar a María Antón decir que non iba a utilizar o retrovisor e Ramón Quiroga utilizou a súa intervención para utilizar o retrovisor durante bastante tempo, non? E ao mesmo tempo, se mirábamos a pantalla, María Antón afirmaba. Entón, un pouco de coherencia. Eu quedaría moi contenta se esta proposta fora aprobada por todos os grupos por unanimidade, porque entendo que no noso sentir de todos está querer axilizar o pago das axudas sociais, non? Entón, despois, por suposto, para implementar calquer tipo de proposta de expediente, creo que no Concello sempre se tramita cos informes de intervención, ou polo menos no noso mandato así era, pero a quen lle corresponde é ao Goberno. Gracias. Gracias. Doña Goretti. Sí, este é un tema de facer os deberes. Aquí, claro, se se fan os deberes previamente, hai dúas opcións. Unha, digo porque eu sei cuestións como estas, claro, e os problemas que poden ter moitas veces con intervención, e eu tamén falei na miña, cando falei na primeira quenda, de que é necesario ter os informes pertinentes que avalen que isto se pode facer, e sei que ás veces hai resistencias por algunhas intervencións a cuestións deste tipo, que ao final non quedan só para estas axudas, senón que quedan como cuestión xeral para todo o capítulo 4, polo tanto que poden ser ampliáveis. Entón, eu creo que a maneira factível é ter solicitado xa indicar ou ter conversas para ter eses informes previos, e en caso de non dar tempo de facelo, pois era moi fácil propoñer unha emenda de decir que se estude a inclusión de isto. O que non pode ser é, claro, porque ao final quedome coa idea de non se vai votar porque non é a posibilidade ou tal, ou sí que se vai votar, que se vote a favor, e por suposto ten que cumprir as legalidades e ter os informes pertinentes para poder levarse a cabo, entendo que sí, e se se entende que tal e como está redactado non se pode, pois o lóxico era ter feito unha emenda previa e poñer que se estude cos informes pertinentes a inclusión desta posibilidade de anticipo de caixa fixa. Digo para non enredar e que logo ao final haxa algo práctico en riba da mesa que poida facilitar a vida e que poida facilitar a recepción das axudas sociais a xente que o solicita. Gracias, doña Goretti. Don Ramón. Nós non utilizamos o retrovisor, simplemente que é unha medida de carácter que aplica sobre unha aprobación dunha medida que fixo o goberno de Agustín Hernández, e temos que decirlo, porque se non o decimos, pois parece que non se fixo así, para que todos sepamos que esa renda social é gracias ao goberno no momento de Agustín Hernández. O que dixemos, se é posible facer esa emenda agora, que simplemente diga in voce que se valore, se estudie esta aprobación cos informes técnicos, nos votamos a favor, o sea, non temos ningún problema, pero pensamos que, tal e como está redactada, ten risgos, en fin, bastante que poden dar problemas graves, ¿no? De anticipos de pagos que despois non se podan justificar, que haya que pedir reintegros, en fin, estas cousas hai que ter especial cuidado, sobre todo cando se trata de axudas que poden ser moi necesarias, porque hai que seguir un procedimento
e que, bueno, si se trata de outro tipo, para administracións públicas, en fin, asociacións legalmente constituídas, etcétera, pues, bueno, para eso están os pagos anticipados do capítulo 4. Simplemente, se é posible facer esa emenda que se valore, pues nos votamos a favor sin ningún problema. Se é posible, pues xa comentamos antes e o facemos así, senón, nos queremos que mellor absternos e que veña outra vez un informe que avalíe esta posibilidade. Moitas gracias. Doña Marta Val. Ola, si nada, moi breve. A ver, sí que é verdade que ten que existir viabilidade xurídica nesta medida, pero tamén é verdade que non só é que teña que existir viabilidade xurídica, sino que ademais ten que ser unha medida eficaz e eficiente e ademais o máis importante que non provoque prexuicios aos administrados. E esta análise en este tipoloxía de axudas por non se fai dun día para outro, as cousas como son. Ademais, dende o Goberno Municipal consideramos que poden existir outras medidas máis efectivas e máis seguras para axilizar o pago en eso, nestas outras medidas en as que traballaremos. E tamén creemos que a posta en marcha da administración electrónica, a pesar dos recelos iniciales, creemos que vai a contribuir, e de feito é algo que temos unha interlocución directa co Departamento de Servicios Sociais, que vai a contribuir a facilitar precisamente a mellora nos plazos de pago destas axudas sociais. En consecuencia, o Grupo Municipal do Partido Socialista vaise abster. Gracias. Gracias, doña Marta. Se hai unha reflexión que quería facer, sobre todo o fío do que dixo doña Goretti. No capítulo deste pleno hai propostas e proposicións. As propostas teñen que vir ao pleno debidamente informadas polos servicios económicos, xurídicos, etcétera, etcétera. As proposicións, basicamente, é un debate político no que cada un pode traer o que estime oportuno e nunca fixemos unha censura dos temas que veñen en proposición. Un día nos poden traer, como trouxe un día o Bloque no seu día, hai moitos anos, a supresión das probas nucleares francesas en Mururoa, non ímos a poñer un informe nin ao interventor nin ao secretario. Debatimos, votamos o que estimemos oportuno e xa está. En todo caso, eso explica tamén un pouco a veces a actitude de certa prudencia do goberno. Bueno, hai unha intención política que aquí se manifesta e logo vamos a ver como se pode materializar esa intención política. Por certo, doña Marta, que vamos a votar o goberno? Alcalde, María Rozas pide moi breve, pode facer unha moi breve intervención? Sí, abstención, alcalde. Unha que? Moi breve intervención, 15 segundos. Para? Bueno, intentamos que é unha aclaración de voto, faga. Que vai a facer? Doña María, que a faga. Perdón, máis que unha aclaración de voto, que entendín que había unha proposta dunha emenda transaccional por parte do Partido Popular. En a primeira intervención pareceume tamén que polo Partido Socialista, pero despois, non sei, cambiou de opinión na segunda quenda, non? Entonces, hai unha emenda transaccional in voce. Eu quero dicir que entendemos que nesta proposta non hai riscos, que, como acaba de dicir o alcalde, non lle corresponde á oposición traer os informes de intervención, mas en aras de consenso... Pero isto se sale... Doña María, isto se sale das aclaracións. Doña María, que... Teño que retirar a palabra. Isto é unha nova intervención e non é ninguna aclaración. Someta a votación, señor secretario. Gracias. Proposición presentada polo Grupo Municipal de Compostela Aberta para a implantación dos anticipos de Caixa Fixa nas axudas sociais para axilizar o seu pagamento. Votos a favor? Compostela Aberta, BNG. A emenda... do Partido Popular. Alcalde, cortou e ao final non se entendeu. Perdone, corteille porque non estaba dicindo sí ou non que era o que tiña que decir. Que sí. Me estaba... Non discutamos, doña María. Enténdese admitida a emenda do Partido Popular?
¿Qué? Si me permite. Efectivamente, lo que mi compañero Ramón Quiroga dijo es que si en la parte resolutiva de la proposición de Compostela Aberta, en vez de hacer un mandato que diga incluir o utilizar, si utilizase otra fórmula que fuese que se valore la inclusión o que se valore la utilización, nosotros en ese caso votaríamos que sí. Sí tengo que decir, como reserva, que yo siempre he tenido dudas, y me gusta ser coherente, sobre esto de que se puedan presentar pues enmiendas pues una vez comenzado el Pleno. Entonces tampoco quiero contradecir una postura que he mantenido siempre. Alejandro. Si el criterio es que se puede presentar una enmienda en cualquier momento, e incluso retrospectivamente, como alguna vez se ha planteado... Isto sí que xa non ten nada que ver co tema en cuestión. Entendo unha pregunta. Doña María, contésteme si ou non. Se modifica a resolución da parte resolutiva dicindo que se valorará a inclusión? Sí. Sí. Bueno, pues por favor pasen unha nota. Entonces, si va en esos términos, que es que se valore la inclusión y que se valore la utilización en esos términos, el Grupo Popular vota a favor. Bueno, eso hasta podemos votarnos a favor, si é para valorar. Pois voten a favor. Non sei, pregunto ya a doña Marta que opinión ten. No, a ver, é que tan solo é dicir, a ver, eu sinceramente non vale simplemente un informe xurídico que honestamente, María, con todos os respetos, xa está, entendo que nós nos abstemos, non abrimos. Sí, vale, perfecto, me parece ben. Vale, alcalde, simplemente quería expoñer as súas razóns. A min tamén me gustaría expoñer as miñas razóns, pero bueno, non as expoño. Bueno, nada, está claro, de verdade. Esta vez, doña Marta. No, entiendo que va... O que permite o ROME en enmiendas transaccionais Claro. que posibiliten chegar a acordos. Lo único que se... Pero la transaccional normalmente es la consecuencia... Señor secretario, como empecemos a abrir o turno de discusión... ¿Cuál es el texto resolutivo? Sería, se valorará incluir nas bases de execución do orzamento do ano 2021, etcétera. Se valorará incluir nas bases de execución. Lo demás non cambiaría. Votos a favor. Votos a favor con esta enmenda in voce transaccional. Por favor, Grupo Compostela Aberta, BNG, Grupo Popular. Votos en contra, ningún, abstencións. Grupo Socialista quedaría aprobada. Moitas gracias a todos. Temos capacidade para enredar temas moi sencillos, pero bueno, tamén salimos deles. O seguinte punto que nos toca é dar conta da resolución de prórroga do orzamento de 2020 para 2021, dar conta da elevación a definitiva da modificación da ordenanza 324, dar conta das resolucións da alcaldía, concellerías delegadas e acordos da Xunta de Goberno, e pasamos ao capítulo de rogos. No capítulo de rogos temos 8 rogos presentados, o primeiro por Compostela Aberta reclamando melloras no CIN. Quen vai intervir, doña Marta? Cando queira. Ben, moi bo día de novo. Vou a tratar de ser breve, sobre todo porque tendo en conta que na exposición de motivos deste rogo hai algunhas das cousas das que xa falamos no debate da proposición anterior sobre o plan de igualdade e sobre a necesidade de valorar tamén neste contexto de pandemia a maior vulnerabilidade das mulleres no noso Concello de Santiago de Compostela. É por eso que traemos este rogo ao Pleno para pedirlle ao Goberno que, tendo en conta as informacións e a valoración que facemos do Centro da Información ás Mulleres, que é un centro no que pertence, por suposto, a Concellería de Igualdade e no que se ofertan programas e recursos, políticas públicas, pero tamén un programa moi importante de atención e de orientación ás mulleres, composto por 3 persoas expertas, especialistas, como unha psicóloga, unha xurista e unha traballadora social. Detectamos que en este contexto, como decía antes, de tanta vulnerabilidade, de aillamento, de maiores necesidades para as mulleres, este servizo, non descoñecemos se por sobrecarga do propio servizo, está levando a cabo importantes demoras na resposta desta atención e orientación. E non solamente demoras
temporais, sino que tamén nos preocupa que o primeiro contacto das respostas se leven a cabo vía telefónica. En particular, chamounos a atención que se demore ata 3 meses a primeira cita e que sexa unha cita telefónica para atender as mulleres. E por elo, e vou acabando, que dende Compostela Aberta lle rogamos ao Goberno 3 cuestións moi importantes: que se axilicen as citas, que se hai sobrecarga de traballo, que se reforce o sistema e que, por suposto, as situacións de maior gravidade que se atendan de maneira inmediata ás mulleres que o necesiten dende o Centro de Información ás Mulleres. Grazas. Moitas grazas a vostede, doña Mercedes Rosón. Moi boa tarde de novo, estimada Marta. Que pena que plantexen vostede este tema como un rogo e non como unha proposición ou como unha moción que permitiría poder ter máis tempo para desmontar todas as afirmacións que vostede fai neste rogo. Entendo que non é unha casualidade. Dende logo, estou en desacordo coa súa exposición chea de imprecisións e quero aclarar varias das afirmacións. Porque neste momento, a primeira cita que podría ser asignada en atención psicolóxica é de xeito presencial e con data do 15 de febreiro. En 15 días, non en 3 meses, como vostede afirma no rogo e afirma agora mesmo. E porque neste momento estánse axendando citas presenciais para o 10 de febreiro en atención xurídica e o 2 de febreiro no caso da traballadora social. Non hai que esperar un mes, como vostede afirma. Se antes de presentar este rogo falara coas profesionais do CIN, que vostede as coñece moi ben, porque traballou con elas durante 4 anos, contaríalle que non detectan a necesidade de un reforzo e que se está garantindo un servizo de atención inmediata para os casos máis graves e máis graves. Estou segura que non precisan da recomendación de Compostela Aberta para alterar as quendas de traballo polo traballo presencial, porque xa o están facendo de forma inmediata. É un gran equipo de profesionais, como dixemos antes, un equipo absolutamente responsable e, a pesar das complicacións derivadas da pandemia, o servicio adáptase ás necesidades de todas e cada unha das mulleres. Señora Lois, eu creo, e o digo dende o respecto e dende o afecto tamén, que as afirmacións gratuitas e ofensivas por parte de Compostela Aberta, denunciando demoras injustificadas na atención ás mulleres por parte do persoal do CIN, constatan claramente un desprezo máis absoluto ao traballo desenvolvido por 5 mulleres cunha gran valía profesional e cunha gran vocación de servizo. Como ben sabe, neste momento, o CIN ten a inexcusable obriga de conxugar asistencia profesional coa situación sanitaria por mor da COVID-19. Estánse realizando atencións presenciais de semanas alternas, pero en ningún caso engrosando Doña Mercedes, temos un problema co cálculo de tempo. A ninguna usuaria con carácter usante en ninguna das especialidades, nin xurídica, nin psicolóxica, nin social. Tería moitísimo máis que decir. Moitas gracias. Seguro, pero non temos tempo. Pasamos a o segundo rogo, formulado tamén, en este caso polo BNG, relativo ao centenario de Cantigas e Agarimos. Doña Goretti. Sí, como esperemos que acabemos este 2021 podendo bailar, esperemos que poida ser así, é o ano en que lle cadra ese centenario a unha agrupación emblemática de Santiago de Compostela, reivindicadora do baile tradicional, forxada na identidade, na defensa do idioma e da cultura dentro do ideario das Irmandades da Fala, e que ten no seu haber fitos históricos que todo o mundo lembramos, desde a representación dos vellos non deben de enamorarse na Praza da Quintana, a todo o que foi ese récord de vendas coa Virxe de Guadalupe, coros, grupos de teatro, grupos de bailes tradicionais, de pandeireteiras, premios. É certo que o labor de promoción do baile, da música popular entre o conxunto da sociedade, pero sobre todo tamén da mocidade compostelá, son impagáveis nuns momentos en que, ademais, o baile tradicional ten unha importancia fundamental como recuperación xenuína da nosa cultura, pero sobre todo como expresión viva
activa como expresión habitual e normal da vida cotiá, que é justamente desde esa perspectiva da que ten un maior interese. Entón, o que queremos únicamente é rogar que se fagan todas as xestións necesarias en colaboración, por suposto, ca agrupación e coa correspondente dotación orzamentaria para que se poida conmemorar como merece este centenario, tanto a respecto de libros que poida haber que falen desa trayectoria deses 100 anos, como de actuacións que poidan, se as condicións o permiten, ao longo do ano que vai ser así, de actuacións, pero tamén con axudas directas que a propia asociación poida decidir en que cuestións quere empregalas para esta conmemoración centenaria. Moitas grazas, señora Rosón. Boas de novo, un outro tono, porque creo que non se pode xogar con palabras maiores e con cousas sensibles, pois digo que en outro tono recollo con moitísimo agarimo e nunca mellor dito este rogo da voceira do BNG, a compañeira Goretti San Martín. Unha proposta que xa estaba na nosa senda cultural deste ano 21, xa que cantigas e agarimos por todo o que acaba de decir, pois a señora San Martín forma parte do noso patrimonio de Compostela, da súa cultura, da súa identidade. Durante 100 anos, Cantigas e Agarimos non fixo outra cousa que traballar na recuperación e posta en valor das nosas tradicións e a nosa cultura, música, teatro, danza, que mantiveron vivo a través de moitas xeracións e que hoxe máis que nunca brila a través dunha mocidade que se recoñece, se reivindica nesa enorme herencia. Agora Santiago de Compostela ten a obriga de recoñecer e celebrar todo ese traballo incansable e interrompido durante dunha entidade que xa forma, como dixen, parte do noso patrimonio e, por suposto, que dende as concellerías de festas, de turismo, de xuventude, de mocidade, de educación e, por suposto, de acción cultural, organizaremos actividades ao longo de todo este ano, por suposto, sempre adaptándonos ás circunstancias nas que estemos. Por suposto, celebraremos este centenario como merecen, por todo o alto. Moitas gracias. Grazas, doña Mercedes. Temos outro rogo formulado polo BNG sobre a iluminación do aparcadoiro de Altiboia. Doña Navia? Sí. Moitas grazas. No BNG recibimos queixas de falta de iluminación no aparcadoiro de Altiboia, polo que, esas obras de acondicionamento deberían completarse coa iluminación necesaria para as persoas usuarias mediante un sistema de sensores de detección do movimento para aforrar enerxía e de proxección descendente para evitar aumentar a contaminación lumínica. Sabemos que isto é especialmente necesario agora no inverno, que temos menos horas de luz e ademais a climatoloxía compostelá xa sabemos que non axuda. Cabe lembrar que a ampliación deste aparcadoiro, en que o BNG participou na súa negociación, no seu momento non chega nin é a solución tampouco para a veciñanza de San Pedro de Concheiros, que xa levamos tempo reivindicando e reclamando máis prazas para aparcar, sobre todo agora que se van reducir, e xa se reduciron significativamente polas obras de remodelación do barrio, porque tamén se fai necesario que se habiliten novos espazos para poder aparcar. En calquera caso, remato, o rogo en sí é que se realicen esas xestións necesarias para instalar a iluminación necesaria no aparcadoiro de Altiboia, coas características que veño de explicar, para non aumentar a contaminación e para non gastar excesiva enerxía eléctrica, nada máis. Gracias, doña Navia. Contéstalle don Javier Fernández. Don Javier. Hola, boas tardes. Bos días, xa casi tardes aos compañeiros, concelleiros e concelleiras. Somos conscientes, Navia, da problemática que hai na zona, pero, hai que entender que cando fixemos estas actuacións que se fixo por parte da Xunta de Galicia foron provisionais, Nos a intención é que se licite en breve o aparcamento. Como non podía ser de outra maneira, teremos en conta o que aquí nos estás propoñendo.
É certo que se necesitan plazas, pero non como o está desenfocando, porque hai unhas plazas reservadas para os residentes e a día de hoxe non se están cubrindo todas. Entonces, bueno, decir que estamos encima da obra, estamos cos veciños e veciñas para atender as súas demandas e resolver os problemas. Esta é unha das que teremos en conta a hora de realizar en canto licitemos a obra. Nada máis. Moitas gracias, don Javier. Demos agora dous rogos coincidentes no seu obxecto, que é a senda mitolóxica do Viso. Intervén primeiro o BNG, señora San Martín. Si, ben, é un rogo que ten unha parte que todo o mundo non sabemos, de felicitación por esta senda mitolóxica do Viso, por estes novos accesos e un novo espazo de lecer, que desde logo tivo moito seguimento nestes momentos, ademais de confinamento e de pandemia por parte de composteláns e de compostelás, pero que desde a nosa perspectiva ten algunhas cuestións que compre mellorar, non? Entre elas os accesos, o que non pode ser é que, independentemente de que é lóxico que haxa outros accesos desde outras zonas e desde a aldea do Viso en particular, nos entendemos que non ten ningún sentido que haxa unha senda como esta e que estea concebida só para ir en coche. Esta senda está concebida para ir en coche, para que todo o mundo vai á Cidade da Cultura. Primeiro, está mal sinalizada, non hai maneira de saber como chegar. A min, e supoño que a todo o mundo, foi moita xente que nos preguntou como se accede, pero está feita para ir en coche. Claro, en caso de que non vayas en coche, de que queiras non ir en coche, dando un paseo e tendo a continuidade, tes que atravesar rotondas para ese acceso desde a Cidade da Cultura, rotondas que poden ter unha importante densidade de tráfico e onde, ao final, acabas saltando normas de tráfico, porque aí non hai un paso de peóns. A min dábame ganas de facer esta acción que fixemos noutras ocasións, de levar o paso de peóns pintado, poñelo e poder pasar, pero estamos nunha entrada e nunha saída dunha autoestrada. Entón, a verdade é que eu creo que isto hai que solucionalo, hai que mirar como se pode facer para esa sinalización, humanización e seguranza viaria nos accesos, sin ninguna dúbida, e logo hai que ir vendo, eu creo que hai algunha outra cuestión que ten que ver coa representación, co que son as lendas e tal, que son cuestións igual de carácter menor, pero hai outras que sí que son importantes tamén, como si se consolida como un lugar de paseo e de lecer, pensar, eso xa valorar de cara ao futuro, nalgúna infraestructura armónica e respetuosa que a contorna, como que pode haber no Pedroso, por exemplo, que facilite uns aseos públicos e un espazo de parada. Moitas grazas, doña Goretti, por Compostela Aberta. Quen vai intervir? Don Xan Duro. Don Xan. Bo día a todos, gracias, señor alcalde. Bo día, compañeiros e compañeiras. Abondando no que comentaba o BNG no seu rogo, nos nesa iniciativa que é o roteiro mitolóxico, que ven completar un pouco os primeiros pasos que se deron de acondicionamento do Monteviso no noso mandato, detectamos tres eivas que poden agravarse co tempo. Unha, coincidindo co BNG, o tema de sinalización do inicio da rota, incluso o acceso desde a aldea do Viso, sería importante sinalizalo para dar esa saída peonil a xente da zona. Logo sí que detectamos que pode haber un problema de escorrentía co paso do tempo, porque evidentemente son pendentes moi acusadas e non sei se a solución que se escolleu para canalizar esa escorrentía vai ser suficiente, algo que cumpriría revisar. E o que creo que é máis importante é a opción que se elixiu de facer un pequeno aparcamento xusto ao pé da ruta, no canto de facilitar acceso, nos pensamos que vai acabar impedindo, porque ao ser moi poucas prazas de aparcamento, xera un tráfico parásito que vai a ver se hai praza, recúa cando non hai, empregando o mesmo camiño que empregan os peóns. Cando non atopan praza, a xente incívica aparca onde lle cadra, creando rodeiras sobre os espazos verdes que se prepararon ali, e convertindo os camiños ao final en verdadeiras lameiras. Nos creemos que se debe contemplar como aparcamento de orixen o da Cidade da Cultura. Son plazas suficientes para atender isto, o que evidentemente, como tamén sinalou o BNG, hai o tema da rotonda de acceso a AP9, que xera ou pode chegar a xerar un conflito entre peóns e ciclistas. Por iso propoñemos buscar
solucións técnicas que solucionen ou que contribuan a solucionar as correntías, evidentemente reforzar a sinaléctica e logo ver posibles solucións para habilitar un camiño seguro desde o Parquedoiro da Cidade de Cultura até o pé da senda que unha vez feito permita eliminar ese mini aparcadoiro de superficie no monte que realmente entendemos que vai xerar moitos problemas a futuro. Grazas. Moitas grazas a vostedes. Contéstalles doña Mila Castro. Moitas grazas, señor alcalde. Bo día a todos e a todas, compañeiras de corporación. Un saúdo tamén especial para David Rouco, traballador da empresa Freire, que interviu neste pleno ao inicio. Bueno, como tiven ocasión de facer unha andaina hai unhas semanas compartida con compañeiras e compañeiros de corporación, pois non podo máis que estar de acordo nas cousas que se dicen nestes dous rogos, e por iso estamos traballando nas peticións que se nos fan dendeles. Tendo en conta, efectivamente, a afluencia masiva da veciñanza ao entorno do Monte Viso por mor do éxito de poñer en marcha a senda mitolóxica, a seguridade para o acceso á súa contorna é algo prioritario para nós e por iso estamos traballando neste tema. Como vial do que estamos falando dende a Cidade da Cultura e de Fomento, dicir que xa mantivemos unha reunión e conversas con Fomento que vai a elaborar un proxecto para a construción da beira rúa que fará que a seguridade das veciñas e dos veciños que decidan ir a pé dende o centro da cidade este garantida. En canto se nos presente este proxecto, manteremos unha xuntanza a tres bandas, Fomento, Concello e tamén Cidade da Cultura, para que finalmente se leve a cabo a realización deste acceso. Tamén consideramos acaído que se mellore a sinaléctica e tamén estamos a procura de facelo. E logo decir que desde o Servizo Municipal de Parques e Xardíns farémonos cargos neste primeiro momento de atender as deficiencias que presenta o terreo por mor das escorrentías que falaba o compañeiro Xanduro. E en canto á zona de estacionamento, que tamén el facía referencia, o pé da senda, pois estamos barallando outras posibilidades que permitan evitar eses conflictos que agora se producen entre os peóns e os vehículos. Máis nada, moitas grazas. Moitas grazas a vostede. Temos o seguinte rogo que é formulado polo Partido Popular sobre plazas de aparcamento na Rúa do Hórreo. Doña María Castelao. Moitas grazas, alcalde, bons días de novo. Vou a ser moi breve. Despois de coñecer o proxecto de reorganización da zona do Hórreo no entorno da estación, queríamos coñecer ou pedir que o Goberno leve a cabo unha pequena modificación e inclúa no proxecto polo menos dúas prazas de aparcamento exprés para persoas con mobilidade reducida, persoas maiores que acuden diariamente ao Centro de Saúde Concepción Arenal. No entorno do centro non hai agora mesmo ningunha praza reservada para este fin, tan só hai unha destinada a ambulancias. Calquera persoa que ten que acudir ao centro, derivada moitas veces do Departamento de Traumatoloxía do Hospital Clínico ou de Plástica, outras ou persoas que contan con outras doenzas ou que simplemente a súa idade lles impide acudir andando ao centro, vense na obrigatoriedade de parar ou no medio da rúa ou nas prazas que non están habilitadas para iso e arriesgarse a que incluso os multen. Entón, nós solicitamos que nese proxecto se inclúan polo menos dúas prazas de aparcamento exprés para o uso das persoas que acuden ao Centro Concepción Arenal. Moitas grazas. Grazas. Doña María, contéstalle don Gonzalo Muiños. De novo, a todas, en sí, non vamos considerar, neste caso, esta chega por parte do Partido Popular aí na Rúa do Hórreo, pero sí o compromiso que hai, porque realmente é unha necesidade que nos vai facer falla, neste caso, todas as distintas interseccións para as paradas de autobuses, pero sí que vamos a estudar
esas prazas express na propia rúa de Santiago León e Caracas, porque realmente somos todos conscientes de que sí que é unha necesidade, entonces revisaremos en sí tanto parada de autobús, a parada que hai para ambulancias e tamén para poder habilitar neste caso dúas prazas para este aparcamento express na propia rúa de onde está o centro de saúde. Gracias, don Gonzalo. Temos o seguinte rogo que é formulado tamén polo Partido Popular sobre os proxectos de peonalización. Doña María Castelao. Doña María. Sí, alcalde, bueno, nos no anterior pleno traíamos unha pregunta tamén relativa a esta cuestión, a cuestión das peatonalizacións, preguntando por cales iban a ser as futuras actuacións do goberno, se iba a peatonalizar en Navidad, cales eran os resultados das peatonalizacións durante os meses do estado de alarma con posterioridade. O que vemos é que o resultado das peatonalizacións non é o desexado, as queixas por parte dos comerciantes da Praza de Abasto, dos pais de Abastos, dos pais e nais do colexio do entorno de Mazarelos, foron traídas a este pleno con anterioridade e o mesmo ocorre tamén coas peatonalizacións do Ensanche que nos, de alguna forma xa tiñamos advertido e unha vez rematado o período de Nadal os comerciantes e tamén os residentes no Ensanche tenense queixado sobre os resultados desta peatonalización porque nin tivo beneficio no comercio e tamén supuxo inconvenientes para os propios residentes porque eu gustaríame tamén facer un inciso e comentar que durante o proceso de peatonalización de Xeneral Pardiñas tomamos decisións que non se tiñan anunciado, como era a peatonalización por tramos que nin estaba indicada nin se anunciou por parte do Concello. A Policía Municipal paraba os veciños que discurrían pola rúa sendo residentes desa rúa porque eles indicaban que non era o seu tramo correspondente. Era canto menos sorprendente porque non estaba nin indicado na señalización nin tampouco se anunciou. Entón, nós o que solicitamos neste rogo é que daqui en diante, cando se vai a cometer procesos deste tipo, se teña maior sensibilidade e se converse, se leven a cabo consultas cos axentes implicados, especialmente co comercio e cos residentes das zonas que vayan a ser obxecto destas medidas, porque entendemos que non se fixo así e agora os resultados e as críticas están aí. Moitas grazas. Grazas, doña María. Don Gonzalo. Sí, bo día de novo. Vamos ir por partes, neste caso por Mazarelos. Coido que no mes de xuño máis proceso en sí de diálogo neste caso que a representación en sí que temos todos os grupos municipais, porque en sí estamos representando a todos os cidadáns. Aquí houve unha proposta neste caso de Compostela Aberta onde todos votaron a favor excepto o noso grupo porque o vimos como oportunismo político polo tema da peatonalización de Mazarelos. No momento que houve unhas queixas por parte de algúns paisnais, aquí parece que se mudou neste caso o proceso de peatonalización de Mazarelos. Solamente quería decir un dato, sobre todo por aí, púsose un medidor, realmente aí todos queremos, ademais, me parece que, sobre todo, defender o noso patrimonio, non? E, sobre todo, esa porta histórica que hai. Houve días de que pasaron máis de 3.000 coches, máis de 3.000 vehículos por esa porta. Ora, isto, neste caso, está un pouco máis controlado, a media son 1.200 coches, 1.200 vehículos, o cal xa unha baixada importante, pero non deixa de ser un número grande de vehículos que está a pasar, non? Respecto, neste caso, a peatonalización do Ensanche, coido que sí que se anunciou de que se iba a facer, neste caso, dúas rúas que era completo durante o período de Nadal, como foi Xeneral Pardiñas e Alfredo Brañas. Cabe salientar que neste caso o problema en Alfredo Brañas, si por parte do comercio é que si realmente para ter que comprar ou mercar unha
paralización neste caso de mobilidade, o que tamén fixo moito pois que a xente non se pudera desplazar ni mercarne no pequeno comercio. E con respecto, obviamente, pois os residentes sí que estaba máis que anunciado que, obviamente, sí que estaba, que era todo o tramo de General Pardiñas e que, obviamente, eles podían entrar e sair, por eso eran residentes, neste caso, pois os seus garaxes, sí que estaba. Así estaba no bando, María. Gracias, don Gonzalo. Pasamos a seguinte rogo tamén do Partido Popular relativo á necesidade de mellorar as dotacións públicas na zona de Santa Marta. No, toquelle perfectamente, moi ben. Ten a palabra. Gracias. Buenos días, alcalde, compañeros, y gracias a David Rouco por acompañarnos hoy, trabajador de la empresa Freire. Antes de nada, quería comentar que onte mandaronme fotos do derribo das casas de ocupas en fronte do colexio Quiroga Palacios. Onte tamén constame que aumentou a presencia policial. Falei coa directora do colexio, falei con pais, con veciños da zona, e onte parece que xa empezaron a cambiar as cousas, o cal tamén quero dar as gracias. Eso non quita que é unha zona moi importante de expansión da cidade de Santiago, con moita xente xove, moitos matrimonios, moitos rapaces, e por eso quero seguir dando a lata e vou expoñer os motivos do meu roubo. Durante o ano pasado, este grupo presentou 2 iniciativas ante o Pleno para mellorar as dotacións e os servizos do Concello na zona de Santa Marta. A primeira centrábase na deficiencia de equipamentos públicos de áreas de lecer e a adaptación dos seus servicios ás necesidades dunha veciñanza que con insistencia veñen reclamando a atención que poña fin ás súas carencias. Aludíamos, entre outras, a mellora das papeleiras, a renovación dos colectores do lixo, o pulido dos bordes das beiras rúas, que aínda seguen a ocasionar danos nas rodas dos vehículos e supoñen un potencial perigo para as persoas. Daquela, no pleno do mes de xaneiro de 2020, o concelleiro de Barrios e Obras anunciaba a intención de actuar. Todavía seguen a esperar os veciños. Posteriormente, no pleno de xuño de 2020, fixemos unha pregunta ao pleno ante as continuas queixas, porque estaba todavía sen arreglar, da vecinanza pola maleza existente en algunhas zonas, acumulación de lixo producida e de forma especial nos fines de semana no tramo da Avenida da Liberdade, que ademais había tamén o problema, ademais do lixo, empezou a haber problema de drogodependencias. Tamén teño no móvil fotografías destes días pasados de xiringas na beira rúa e moi próximas ao colexio Quiroga Palacio. Ben, a resposta da concelleira de Medio Ambiente foi que se ia estudiar a colocación puntual de novos colectores e unha illa soterrada. Seguimos esperando. Enero de 2020, facemos a pregunta en xullo de 2020, seguimos esperando. Como queira que, a pesar do tempo transcorrido dos anuncios do goberno, a veciñanza da zona se ia demandar as mesmas cuestións, mesmo incorporando agora a solicitude de atención ao mal estado dunha cabina telefónica pública na Avenida da Liberdade, ademais dunha maior vigilancia policial e a posible asistencia dos servicios sociales se fixese falta. Por iso o Grupo Popular fai o seguinte rogo, que por parte do correspondente órgano do Goberno Municipal xa cometan as melloras anunciadas no seu día, entre outras as referidas á mellora da limpeza, pulido dos bordes das beiras rúas, a xestión do arranxo da cabina telefónica de uso público e unha maior vigilancia policial e, se fose o caso, asistencia social conforme as reiteradas demandas da cidadanía que reside neste... Gracias, alcalde. Moitas gracias. Don Javier Fernández dá a contestación. Bueno, boas tardes de novo, compañeros e compañeiras. Nada, é certo que o ano pasado trouxeron varias propostas para o barrio de Santa Marta, como non podía ser menos, que a día de hoxe, como ben di Beatriz, se están atendendo, non? Sempre dentro das nosas posibilidades. Dicir que por parte do Departamento de Obras é certo que o ano pasado dixemos que íbamos a intentar solucionar o problema dos polidos de bordes das beiras rúas. Non é algo tan sencillo, porque tamén vos quero recordar que isto leva máis de 4 e de 8 anos. Entonces, conseguimos que unha empresa nas que está facendo as obras para a Xunta de Galicia, pois que é especialista nesto, e intentaremos meter unha partida orzamentaria nos próximos orzamentos
podedes axudar a que se poidan aprobar, bueno, esa é a intención de solucionarlo. É certo que, bueno, por parte da veciñanza non ven esa problemática tan grande de estado de abandono. Creo que nós estamos traballando en todos os barrios, como non podía ser de outra maneira, nese barrio tamén estamos a traballar. En canto á vigilancia policial, bueno, pois xa comentas tú, se acaba de incrementar a presencia na zona. En canto ás outras peticións, tanto da asistencia social como de limpeza, bueno, pois a compañeira está a buscarle solucións. Esperemos que, bueno, pois ao longo do ano, pois se vaya solucionando todo isto. Moitas gracias. No, é que non hai réplica. Vamos a ver, pasamos ao turno de preguntas, que é onde efectivamente se hai turno de réplica 3 minutos e logo turno de réplica de 1. Temos 9 preguntas. Se conseguimos axustándoos un pouco, podemos despachar todas as preguntas esta mañán e continuamos pola tarde coas mocións. Vamos a intentar a ver se é posible. A primeira é de Compostela Aberta sobre o estacionamento na cidade histórica. Don Jorge Duarte, tal vez. Don Jorge, cando queira. Don Jorge Duarte. Don Jorge Duarte non sei se hai conexión. Quito a voz, don Jorge, por favor. Señor Duarte, ¿puede dar voz a su micro? Don Xan Duro. Perfectamente. Don Xan Candoqueira. Gracias, alcalde. Me indicaron, padre. Bo día de novo. O estacionamento para residentes no casco histórico, como ben saben todos os concelleiros e concelleiras, unha das maiores dificultades que teñen todas as zonas históricas e particularmente a de Compostela é conservar a funcionalidade habitacional, que non é meros para e unha das razóns das residentes que teñen estes espazos é a carencia dos servicios e chamémoslle a das comodidades que teñen outras zonas da cidade. E se non actuamos decididamente nese fornecemento de servizos, pois vai ser moi complexo frear o devalar de despoboamento destas zonas. Un destes servicios é o aparcamento, evidentemente, o aparcamento particularmente para residentes. No pasado mandato demos un paso, eu creo que importante, en fornecer de zonas de aparcamento residentes do casco histórico, incrementando en 115 prazas entre as verdes nocturnas e verdes 24 horas a disposición da veciñanza do casco histórico. Pero é evidente que non é suficiente, deben de estar cerca das 900 tarxetas de residentes de casco históricos que hai actualmente. Entón, aínda que é inviable conseguir un número de plazas de aparcamento equivalente, sí que entendemos que pode ser posible ampliar os espazos que se poden facilitar na propia amenda ou na contorna na amenda. Entón, por iso, de aí ven esta pregunta, que medidas ten desenvolvido o goberno para atender a demanda de plazas de aparcamento dos residentes e cales ten previsto adoptar a curto e medio prazo. Grazas. Moitas grazas a vostede. Contéstalle don Gonzalo Muiños. Don Gonzalo. Estamos, pois neste caso, pois estamos estudando pois outras zonas, como ben decía aquí, neste caso o compañeiro Xan Duro, en zonas, pois, por exemplo, estamos falando de Hospitaliño, estamos falando de Loureiro, estamos falando de Sasmís, para valorar realmente incluso tamén as zonas de San Roque, para valorar pois esas distintas zonas a ver se poden habilitar para residentes do casco histórico. Eles unha demanda, porque mantivemos unha xuntanza xa con eles, unha demanda que fan e que queren para as 24 horas, eso xa é máis complicado, porque obviamente abriríamos neste caso pois un melón, por así decirlo, grande, porque todo o mundo o solicitaría, non solamente do casco histórico, sino tamén do propio ensanche.
non, pero sí que estamos a valorar pois nesas rúas a ver que solución se lle pode dar e incluso tamén valorar pois algunha serie de prazas que sexan realmente para esas 24 horas por eso, por as distintas necesidades que poida ter pois a xente do casco histórico. O que pretendemos é que todos, imagino que queremos, é que ese despoboamento pois non vaya máis, senón pois todo ao revés, non? Con distintas accións porque se están xa facendo no casco histórico, como é a instalación de fibra óptica, e o vaya que con isto tamén pois de darlle pois máis cobertura ás prazas, pois mude, pois neste caso a situación e se hacer que pois máis xente pois a vivir pois no casco histórico de Santiago. Grazas. Grazas a vostede, señor Duro, ten un minuto de réplica. Que a pesar que sí que é certo que unha vez que implantas unha medida favorecedora de aparcamento nunha zona da cidade, pois hai outras zonas da cidade que o demandan, eu creo que é entendible que o casco histórico en sí ten unhas peculiaridades que é fácil revertir. Grazas, don Xanduro. Contestación, don Gonzalo. Don Gonzalo. Sí, sí. Moitas grazas. Hai outra pregunta do Partido Popular sobre os estudios de tráfico no contorno da intermodal. Doña María Castelao. Intermodal está claro que vai a supoñer un cambio importante no seu entorno, a súa posta en funcionamento, a reurbanización da Rúa Clara Campoamor e tamén a que falábamos antes do Orre, pois encárgase o Concello de realizala e o Concello quen a executa. Entón, nos consideramos que pois o cambio de velocidade de Clara Campoamor de 50 a 30 km por hora, igual que a reducción dos carrís, a incorporación dos autobuses a esa circulación e tamén das persoas que vayan á propia estación, igual que a reducción de 10 km por hora no ámbito do Orre e a convivencia dos vehículos cos peóns van a supoñer, pois entendemos que un cambio importante na circulación dos vehículos nese ámbito. E tamén, non só no propio ámbito da estación, senón que tamén que aí se reorganice o tráfico leva unhas consecuencias no resto da cidade. Por iso nos queremos preguntar ao Goberno se ten realizado estudios de tráfico, estudios prospectivos respecto das consecuencias que van a ter estas actuacións no tráfico non só do ámbito, como dicía, senón no tráfico de toda a cidade. Nada máis, moitas grazas. Gracias, doña María. Contesta de don Javier Ramos. Non sei se... No, eu tampouco. Don Javier... Sí, señor. É que non descoitaba, señor alcalde, non descoitaba. Bueno, bo día de novo, señores compañeiros. En relación á reurbanización da Rúa Clara Campoamor, teño que sinalar que para a redacción do proxecto dispuxo do estudio de tráfico da Xunta de Galicia feito no seu momento para a redacción do proxecto da nova estación da Intermodal que se realizou a través da empresa IDOM. Posteriormente, o proxecto xa definido, dispoñemos do estudio de tráfico para o proxecto de urbanización da Rúa Clara Campoamor, que foi elaborado pola empresa TEMA, enxeñería que modeliza a nova situación.
está a vosa disposición, tanto que iba de solicitalo, me parece que eso fixemos chegar. É dicir que a recolocación da nova estación de autobuses na Rúa Clara Campoamor e as súas modificacións no viario desta rúa. Estas modificacións consisten na incorporación dun carril bus taxi, un carril bici e reducir un carril por sentido da circulación de coches e a semaforización do acceso e saída de autobuses da estación. Desta análisis se deduxo que a situación futura será similar á situación que existía no seu estado previo. É dicir, a conclusión dos técnicos e técnica é que a situación actual en hora punta de mañán non se verá afectada pola reurbanización nin pola implantación da estación de autobuses. Con todo, en hora punta de tarde, na rúa de Clara Campoamor, se observa un cambio do nivel de servicio existente debido á disminución de carrils e implantación do carril bus. Este cambio no nivel de servicio non vai a supor un aumento do tempo de demora en parada de máis de 22 a 98 segundos. En canto á nova proposta de reurbanización da Rúa Dorre, o objetivo da intervención é a reordenación da rúa deste ámbito fronte á estación da Intermodal para adaptar esta rúa aos novos usos e fluxos da circulación, tanto de vehículos como de peonís. Está de maneira coordinada e coherente co que é a estación intermodal e de acordo un pouco tamén cos criterios que nos marca a propia Xunta de Galicia. E as modificacións reais que se propoñen no vial o podríamos enfocar en dúas fases, como así está previsto. Na primeira fase é a formalización da plaza coa coexistencia de vehículos peós na fronte de acceso a Intermodal. En este caso trátase dun proxecto finalizado e que xa está aprobado. E na segunda fase, que é este documento está definido a nivel de anteproxecto, pero non é parte do proxecto actual. Por tanto, a intervención frente á estación intermodal na fase 1 non supón unha alteración do tráfico, pasará o mismo volumen de tráfico que a toda hora. Pola nosa opinión, non se considera, por parte dos técnicos, non consideran para esta intervención un estudio de tráfico, si se considera para a segunda fase, e así o faramos. Gracias, don Javier. Turno de réplica, perdón. Sorprendida porque primeiro que considere o concelleiro que esa actuación non vai a supoñer ningún cambio no tráfico e que se vai a manter o mesmo fluxo de tráfico. O fluxo de tráfico non se vai a manter igual simplemente pola limitación de kilometraxe, que eu non sei se probou vostede a ir a 10 km por hora co seu coche ou co coche do servizo, porque é prácticamente imposible. E sobre todo tamén considerar a convivencia cos peatóns. O fluxo de tráfico non vai a ser igual. E que consecuencias vai a ter isto nas rúas do ensanche ou nas rúas do contorno? É unha das únicas saídas que ten a cidade hacia o sur, moi empregada, unha zona que ademais todos sabemos na que confluen moitos vehículos, moitos días de tráfico. Ahora, lamentablemente este ano non o vivimos, pero todos sabemos que é unha zona con atascos e aglomeracións de vehículos diarias. Sorprende que o goberno non teña feito un estudio, sobre todo cos cambios que sí que van a ter unha repercusión. Eu espero non ter que vir a recordarlle isto cando se poña en funcionamento, cando se execute esa reurbanización e se fagan todos eses cambios. Sorpréndenos, a verdade. Revisaremos entón o estudio de Clara Campoamor, pero entendemos que para o grupo tamén era Doña María. Gracias, Beña. Don Javier, turno de réplica. María, non é un capricho do concelleiro que non queira facer un estudio, como comprenderás, vale? Nos, efectivamente, fixemos algún, pero xa a nivel de todas as obras que se acometen na cidade, continuaremos, porque creo que o mellor que podemos facer é planificar as obras,
pero se os técnicos non o consideran neste primer momento, pois como comprenderás non o vou eu a decidir. A nosa intención é que se utilice o túnel, o sea, a cidade, a importancia que ten a cidade é que se sean para os peatóns. Entonces, bueno, é certo que nestes momentos non hai un tráfico tan intenso, bueno, eu espero que o que se trate de ser a cidade que sexa máis peatonal e que os cidadáns pois que utilicen que caminen e que non utilicen tanto o coche. Ese é o noso objetivo e bueno, estamos a disposición do que os técnicos nos digan e decidiremos. Gracias, don Javier. Pasamos á seguinte pregunta, que é a formulada tamén polo Partido Popular, relativo á demora na licitación do tramo de Vía Verde de Santiago a Oroso. Dona Ana Sabel. Doña Ana, cando queira. Bo día, señor alcalde. Gracias aos traballadores tamén e mostrar a solidariedade con estes traballadores non subrogados da liña do bus de Santiago hasta o aeroporto. Queremos tamén dar as gracias polo apoio e os veciños que están neste momento conectados e que van a ser afectados nun futuro pola Vía Verde. Esta pregunta que facemos ven ao carón de que no próximo mes de febreiro vai facer xa un ano que o goberno local, ante a resposta dunha pregunta por escrito deste tempo municipal, manifestaba que o proxecto da Vía Verde entre Santiago e Cerceda estaba redactado, quero recordar que foi realizado pola Fundación de Ferrocarrís Españois e que estaba pendente de aprobación do proxecto pola Xunta de Goberno local. Tras esta aprobación, según manifestaba esa resposta escrita, o proxecto sería remitido á Deputación, establecéndose o cronograma da execución da obra. E que a previsión para os retrasos que poidan ocorrer na tramitación ou execución é que a infraestructura estea operativa dentro do ano. A aprobación do proxecto pola Xunta de Goberno produciuse poucos días despois desta resposta, concretamente o 15 de febreiro de 2020, sen que ata agora teñamos coñecemento de ningún paso dado polo Concello local en relación con este proxecto. Pasado o mes de outubro, nunha reunión entre o presidente da Deputación da Coruña e os representantes dos concellos de Oroso, Cerceda, Ordes e Tordoia, informouse que a construción da Vía Verde de Santiago e Cerceda de 36,5 km estaba a cometer por fases. As correspondentes tramos entre Oroso e Cerceda estaban co seu procedimento de licitación en marcha, tendo recibido 126 ofertas. Hai algo máis dun mes, a mediados de decembro, na presentación de diferentes proxectos, o presidente da Deputación volvía a anunciar que o organismo provincial xa tiña avanzado o proceso de contratación da Vía Verde, correspondente a Oroso, Ordes, Tordoia e Cerceda, cun investimento superior a 1,9 millóns de euros, prevéndose a adxudicación destes tramos nas próximas semanas, o que permitiría comenzar a execución das obras no comezos de 2021. Nada se informou en relación co tramo Santiago-Oroso. Neste termo, queremos fazer a seguinte pregunta. En que situación se atopa a tramitación do proxecto de Vía Verde de Santiago e Oroso? Cales son os motivos pola que a súa tramitación se realiza de forma diferente ao resto dos tramos entre Oroso e Cerceda? E que previsións ten o goberno local para a licitación e execución das obras no termo municipal? Moitas gracias. Moitas grazas, doña Ana. Contéstalle doña Mira Castro. Grazas, señor alcalde. Efectivamente, o relato que se fai na exposición de motivos é así. Vai facer un ano da pregunta do Partido Popular por parte da compañeira María Antón sobre a Vía Verde, onde nos anunciábamos que aprobaríamos o proxecto en Xunta de Goberno para remitilo posteriormente á Deputación da Coruña. E así o fixemos, pero que tamén dixen daquela nesa pregunta, cando o fixen por escrito, foi que o tramo que dependía deste Concello non tiña achega económica europea. Nestes momentos, a proposta do tramo de Santiago da obra da Vía Verde está na Deputación da Coruña e a finalidade é que se poida facer coa subvención FEDER ao Instituto para a Diversificación e Aforro Enerxético, o IDAE, na súa convocatoria de subvencións a proxectos singulares de entidades locais
que favorezan o paso a unha economía baixa en carbono no marco dese programa operativo de crecemento sustentable. Como ben sabe vostede tamén, a convocatoria inicial do IDAE pois presentou algúns problemas de partida que nos afectaron a nós e que inicialmente estaba destinada a concellos de menos de 20.000 habitantes, algo que despois se cambiou, e tamén que a disponibilidade dos fondos era limitada, dando a asignación das subvencións iba a se realizar por orde de prelación á presentación da solicitude. E precisamente por la razón que indiquei de que estas axudas estaban destinadas inicialmente a concellos de menos de 20.000 habitantes, a Deputación da Coruña non incluía inicialmente o tramo de Santiago no grupo de solicitudes presentadas no IDAE. Polo tanto, en resumo, eu teño que decir neste momento que o Concello de Santiago ten como interlocutor ante o IDAE a Deputación para todas as xestións correspondientes á solicitude desta subvención que se realizou e para a execución deste proxecto. E poñerá en coñecemento deste Concello, a medida que pase o tempo, toda a información relacionada coa execución da inversión programada. En todo caso, e con todas as cautelas, estamos á espera do resultado desa solicitude para programar, según o resultado da mesma, a realización da obra. E xa por último decir que efectivamente é un ano, pero que o proxecto constructivo cando este aprobado e presentado, o prazo de execución é de un ano. Mais nada. Gracias. Grazas a vostede. Doña Ana Sabel, un minuto de réplica. Gracias, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, quero mostrar a miña sorpresa de que nos excusemos no tema da Deputación, cando estamos falando de Santiago Compostela, que debería de ser a cabeza motora dese tren, ao final desa vía verde. Que nos excusemos neso de que ten que ser a Diputación a que ten que levar a voz cantante no punto de vista económico, cando de todos é coñecido que o Concello de Santiago ten un remanente de 17 millóns de euros. Entonces, creo que son excusas baratas. En todo caso, os veciños están moi preocupados porque están vendo na prensa todos os días o pulo que se lle dá por parte do Concello de Oroso e o resto dos concellos, que son concellos menores, e Santiago seguimos a perder ocasións e bueno, máis que nada, pues, mostrar esa sorpresa, ¿no? Pero espero que se poñan ao tanto e ao día e que se esté detrás da Diputación entonces para que isto solucione con exilidade. Moitas gracias. Moitas grazas a vostede. Doña Mila. Grazas, señor alcalde. Non se trata de saber quen é a cabeza da máquina do tren. Aquí trátase de que, efectivamente, este Concello ten un acordo de colaboración e unhos compromisos que se adquiriu ca Diputación, uns e outros temos as nosas obrigas. En este momento, xa digo, a Diputación da Coruña comprometeuse con este Concello para colaborar con nós, para presentar esta petición de axudas frente ao IDAE, e o Concello de Santiago pois acolleuse a ese acordo e neso estamos traballando. Mais nada. Moitas gracias, doña Mila. A seguinte pregunta é formulada polo Grupo Popular sobre o transporte ao aeroporto de Lavacolla. Don Alejandro. Gracias, alcalde, de nuevo. Bueno, como ya se comentó anteriormente al inicio del pleno, desde finales de diciembre del año pasado, el servicio del aeropuerto, desde el centro de la ciudad del aeropuerto, pues ya lo está gestionando el Ayuntamiento de Santiago y está integrado pues en la línea 6 y se le ha confiado pues al operador principal del transporte urbano, ¿no? Lo que sucede es que la solución que se ha adoptado pues no ha dejado de generar pues incomodidades y contratiempos de diversa naturaleza. Para empezar, bueno, pues se alude pues a una falta de espacio específico pues para las maletas en algunos autobuses, se alude también pues al adelanto de lo que es el horario, se alude también pues al retraso en las frecuencias e incluso pues también pues a la falta de previsión en lo que tiene que ver con la reducción de la capacidad condicionada por el tema del
el COVID, ¿no? A todo esto, los autobuses que están operando el servicio, pues parece que son de colores diversos. Incluso el otro día en la radio creo que el señor alcalde, bueno, creo no, yo le escuché y dijo que le parecía que había un autobús azul. Bueno, la verdad es que, alcalde, es que siendo el mismo operador, otra cosa es que hablásemos de los 4 operadores complementarios, yo creo que los colores se deberían de homogeneizar, no solamente por una cuestión de imagen, ¿no?, y de imagen pública y corporativa, sino también por una cuestión de orientación, pues, para los propios usuarios, y no es una cuestión menor, ¿no? Al final, la ciudad de Santiago se está convirtiendo en un cementerio de autobuses. En fin, a la vista de todas estas incomodidades y de contratiempos, lo que cabe es preguntar, bueno, pues qué actuaciones tiene previsto acometer, pues, el Concello, el departamento correspondiente, y sobre todo, pues, en qué plazo, pues, para solucionar estas deficiencias. Nada más, gracias. Gracias, don Alejandro. Don Gonzalo Muñoz. Sí, que tal? Bo día, boa tarde de novo a todos. Sí, a anterior empresa responsable en si do servicio pois tiña programadas 37 expedicións. Neste caso, pois agora, pois de luns a vernes, pois están facendo 49 expedicións, os sábados 42, domingos e festivos 33. Neste caso, pois tamén mudou o horario, cos servizos de destino aeroporto a liña Freire, que eran 33 expedicións neste caso, porque últimamente por reducción neste caso obviamente no aeroporto por número de viaxeiros, obviamente rebaixou a 33. Aquí de luns a venres síguense con as 49, a derradeira saída son as 22:20, que a anterior empresa era as 22 horas, o sábado son 42 expedicións, a derradeira saída mantense igual que co anterior prestatario, o sea, as 22 horas, e os domingos e festivos pois son 33 a esa hora. Respecto á puntualidade, pois eso, pideuse un informe, neste caso, pois a operadora, en si, pois os datos que temos son servicios puntuais ou con lixeiro adianto 96,68%, entre 5 e 8 minutos de retraso 2,49%, servicios con máis de 8 minutos de retraso 0,83%. Tal como decimos nestes datos, o grau en sí de expedicións e cobertura mellora, e con respecto a restriccións, obviamente, de aforo, pois se está as impostas pola Xunta de Galicia. Podíamos, ainda que non se ve porque son datos, pero calquer día podes acercar polo meu despacho e realmente vai ver, neste caso, todos os datos, número de viaxeiros en cada parada, do fago a chegar, porque realmente tive que quitar, neste caso, as gafas para velo e decirlo, así pode comprobar vostede, si tanto o número de expedicións, o número de viaxeiros que este a viaxar. E con respecto aos autobuses, decir que, obviamente, isto é unha situación temporal, que xa cando saquemos, obviamente, o novo pliego, como vais ter esa línea, ademais, do aeroporto, o compromiso é que teñense que, neste caso, mudar toda a frota de autobuses, que consideramos que é totalmente necesario, é algo que nos están a reclamar toda a veciñanza. Gracias, don Alejandro. Sí, gracias. Obviamente no se trata de una línea cualquiera, ¿no? Sin con ello, digamos, restar consideración a la importancia que tienen el resto de las líneas urbanas, pero esta no deja de ser una línea estratégica. Ahora, bueno, en fin, no plantea a lo mejor un problema tan grave como el que él planteará en el momento en que se normalice toda la movilidad de pasajeros, pero no es una línea cualquiera y es una línea en la que hay que prestar atención. Entiendo que me confirma don Gonzalo que no es una leyenda urbana lo de que no hay espacio para las maletas. Lo digo porque el alcalde el otro día decía que sí, que vio pasar un autobús azul, que les pareció que tenía espacio. Sería bueno saberlo o no saberlo. Pero en todo caso, con independencia de que me despeje o no la duda sobre la leyenda urbana, yo lo que sí quisiera saber es cuándo, en fin, se va a poder prestar el servicio con unas condiciones adecuadas en cuanto a lo que es el parque, digamos, móvil de los autobuses, una mejora de las frecuencias. En definitiva, si nos puede aportar un poquito de luz sobre los plazos. No sé si lo recuerda, de esa licitación de autobuses que tenemos pendiente desde hace 5 años. Nada más, gracias. Muy bien, don Alejandro.
Non pode usted resistirse, don Gonzalo. Non é lenda urbana, sí que hai espazo obviamente para as maletas. O mellor distinto e diferente dos anteriores autobuses, pois os autobuses son exclusivos en sí que estaban prestando servicio nos outros aeroportos, así que teñen servicio para as maletas. Respecto a outra pregunta, obviamente, é por experiencia, non vou dicir prazos, porque basta que digan os prazos para que non se cumplan, non? Pero sí que estamos traballando, obviamente, para que salgan canto antes os pliegos. Me din que o expediente entraba hoxe a informe da intervención, pero aí estamos á espera. É como estar en capilla, máis ou menos. En fin, moitas gracias. Pasamos á pregunta seguinte, que é sobre axudas ao sector hostaleiro, que a formula o BNG. Doña Goretti San Martín, ten a palabra. Sí, do que se trata é de continuar afundando en axudas que son necesarias para o sector hosteleiro. Todas as que fagamos pois serán poucas nestes momentos. Despois do tema da exención de terrazas para 2021, ao final, despois de bastante pelexar, porque non quería inicialmente, pois este Concello posibilitou que houvese espazos ampliados para que bares, cafeterías e restaurantes puidesen poñer as terrazas mesmo en prazas de aparcadoiro, cando eran pois eso, poucas prazas de aparcadoiro nas inmediacións dos establezamentos. O tema é que esa previsión é até o 5 de abril. Claro, inicio da primavera, probablemente cando ainda sexa moi no inicio da recuperación, o lóxico parecería que estas prazas se poidesen utilizar ao longo de todo o ano, polo menos, desde logo, durante toda a etapa de verán, que é unha etapa en que se imos a ir mellor, que esperemos, pois podería aproveitar algo a hostelería o seu uso. Entón, a pregunta é clara, pois, si ten previsto ampliar este uso, até cando, e, por outro lado, xa que falamos de axudas á hostelería, pois que cantidade pensa habilitar o goberno local para novas axudas para o sector hosteleiro en 2021, sen ter en conta as axudas que quedaron pendentes xa e que xa dixeron dúas veces o diñeiro que ia vir da Deputación e que xa nomearon en dúas ocasións distintas. Que cantidade pensan habilitar tamén nos orzamentos de 2021 para novas axudas ao sector hosteleiro? Moitas grazas, don Xendo Guinarte. Sí, bueno, bos días ou boas tardes de novo. Con relación á primeira pregunta, efectivamente, como ben di na exposición de motivos a persoa que formula a pregunta, doña Goretti, o Goberno Municipal acordou a exención da taxa de ocupación de vía pública de terrazas xa para todo o ano 21 e unhas medidas extraordinarias de ocupación ata unha data determinada, que era a que aí se reflicte, principios de abril. A nosa idea, por suposto, é manter tamén esa excepcionalidade da ocupación durante todo o tempo no que aínda haxa unha situación de non normalidade ou de, en fin, restriccións de calquera xeito á actividade e, por tanto, en fin, desgraciadamente é moi previsible que haxa que prolongar tamén esa situación, pois probablemente hasta, en fin, non sei se todo o ano 21 ou polo menos hasta moi entrado o ano 21, non? É verdade que os establecementos que ten terraza, en fin, gozan dunha, en fin, pingüe ventaxa comparativa respecto aos que non ten, porque polo menos algunha actividade poden desenvolver, pero eso non pode ser óbice para non facilitarlle na medida do posible, en fin, a explotación nas mellores condicións posibles da súa actividade, polo que probablemente non só o tema da ampliación dos espazos, senón tamén o tema das estufas e da posibilidade de poñer elementos delimitadores dos espazos sexan prorrogados tamén, non? E polo que respecta á segunda pregunta, bueno, obviamente será este pleno municipal cando aprobe o orzamento quen determine a cantidade que se adicará a esas finalidades. Eu diría tamén, aínda que obviamente entendo esa en fin, esa priorización ou esa focalización no tema da hostelería, pero non é só hostelería, tamén é comercio, tamén é cultura,
o comercio agora mesmo, por exemplo, obviamente non está pechado como a hostelería, pero está nunha situación, en fin, dunha afectación gravísima da súa capacidade de negocio polas restriccións da mobilidade, polas restriccións dos horarios. Nos inicialmente pensamos no mes de abril sacar unha convocatoria que non baixará, penso, do 1,5 millón de euros, pero que pode ir máis alá en función tamén de algo que será unha moción que despois aprobaremos formalmente, aínda que xa asinamos os portavoces, que ten que ver a posibilidade de que se aprobe ou se acorde un verdadeiro plan de rescate da hostelería no que participen outras administracións tamén. Nos parecenos razonable esa exixencia que se puxo enriba da mesa do 1% dos orzamentos. Confiamos en que outras administracións tamén o acheguen, pero en todo caso nos cumpliremos. Moitas gracias. Gracias. Doña Goretti. Sí, independentemente desa proposta, é certo que o BNG inicialmente lanzou a respecto de que a hostelería, o lóxico sería esa posibilidade de porcentualmente cada administración que puxese a porcentaxe correspondente segundo os ingresos, e é lóxico que é distinto os ingresos que ten a Xunta dos ingresos que teñen os concellos e as propias deputacións. Independentemente diso, eu fago esta pregunta porque vostedes xa anunciaron públicamente que ia haber e que ian ter unha nova convocatoria e máis ou menos. Entón, eu xa quero tamén comentar, pareceme escasa que, independentemente desa outra cuestión da axuda, a través desa axuda que farán probablemente Xunta, Deputacións e Concellos, esperemos que saia adiante, pareceme pouco escaso ese 1,5 millón de euros, tendo en conta que dese 1,5 millón de euros entendo que 1 millón é o que pon a Deputación e sería medio millón de euros o que poría o Concello de Santiago de Compostela. Eu creo que tendo en conta o tempo que vai estar pechada a hostelería, falando, porque claro, non sei se fala únicamente eso para o sector hosteleiro e a parte independentemente o de comercio, turismo e cultura, pero eu creo que nós temos que ir a cantidades superiores, desde logo que non baixasen como foron as últimas axudas dunha cantidade de 5 millóns de euros. Eu simplemente poño enriba da mesa que me parece son unhas previsións pequenas para o que pode facer un concello como de Santiago co superávit que ten. Moitas gracias, doña Goretti. Sí, moi brevemente. Bueno, eu entendo que pareza escasa ou que se considere escasa. Eu podería aceptar esa consideración, pero, claro, cada administración ten que achegar en función das súas disponibilidades. Evidentemente, nós temos a hostelería máis perto do que a ten outras administracións que, en fin, hipotéticamente poderían tomar as decisións dende outro lugar xeográfico, pero o lóxico é que as administracións cada unha achegue recursos en función das súas capacidades. Eu sei que o grupo da señora San Martín participou na Deputación da Coruña deste proxecto, eu comparte e creo que debemos traballar para que sea unha realidade. En todo caso, o Goberno Municipal poñerá enriba da mesa todos os recursos que razonablemente sexa posible. Gracias. Auséntome un momento deste pleno para atender a unha conferencia telemática justamente sobre esta cuestión. Presidía o pleno o concelleiro Sindo Guinarte e a nosa intención sería acabar o capítulo de preguntas esta mañán e poder empezar co de mocións pola tarde, se lles parece ben. Moitas gracias. Bueno, continuamos entonces. Vamos a ver, eu non teño práctica no funcionamento deste trebello, pero vou en todo caso, cronometrar máis ou menos o tempo, contando coa bondade dos señores concelleiros e concelleiras no cumprimento dos límites establecidos. Bueno, a seguinte pregunta é do BNG
sobre a instalación de novos colectores de recollida selectiva de residuos na rúa SD Compostela. Navia. Sí, moitas grazas. Unha pregunta sobre lixo que son xa bastante habituais. De feito, nos últimos tempos no grupo do BNG estamos recibindo unha cantidade inxente de queixas relacionadas coa limpeza viaria e co lixo e os residuos, que tamén se manifestan, por suposto, nas queixas presentadas no propio Concello e que, bueno, das que temos falado moito. E unha en particular que traemos nesta ocasión en forma de pregunta é precisamente esta, da zona de San Lázaro. Desde hai uns meses os colectores non dan abasto para o lixo que se acumula e, bueno, desbordan a diario, e isto únese que a adversidade climatolóxica que tivemos nas últimas semanas fixo que se esparcera o lixo pola rúa, creando, bueno, os evidentes problemas de hixiene e limpeza. Solicitan, por tanto, do barrio que se instalen novos colectores ou que se valeiren con máis frecuencia os que hai instalados. En este sentido, no barrio hai uns colectores subterráneos que están cerrados. No seu día díxoselle a veciñanza que era por falta de demanda, por falta de poboación, cousa que, cando menos agora, non é certa, xa que entraron a vivir moitas persoas recentemente nesa rúa en concreto. Entón, bueno, temos, por tanto, problemas en todo o relativo á limpeza en xeral. Entón, queremos saber, esta é a pregunta, se ten previsto o goberno local que se instalen novos colectores de recollida selectiva de residuos nesta zona, ou abrir os subterráneos que están instalados para solucionar toda esta problemática, e se non se van a abrir, pois saber por que é isto así. E tamén aproveito a ocasión, e xa remato, para comentar que sucede o mesmo, que nos chegou unha carta ao grupo, sucede o mesmo nas rúas Salgueiriños de abaixo, onde a recollida do lixo e a limpeza das rúas non son suficientes, polo que se fai necesario o mesmo, ou que se instalen máis colectores ou que se recolla o lixo con máis frecuencia. Sabemos todos os problemas derivados do tema do contrato e demais, pero aínda así creemos que hai que buscar solucións para o inmediato, polo menos. Nada máis. Moitas grazas. Respóndelle a concelleira Mila Castro. Grazas. A ver, ben, efectivamente isto é un déjà vu. Como somos sabedores, como digo en todos os plenos, porque sempre ven ao pleno algún tema deste calado, das grandes deficiencias e fragilidades que ten neste momento o servizo de limpeza viaria e de recollida de lixo na nosa cidade. Son debilidades e deficiencias que efectivamente, tamén o repito en todos os plenos, pero teñen a súa principal orixe na caducidade dun contrato que xa ten máis neste momento de 15 anos e que necesita con urxencia unha renovación de contrato na que estamos traballando e que pode creer, teño máis gañas ou tantas gañas como a vostede de que se resolva o máis axiña posible, de verdade. E teño moitas ganas porque efectivamente a veciñanza da nosa cidade eu creo que merece un servizo de recollida de lixo e un servizo de limpeza viaria pois que este á altura da cidade que temos neste momento, que por suposto non ten nada que ver con aquel Santiago de hai 15 anos donde hai zonas que en aquel momento non existían. E xa como resposta concreta ao que se me plantexa nesta pregunta, dicirlle que a situación actual desta rúa da SD Compostela é que aí hai 3 sillas soterradas, unha está aproximadamente no número 9, outra no número 21 e outra no número 39, que neste momento efectivamente non están funcionando, non están en servizo. Ademais destas 3 sillas, hai contenedores en superficie que teñen todas as fraccións, hai un de vidro, outro de papel cartón, hai 3 de resto e hai outro de envases. Pois ben, as nosas previsións, que é o que se me pregunta, son seguir, vamos a manter os colectores que están en superficie, incluso cambiar algún da fracción resto que neste momento ten unha capacidade de 800 litros por algún que teña máis capacidade, e o que sí
me comprometo, aínda que isto de decir datas, pois efectivamente, como decía o meu compañeiro Gonzalo, arriscar, pero eu desde logo me comprometo a que unha das sillas soterradas, que é a que está á altura do número 39 e que é onde hai vivendas, pois se poñe en funcionamento antes do 15 de febreiro. Polo tanto, eu estimo que este problema, que non é só desta rúa, que pasa, pois como decía a concelleira, na Rúa de Salgueiriños e en outras ruas da cidade, pero polo menos neste momento, nesta rúa, que quede solucionado a vida conta pois desa posta en funcionamento da illa soterrada, porque haberá maior capacidade para que este lixo pois non permaneza na rúa. Mais nada e moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra dona Navia para unha segunda intervención. Sí, grazas. Simplemente dicir que evidentemente sabemos da problemática derivada da falta de contrato, sabemos que ese contrato ven tarde. O que pedimos polo de agora son solucións inda que sexan para o tema inmediato. Dicir tamén que todas as queixas que veñen do tema do lixo tamén son síntoma e poñen de manifesto pois unha das problemáticas principais probablemente desta cidade na actualidade, que tamén por iso é relevante que as tratemos e que se busquen solucións inmediatas, como é pois isto da apertura da illa soterrada, que me alegro moito de coñecelo e que estaremos pendentes do tema, nada máis. Moitas grazas. Dona Mila, segunda intervención. Sí, nada, moi brevemente, dicir que ata donde nós podamos ir solucionando estas situacións puntuais, ímolo facer. Sí que é certo que, por exemplo, aquí hai 3 sillas soterradas. Agora mesmo vamos poñer en funcionamento só unha, non tería sentido poñer as outras 2, pero dicir que ese novo contrato que se está a facer, que neste momento, pois igual que decía o alcalde, que os pregos de transporte están na intervención, decir que este prego está na asesoría xurídica e, polo tanto, espero que ese camiño siga avanzando. Espero que ca saída deste novo contrato estas cousas queden solucionadas, porque, xa digo, ninguén máis que a min, só as veciñas e os veciños da nosa cidade teñen máis ganas de que este problema se solucione. Moitas gracias. Moitas grazas. Pregunta tamén do BNG sobre a implantación da administración electrónica. Navia, de novo, por favor. Grazas. Ben, sobre a administración electrónica xa temos falado tamén, temos falado, por exemplo, no pleno de novembro do pasado 2020, a raíz dunha moción que trouxemos do BNG ao pleno, que foi aprobada. Esta moción buscaba a adopción dunha serie de medidas que tiñan como obxectivo facilitar esta implementación da administración electrónica, reducir a fenda digital e corrixir eivas que se viñan producindo e das que todos somos conscientes. E os problemas seguiron aí, e mesmo apareceron outros, por citar así algunhas deficiencias, tédelas no corpo do texto, pero problemas con citas para o rexistro, que serán para moi tarde, dificultades para descargar notificacións ou atopar recibos, para completar documentación, solicitudes que non se poden rexistrar electrónicamente cando en teoría sí, tramitacións que dan erro, limitacións de tamaño en documentación que hai que anexar, e pensemos no caso de documentación de arquitectos que, é documentación que pesa. Entón, aí hai moitas trabas. Ademais, quería facer referencia aos datos dunha enquisa que fixo a CIGA, que son máis que reveladores, onde se ve que o funcionamento da plataforma e a incidencia da posta en marcha da administración electrónica é valorada como mala ou moi mala por un 85% das persoas que participaron en dita enquisa. Tamén daqui saen datos como que non houbo formación suficiente, que non están definidos os procedementos de tramitación dos expedientes, que a atención que se dá á cidadanía é deficiente, que non se desenvolveu un proceso de racionalización e simplificación de procedementos e de reducción das cargas administrativas mediante a elaboración dun manual de procedementos e demais. Sabemos que algunhas cousas sí que se están atallando, como a posibilidade de ir en persoa ás oficinas de atención ao contribuinte, a apertura de máis citas, pero ainda así
consideramos que non se deu resposta á maioría das incidencias, tampouco vimos grandes movimentos para mellorar o sistema, polo que traemos esta pregunta. Queremos saber sobre o prazo en que se están mandando as notificacións, queremos saber que se leva feito desde novembro para solucionar estes problemas, queremos saber cantas incidencias se registraron, cantas se resolveron, se vai facer unha enquisa desde o Concello propia interna ou como se avalía o custo da fenda digital que sabemos que está traendo problemas para a veciñanza. En definitiva, o que queremos saber é que se vai facer para mellorar o sistema ou que se fixo a toda agora, porque está claro que aínda que houve pequenos movimentos, aínda se atopan moitas dificultades para realizar calquera trámite electrónico, tanto para os traballadores e traballadoras desta casa como para a veciñanza, e isto resulta-nos extremadamente preocupante. Nada máis. Moitas grazas. Nos 3 minutos xustos, digo yo, para a información. Ten a palabra a dona Marta Abal. Moi ben, hola de novo a todas e a todas. Bueno, intentarei ser un pouco sintética e poder aclarar todas as cuestións que plantea o bloque na súa intervención, na súa pregunta. Primeiro, deixo para a segunda intervención a contestación ás cuestións concretas que plantea, xa que, ahora quero facer un pouco un relatorio de como está un pouco toda a situación. Na formulación da súa pregunta expoñen unha visión apocalíptica e confusa da situación, ademais de que mesturan asuntos. Ao respecto, teño que dicir varias cuestións. En primeiro lugar, non hai un mal funcionamento da administración electrónica, hai un proceso de implantación e dende o 28 de outubro desde a súa posta en produción hai un proceso de adaptación á administración electrónica. Non se nega a existencia de problemas propios da posta en marcha da administración electrónica, tampouco se nega que se está pedindo ao persoal municipal un esforzo adicional, pero os datos estadísticos están aí e a administración electrónica está funcionando así. Por exemplo, algúns datos globais. Dende o 28 de outubro ata o 25 de xaneiro hubo máis de 13.000 anotacións de entrada, hubo máis de 9.000 anotacións de saída e hubo máis de 7.000 notificacións. Insisto, estamos implantando e, de feito, hoxe entrou en funcionamento a Oficina de Xestión de Ingresos e nos meses de febreiro e marzo arrancarán os módulos de contratación e o módulo de interconexión de registros. Por certo, acabo de facer con 2 clics o cambio á domiciliación do meu recibo do IBI, sin ter que introducir ningún tipo de dato. O sea, estamos avanzando e está funcionando. Si se deu formación ao personal municipal, efectivamente, sí que se deu formación tanto presencial como en remoto. Hubiéramos gustado facer unha formación íntegramente presencial, pero tamén é verdade que a situación de pandemia que estamos vivindo mundial non lo impide. A alternativa era non arrancar e non estábamos dispostos a non arrancar. Tiñamos que arrancar por todos os medios posibles. Tamén é verdade que a posta en funcionamento da plataforma nos pon de manifesto determinadas necesidades que abordaremos nun plan de formación específico unha vez que xa coñecemos sobre a práctica determinadas necesidades de formación sobre a administración electrónica. Finalmente, sobre a atención á cidadanía e o rexistro xeral, hoxe mesmo acabo de consultar, poden ter solicitudes de rexistro xeral para atención presencial, en rexistro xeral para o próximo luns. Tamén é verdade que temos previstas facer campañas de concienciación e de información e de difusión do uso da plataforma da administración electrónica, pero o certo é que estamos culminando a súa implantación e, de algún modo, a través das oficinas do rexistro xeral, insisto, hai cita para o próximo luns, pódese facer, contribuir a romper esta brecha digital que pon de manifesto o Bloque Nacionalista Galego na súa pregunta. Hai moito por facer, efectivamente, estamos en proceso de implantación e iremos mellorando e as melloras son evidentes. Gracias. Moitas grazas. Para unha segunda intervención, ten a palabra a dona Navia. Sí, moi brevemente. Eu creo que unha cousa é que se pida un esforzo adicional, que é normal que se faga, tanto que se pida como que se faga ese esforzo adicional sempre que se produce a implantación dun novo sistema de traballo, iso é normal, mas vemos que hai comentarios de traballadores e traballadoras falando de que se duplica a carga de traballo. A min isto pareceme especialmente preocupante. Nesta liña, quero facer tamén un recoñecemento a ese esforzo realizado polo persoal municipal en todo este proceso, que recoñecemos
recoñecemos como difícil tanto para traballadores e traballadoras como para quen o está organizando. Tomamos nota destes datos, bueno, eu sinto, só faltaría que non houbese rexistros de entrada e saída, pero hai xente esperando por notificacións que non se fan pola administración electrónica, bueno, hai deficiencias que hai que ir corrixindo e o que vemos desde o noso punto de vista é que se vai dunha maneira moi lenta atallando toda esta problemática e hai moita que falta tamén por atallar. Bueno, tomamos nota, estaremos alertas sobre ese plan de formación específico, a ver como funciona e tamén agora a espera nesta segunda quenda a que se conteste un pouco máis o contido da pregunta, nada máis. Moitas grazas. Ten de novo a palabra a dona Marta Val. Vale, moi ben. Sobre as cuestións concretas planteadas, efectivamente tivemos problemas iniciales cas notificacións, sobre todo coas notificacións en papel, pero a día de hoxe xa lles podo confirmar que as notificacións en papel envíanse o día seguinte aos seus destinatarios e ese mesmo día o reciben os destinatarios. En canto ás notificacións electrónicas, xéranse de modo automático a través da sede e, en consecuencia, accédense a elas cando os destinatarios acceden á sede mediante comparecencia. En canto ás incidencias das solicitudes que temos registradas na plataforma habilitada ao efecto, pois resolvéronse máis de 500 solicitudes, pero tamén é verdade que se atenderon solicitudes de asistencia fora da plataforma e despois tamén hai un módulo específico de asistencia continua e permanente posta a disposición nesta solución de administración electrónica. Que fixemos ou que levamos facendo dende a posta en marcha? A verdade é que non me dá este minuto de intervención ni moito menos os 3 minutos para indicarlle todo o que se leva feito desde a posta en marcha da administración electrónica. O que si lle digo é que esta implantación require moita dedicación por parte do persoal. Agradezo, obviamente, como non podía ser de outra maneira, o traballo e a labor do persoal municipal nesta materia e tamén agradezco o traballo e a labor do Departamento de Informática. En este sentido, xa saben que vamos a reforzar ese departamento, elaborarnos unhas listas de técnico, vamos a elaborar unhas listas de técnico de informática A2 e de C1, porque é imprescindible mellor reforzar este departamento e, bueno, na negociación dos orzamentos ou nos orzamentos xa verán que, bueno, temos previsto crear unha plaza adicional no departamento de informática porque é imprescindible reforzar este departamento. Finalmente, o tema da brecha digital, efectivamente, unha oficina de atención á cidadanía, non sei como vostedes están poñendo enriba da mesa, que evidentemente é a aspiración que nos queremos, non se construe de un día para outro. Xa é un paso de xigante que xa na situación de pandemia mundial que estamos vivindo teñan para o próximo luns opción de acudir á oficina de registro xeral en donde os cidadáns poderán ser informados sobre as dificultades que teñan ao respecto. A enquisa, teremos que concluir a implantación e desde logo que faremos unha enquisa sobre o resultado da plataforma, nada máis. Moitas grazas, dona Marta. Seguinte pregunta sobre o Centro Integral de Atención ás Persoas en Fogar de Belvís de Compostela Aberta. Intervén dona Marta Lois. Ben, vou a ser breve porque en realidade, como saben, recibimos fora de prazo a resposta a esta pregunta. Quero aproveitar para manifestar dende Compostela Aberta a nosa queixa tendo en conta que no pleno precisase unha semana antes para registrar as preguntas. Respostada fora de prazo e recibida onte a resposta, pois nos impide ao grupo municipal poder presentar outra pregunta. En calquera caso, tomamos nota desta resposta e no vindeiro pleno probablemente faremos máis cuestións, pero que quede constancia na acta do pleno da nosa queixa por perder unha pregunta. Moitas grazas. Ten a palabra a dona Mila Castro para responder. Sí, moitas grazas. Vamos a ver, a este respecto, dicir que, efectivamente, a pregunta anterior por escrito presentouse con data 15 de decembro. Sí que é certo que esta pregunta que presentaban ao pleno agora ten data de 20 de xaneiro. Pois sí, pasou máis dun mes, porque de 15 a 15 vai un mes, o 20 son 5 días máis. Pero non é menos certo que no regulamento orgánico municipal deste Concello
hai un parágrafo aquí que dice que este prazo poderá prorrogarse por pedimento motivado da persoa destinataria da pregunta e por acordo da presidencia do Pleno por outro prazo de ata 10 días máis. Eu primeiro que teño que dicir é pedir disculpas porque está mal feito e efectivamente paseime de plazo, pero tamén teño que dicir que nin siquiera estes 10 días se me deron para que eu pudiera decir que estou falando do día 15 e do día 20, son 5 días. Entonces, admitindo que a culpa é miña, volvo a decir que pido disculpas, tamén dicir que nin siquiera eses 10 días de gracia se me diron para que pudiera chegar a resposta por escrito. Mais nada, grazas. Moitas grazas, dona Mila. Non sei, dona Marta, se non quere facer segunda intervención. Entendo que entón tampouco hai por parte de dona Mila Castro. Pasamos á seguinte pregunta, tamén de Compostela Aberta, sobre o carril bici na reforma da Rúa Clara Campoamor. Non sei quen vai a intervir por parte de Compostela Aberta. Adiante. Bos días. Bo día, adiante. Bos días. No anterior mandato aprobouse un proxecto de reforma do vial de Clara Campoamor que preveía un carril bici desdobrado para ter as mesmas direccións dos carrís de circulación, de tal forma que a utilización do mesmo fora sinxelo e quedara integrado dentro da rede urbana e que os ciclistas o puderan utilizar. Con este deseño facilitábase, como decía, a súa utilización, xa que os ciclistas accedían a rotondas con normalidade, sin ter interferencia nos pasos de peóns cos viandantes. Ademais, este diseño proposto no anterior proxecto cumplía todas as recomendacións técnicas tanto da Dirección Xeral de Tráfico como todos os manuais de diseño de carriles bici, na que falan de levar as infraestructuras no mesmo sentido que os carriles de circulación, protegidas e, sobre todo, non facelas coincidir nin interferir cos viandantes. Como decía, así estaba no anterior proxecto, máis en campaña electoral, pois o actual alcalde facía descalificacións do anterior proxecto. Recordo que tampouco lle gustaba a Javier, o concelleiro de Obras, cando era representante da Asociación Veciñal Sandra Prego, e facía unha crítica e descualificaba totalmente este proxecto. Deste xeito, cando entraron no goberno, paralizaron a licitación e encargaron un novo proxecto, a mesma empresa, Proife, por 17.000 euros, na que, non apareceron nova rotonda, nin apareceron 4 carriles, senón que mantíanse o espacio de convivencia peonil, mantíanse o acceso á estación de autobuses con semáforos, mantéñense os mesmos 3 carriles, non aparecen nin 4, nin se cambia o proxecto, e o único cambio que aparece no proxecto, sorprendentemente, é a chapuza do novo carril bici. Teño que chamarlo así porque vai, como decía, en contra de todas as recomendacións, en contra da Dirección Xeral de Tráfico, e o que fai o novo proxecto é unifica os 2 carriles polo tramo de Brañas de Sar, fai incluso que os 2 carriles vayan por zona peonil, mezclando cos peatóns onde hai unha parada de bus, fai que crucen as bicicletas a través de pasos de peóns tamén, mezclando cos peóns. Todas estas medidas de falta de seguridade, como que vaya a bicicleta en contra dos vehículos e unha protección de seguridade, fan que haxa que contratar un contrato menor a CEINSA por un importe de 24.000 euros despois desta modificación do proxecto, para poder mellorar a seguridade para a mobilidade ciclista no viario Clara Campoamor. Non é difícil considerar que este segundo contrato ten como obxectivo tentar solucionar a desfeita do primeiro contrato, xa que no proxecto non se garantía a seguridade dun carril bici, xa que interfería cos peóns. A pesar destas modificacións de pintura que fai este segundo contrato, o carril bici actual incumpre todas as recomendacións da Dirección Xeral de Tráfico, ten moitísima menos seguridade do que estaba diseñado e fai que moitos usuarios de bicicleta non o utilicen e o desprecien porque evidentemente é un risco para as persoas e para os usuarios da bicicleta por ir
compartindo ese espacio cos ciclistas. A nosa pregunta é, despois de todo este propósito, que valoración fai o goberno local de todo este proceso, do resultado final da modificación do proxecto, da seguridade e a dificultade de utilización por parte dos ciclistas do carril bici implantado no vial de Clara Campoamor e deste gasto innecesario de 42.000 euros de horario público para cumprir un capricho electoral no que se criticaba este vial. Por certo, alégrame ver que ahora Javier se cree os informes de mobilidade que antes non se creía, do tráfico, e tamén o alcalde, que ahora se creen esos informes de mobilidade, tal e como lle contestaron na anterior pregunta ao PP. Pois eso, a nosa pregunta é que valoración fai o goberno local de todo este proceso para que ao final quede o carril bici moito peor do que estaba diseñado no noso proxecto. Moitas grazas. Vai contestar a pregunta don Javier Fernández. Hola, boas tardes. Bueno, quero pensar, Jorge, que efectivamente, xa que fixeches mención ao meu nome, que cando me plantexas isto aquí ao pleno, bueno, a pregunta é, ou ben queres facer ruido, porque eu entendía que ou ben se quere facer ruido, ou ben o proxecto non coñece o suficiente. Aquí podo decir que non hubo capricho, non hai ningún capricho no alcalde deste goberno, xo podo asegurar. No. O que hai son decisións en beneficio da ciudadanía. Eso xo podo asegurar, que hai decisións. Tiñamos que era o máis importante era rematar a obra en prazo. Como comprenderás, no seu momento, cando chegamos aquí, que non íbamos a chegar a intermodal, sí, non, bueno, aí está, podemos decir que a obra está rematada. E, por suposto, tiñamos que ter en conta, como non podía ser de outra maneira, a seguridade dos ciclistas. Por moito que insistas en que o vosso proxecto era o mellor, pois non. Nos entendemos, que entenden os técnicos, que o proxecto, ese gasto que tú comentas, que é superfluo e que gastamos, pois hai que ter en conta que é moi importante para a seguridade. Como ben se dixe, e como ben dixe, a obra está rematada, está en prazo, que son poucas das obras que están así. Sempre están dicindo que as obras que remataxedes vos, Castrón de Ouro, Batalla de Clavijo e tal. Bueno, a xente sabe perfectamente quen a rematou, os problemas que había nas obras e non suficientes. Pero centrándonos nesto, bueno, incorporamos a modificación do proxecto que busca unha maior seguridade do carril bici. É así, por moito que sigas insistindo en que non. Podo dicir que nestas decisións se tiveron en conta achegas das asociacións de veciñais e as que representan os ciclistas, que todo o mundo está contento, pero, bueno, se vive no mismo que vos non estáis contentos. Quedaron, por suposto, co proxecto, pois entendían que era a mellor solución. Non é de recibo falar dun mal gasto nun tema tan importante como é a seguridade dos ciclistas. Casi me parece un despropósito pola túa parte, máis cando falamos de unha persoa que eu sou coñecedor de que utiliza esa bicicleta. Vou engadir, para este goberno todo o que se gaste en seguridade é pouco, e máis cando se recollen as propostas tanto das asociacións como dos propios técnicos, como das propias asociacións que representan os ciclistas. Vou explicar en poucas palabras por que se tomaron estas decisións e o aforro de realizar as actuacións co novo proxecto. Si ben, dependendo da casuística, en ocasións é máis recomendable a implementación de carriles bicis unidireccionais en ambas as marxes dos viais, o deseño de carriles bici bidireccionais, como digo, en contornas urbanas é o máis seguro para o empregado, principalmente por os seguintes motivos. En contra do que tú nos dices aquí que non cumple, sí que cumple. Hai unha reducción de número de interseccións. Só se asumirían as interseccións dunha das marxes. Hai unha reducción de custes, a implementación de carriles bici bidireccionais en contornas urbanas permite que a afección a bandas de aparcamento, duplicidade e semaforización e máis aspectos contributivos. O sea, hai un aforro en contra do que nos intenta trasladar este pleno. Por outro lado, ocurre mismo, así nos trasladan os técnicos, que
a recollida de lixo, que podría ser un problema, nesa rúa non é problema, pero, en definitiva, calquera rede ciclista debe ter unha continuidade morfolóxica en todo o seu trazado. Neste caso, é obvio que a implementación de carril bicis unidireccionais en toda a rede non é viable nin técnica, nin económicamente, polo que unha infraestructura Don deste Javier, tipo... ten que ir rematando. Pois nada, polo se tempo. evitan, para a segunda réplica, evítense, ademais, duplicar ciclos semafóricos longos para vehículos. Moitas grazas. Ten a palabra don Jorge para a segunda intervención. Recórdolle aos dous que consumiron na primeira intervención o tempo que tiñan asignado para as dúas, os dous. Ten a palabra don Jorge Duarte. Bueno, vou ser moi breve. Pareceme que esa contestación non leva a ningún lado, fala de bandas de aparcamento, fala de maior seguridade. Bueno, evidentemente, usted nunca circulou en bicicleta por aí, pero hai moitas queixas de ciclistas, a propia Asociación Compostcleta, na radio, debatían. Bueno, se usted intenta ir en bicicleta por aí, vai ser totalmente inseguro. Ten que cruzar 3 veces mezclado con peóns e é inseguro porque vai en contra da Dirección Xeral de Tráfico. O sea, é un mal proxecto en contra das directrices da Dirección Xeral de Tráfico. Claro, hai que gastar 20.000 euros en mellorar a seguridade, pero aínda así, a chapuza sigue sendo unha chapuza, aínda que sea pois un pouco máis segura. Entón, é un mal proxecto e a valoración, se agora se excusa dicindo que hai bandas de aparcamento, ciclos semafóricos, cousas que non existen, bueno, pois non. Intente utilizarlo, por favor. Solo eso. Verá como é totalmente inseguro e cando haxa xente, moito máis. Solo eso. Moitas grazas, don Jorge. Ten a palabra don Javier para unha segunda intervención que espero que se axuste tamén ao tempo establecido. Moitas grazas. As cousas. Mira, xa que falan de Compostcleta, se atenderon as súas reivindicacións e por eso se fixo isto. Pero por que era unha chapuza? Bueno, o veis tú, pero Compostcleta non o di así. Están super contentos. Entón, tú podes seguirlo dicindo todos os días. De todas maneiras, porque respeten o turno de intervención. Que tiñas unha mente, pois sería doble gasto porque habría que volver a pintar. Independentemente, están contentos os veciños, os ciclistas están contentos, e bueno, pois atenderemos se en algún momento nos chega alguna demanda de atendelos. Tamén se pode garantizar que nesa obra a todos os actores afectados se tiveron en conta. Nada máis. Moitas gracias. Moitas grazas. Bueno, chegados a este punto, según o previsto, interrumpimos a sesión hasta as 4 da tarde. De acordo, moitas grazas.
Si se incorporan as señoras e señores concelleiros, por favor. Es que tenemos aquí, a ver si van... Moi boas tardes. Imos a dar continuidade á sesión plenaria. Señor secretario, cando poida, se é tan amable, comprobe a existencia de quórum. Gracias, está María Rodas. Están, señor alcalde, todos os concelleiros e concelleiros. Gracias. Temos, entón, das mocións presentadas, temos unha que é declarada de urxencia de apoio ás perruquerías e temos outras dúas que en principio non se van a debatir porque se convirten en mocións conxuntas, que son as do apoio ao sector de hostelería e tamén a proposta para designar fillo adoptivo Emilio Lavandeira, que se trasladaría ao Consello Asesor de Condecoracións. Con relación á proposta de apoio ás perruquerías, señor secretario, sería tan amable de ler a parte dispositiva? Presidente, a parte dispositiva desta moción declarada urxente, entendo que por unanimidade de todos os señores e señores concelleiros é a seguinte. Parte dispositiva. Por todo o anterior, os grupos municipais do Concello de Santiago de Compostela presentan a consideración do Pleno o seguinte acordo. Primeiro, instar ao Goberno de España a que devolva ao sector dos salóns de peiteado, barberías e centros de estética o IBE reducido do 10%, considerando-os a actividade esencial. Segundo, notificar esta resolución ao Goberno de España. Moitas gracias, señor secretario. Comenzamos, entón, as intervencións relativas ás diferentes mocións, as restantes mocións presentadas para debate no día de hoxe. A primeira é unha moción de Compostela Aberta relativa á creación dunha ruta polo pequeno patrimonio cultural das zonas verdes de Santiago. Entendo que doña Branca Novo Rei vai intervir. Doña Branca, está vostede aí? Moi boa tarde. Moi boa tarde. Escoitades? Perfectamente. Boa tarde a todos, compañeiras e compañeiros. Outra vez cos teatros, cos museos e cos centros sociais pechados, queremos traer unha moción penso que moi sinxela e que podemos estar todos de acordo que recolle o sentir de moitos veciños que como non necesitan seguir gozando do espazo público dunha forma segura nestes tempos outra vez restriccións reforzadas. Esta moción pon o foco nunha manifestación específica, nun ámbito moi concreto do noso amplísimo patrimonio cultural, como é o patrimonio nas nosas zonas verdes, que nestes tempos, durante todo o ano pasado, son os espazos, penso que favoritos da veciñanza para encontrarse con seguridade, ainda que non sen poder achegarnos todo o que nos gustaría. Sabemos todos que somos moi privilexiados pola integración das zonas verdes nos espazos máis poboados do noso municipio e tamén somos moi privilexiados pola existencia dun amplo patrimonio cultural, un tesouro para vivenciar nestes tempos de restriccións máximas. E dentro desta riqueza quixemos escoller un recurso que consideramos interesante, que son as esculturas contemporáneas que hai nos nosos parques, e dentro de todas as esculturas queremos referirnos especificamente nesta moción a 12 pezas que foron recollidas nunha guía de escultura contemporánea que o Concello de Santiago publicou en marzo de 2019, publicou efectivamente en papel, houve unha tiraxe de 3.000 exemplares, pensamos que tivo moi boa acollida e que é un recurso, é unha información que para estes tempos pensamos que é de máximo interese para chegarnos ás nosas zonas verdes e que esa información a través dunha digitalización e dunha integración a través de dunha app ou vía tecnoloxía accesible a través dos móviles,
pois poder enriquecer e gozar máis do noso patrimonio. Incluso moitas veces hai patrimonio moi visible, pero noutras ocasións hai veces que o noso patrimonio faise invisible. De todas formas, queremos centrarnos nestas 12 pezas e aproveitar. Sabemos que hai un traballo feito por todos os gobernos, sabemos que este goberno en particular pois ten un interés en facer moito traballo no tema da escultura, como vimos nestos meses, e queremos trasladar a debate de pleno que sería moi interesante comenzar por este pequeno patrimonio que son estas 12 esculturas para que sexan cada vez máis accesibles, porque incluso algunhas, pois como por exemplo o dolmen do novo milenio de Silverio Rivas, que é unha das 12 pezas, pois non pasa xusto por ningún camiño e moitas veces pois queda fora do ámbito dos paseos, non? Sabemos que hai pezas que xa se atenderon, pero outras precisan atención, como sabemos que a xente, a concelleira Mercedes Rosón está atendendo neste tema. De todas formas, esta moción é moi concreta, polo que non quixemos asumir a emenda do PP, está centrada na escultura contemporánea, en aproveitar ese mapeo que se fixo da escultura contemporánea nos nosos parques, porque pensamos que é un patrimonio para vivir nestos momentos, quizáis sexa da pouca actividade cultural que se pode gozar nestos momentos en as nosas zonas verdes, que son os espazos que todos necesitamos para camiñar e para respirar a cidade de outra forma. Nada máis, agardo que haxa un amplo acordo nesta proposta. Gracias. Moitas grazas, dona Branca. Polo grupo do Bloque, quen vai intervir, doña Goretti? Dona Navia, cando queira. Moitas grazas. Moi boa tarde, compañeiros, compañeiras de corporación, veciños e veciñas. Ben, non me vou estender moito, no BNG parecenos unha boa proposta sobre promoción de zonas verdes, xa temos falado en numerosas ocasións, a importancia que teñen máis nuns tempos como os que estamos vivindo, en que o ocio aire libre se volveu, se cabe, aínda máis necesario e demandado. Se lle unimos a promoción do patrimonio cultural que temos en Santiago, pois mellor aínda. Consideramos, por tanto, positivo que se divulgue este roteiro polas 12 obras antologadas nesta guía. Tamén dicir que cremos que se podería facer dun xeito máis amplo, incluindo outras moitas obras que non aparecen nesa catalogación. Creo que nesa mesma liña iría esa emenda que foi presentada polo Grupo Popular, pero, bueno, en calquera caso, aínda considerando que sí que nos parecía ben unha proposta máis ampla, esta, pois, tamén nos parece ben, polo tanto, votaremos a favor, nada máis. Grazas, doña Navia. Continuamos co turno de intervencións polo Partido Popular. Doña María Antón. Doña María, cando queira. Sí, hola. Hola. Hola, escoitando, doña María. Grazas, alcalde, decía. Pois, efectivamente, retomando as últimas verbas da compañeira Navia, a emenda que nos presentábamos tiña ese sentido, pois que esta iniciativa que hoxe trae aquí como moción o Grupo de Compostela Aberta fose un punto de partida para facer algo máis grande, porque a nos parecía unha iniciativa que, aparte de ser pequena, era reduccionista, porque efectivamente reducía a 12 obras a devandita iniciativa, unha escolma realmente do patrimonio existente. Nos veíamos de por que lle imos por Portas ao Campo. Acaso non é merecedor de que se divulgue tamén a peza de Leopoldo Nóvoa que está en Santo Domingo, no Parque de Bonaval, o Esprazo Conleps ocupado, ou a Furia Cósmica de Ignacio Vasallo, ou a Porta Itinere de Santi Jacobi de Cándido Pazos, ou as pezas que hai de Buciños, Ramón Conde, Luis Loureira, Silverio Rivas, o mesmo Lerio, situadas na contorna do antigo pabillón da Expo en San Lázaro. Non son merecedoras de estar en este roteiro as pezas recentemente que se inauguradas na Cidade da Cultura de Manolo Paz, eses miradoiros cara a Compostela. Señora Novo, na súa proposición non están todas as que son, e me atrevería a decir que tampouco son todas as que están. Están as que vostede elixiu fai un ano, nese retrovisor, que é o retrospectiva, parece que é este pleno do seu mandato, pero hai vida máis alá do pensamento de Compostela Aberta.
Por que limitarnos a estas 12? E por que limitarnos a escultura de finais do século XX e principios do século XXI? Acaso as pezas de Benlliure non deberían ter un espazo na divulgación cultural da cidade? Os bronces da Alameda, os peregrinos da Cuña, o monumento de San Francisco? Nos considerábamos, como decía antes, que a súa moción podería ser un punto de partida para que o goberno municipal fixera unha actuación máis ampla sobre o patrimonio escultórico ao ar libre en Santiago de Compostela. E lamentamos que Compostela Aberta non se xa receptiva a esta idea, pero tamén pedimos que se esta moción acaba sendo aprobada, o goberno municipal teña miras máis amplas que vostedes e incorpore todo o gran patrimonio escultórico da cidade para a creación dunha ruta física e virtual que nos permita coñecer máis a cidade, as personaxes que moitas veces representan esas esculturas e os artistas que a través da súa arte embelecen Santiago. Nada máis, moitas grazas. Doña Mercedes Rosón. Boa tarde de novo. Estou a de Compostela Aberta sobre a creación dunha ruta polo pequeno patrimonio cultural das zonas verdes de Santiago. Eu tamén así yo expresei onte a Branca Novoneira. Creo que houvese sido interesante aceptar a emenda do Partido Popular porque, desde logo, na intención desta concellería e desta concelleira está divulgar e poñer en valor todo o noso amplo patrimonio escultórico. Un obxectivo a medio prazo que empezará polas estas 12 obras que aparecen no folleto divulgativo, pero evidentemente con moitas máis. O patrimonio de escultura contemporánea da cidade de Santiago multiplica con moito e de moi boa calidade, por certo, esas 12 pezas que están nesa publicación. Eu quero resaltar que neste mandato iniciouse unha nova liña de intervención nas esculturas públicas en da cidade que implicou a limpeza e traslado do busto de Concepción Arenal á Praza da Trinidade, a limpeza do pórtico da escultura Pórtico da Gloria de Camilo Otero, que está no barrio de San Caetano, que foi fruto tamén dunha proposta que se fixo aquí neste pleno, pero que a finais do 19 e do 20, a restauración da base da escultura dedicada ás persoas xordas, da base de toda a escultura dedicada ás persoas xordas en San Caetano, a limpeza e avaliación do conxunto escultórico dedicado a Rosalía de Castro, na Alameda, e o estudo e a diagnose da escultura homenaxe a Xurbanipal e Eugenio Granel situada no Parque da Música. Neste ano 21 continuaremos coas intervencións en escultura, neste caso levaremos a cabo a limpeza, estudo e recolocación da escultura homenaxe aos Tunos, solicitada foi unha proposta feita por os amigos da Casa da Troia, do futuro Fundación Casa da Troia, é unha obra de Manolo Blanco, como é tamén outra peza que imos restaurar, que é a escultura da Leiteira, que está moi perto da de Rosalía, e o monumento a Pedro País Lapido, situadas, como dixen, ambas na Alameda. Remataremos o estudo do estado da escultura de Eugenio Granel no Parque da Música e procederase tamén neste ano a súa restauración. Ademais, creo que xa saben todos, o ano pasado incrementamos, porque estamos traballando tamén en xerar e incrementar o noso patrimonio artístico. Encargamos e instalamos a escultura de Isaac Díaz Pardo e César Lombera, con motivo tamén da celebración do seu centenario. Tamén se encargou e se instalou a escultura de Federico García Lorca de Álvaro de la Vega, tamén ali os pés das escaleiras de Santa Susana. E tamén encargamos os retratos dos alcaldes republicanos Germán Fernández e Raimundo López Pol, realizados polos artistas Quintana Martelo e por Xurxo Martiño, respectivamente. E a maiores colocamos no xardín das pedras que falan unha nova pedra con versos do poeta Salvador García Bodaño. Para este ano temos pendente a adquisición de novas pedras para seguir con ese proxecto. E tamén para este ano 21 hemos previsto, e así obra no orzamento, encargar de instalar 3 esculturas dedicadas a Carlos Maside, a editora María Miramontes e a Eseri.
O ano pasado, na medida que nos lo permitiron pois, as restriccións, realizamos diversos roteiros centrados nas esculturas dos personaxes homenaxeados, por suposto, Rosalía de Castro, Isaac Díaz Pardo e Carballo Calero, uns roteiros que serviron para recorrer a Compostela de cada un deles. Non? Neste ano 21 está previsto, por suposto, continuar con roteiros en relación co patrimonio e os artistas e escritoras vinculados á cidade, empezando, se a situación non lo permite, pues a finais do próximo mes de febreiro, con motivo do aniversario de Rosalía de Castro, en torno ao día 24 de febreiro, sempre que a situación non lo permita. Ademais do que se propón nesta moción da instalación da señalética de todo este patrimonio, de todo o global, pues aspiramos que estamos a crear unha aplicación para móviles que con toda a información de cada unha destas esculturas que forman parte do noso patrimonio escultórico. Moitas gracias. Non escoito Doña nada. Branca, perdón, Sí. Doña Branca, cando queira. Sí. Moi ben. Pois agradecer, como non podía ser de outra forma, o apoio ás compañeras do bloque. Tamén, se non entendín mal, penso que tamén vai apoiar o grupo de goberno. Non sei o que vai a facer María Antón e o grupo do Partido Popular, só para convencela. O que simplemente quero trasladar, non, María, é que antologar sempre é unha abordaxe fino, non? Nós temos un patrimonio inmenso, penso que todos somos conscientes, hai xente que efectivamente valora a escultura contemporánea dunha forma importante, como penso que sucede neste goberno e tamén no anterior mandato. E antologar e concretar miradas sobre a cidade de todas formas, penso que hai plenos suficientes para plantexar mocións sobre patrimonio. Penso que moitas veces é bon concretar que o que é posible facer neste momento presente. Non? Penso que é unha boa idea e que podense facer e podense incluso recuperar traballos moi interesantes sobre o pequeno patrimonio, que chamamos pequeno patrimonio, que pode ser máis ou menos correcto chamarlle pequeno patrimonio, non? Ou micropatrimonio. Hai moito traballo feito polo consorcio para recuperar maravilloso, non? Alégame tamén moito coñecer os plans do goberno en relación a esta disciplina e agardo que sexa un ano moi interesante, pero, bueno, gustaríanos tamén coñecer os orzamentos totais das inversións na área de cultura e coñecelos canto antes. Nada máis, eu agardo que saia por unanimidade, porque o que moito abarca, algunhas veces pouco apreta, non, María? Bueno, gracias. Grazas, Dona Branca. Continuamos co turno de intervencións, a continuación o bloque outra vez. Moitas grazas. Eu non pensaba nin intervir, pero xa que a concelleira Mercedes Rosón falou das novas esculturas, simplemente dicir que parabéns pola de María Miramontes, pero é un escándalo, como levamos dito, e levamos repetido desde o BNG, que non teñamos unha escultura a Ánxel Casal nesta cidade e que é hora de que a teñamos, non sei que haberá en contra del. Así que nada máis, reitero o noso apoio á moción de Compostela. A continuación interviría doña María Antón, entendo. Non sei se é que se quedou congelada ou é que se acabou. Ben, doña María. Ir comentando. Sí, grazas. Eu tampouco pensaba intervir, pero xa que Branca apelou ao Grupo Popular para que isto saia por unanimidade, eu tamén lle apelo a que acepte a nosa emenda, entón seguro que sae por unanimidade, porque por unha banda
é incongruente, Branca, recoñecer que existe moito patrimonio, que existen moitos estudos, e cerrarse, pecharse en esas 12 esculturas feitas no voso mandato. Como decía antes, non temos nada que obxetar, pero pensamos que é un punto de partida que é necesario que crezca. Polo tanto, se reflexionades de aquí a un minuto en aceptar a nosa emenda, votaremos a favor e senón nos absteremos. Grazas. Moitas grazas, doña María, dona Mercedes Rosón. Bueno, non teño moito máis que decir. Vostede di, Branca, que moito abarca. Nós sabemos que son tarefas longas, que existen estudios, que existen traballos previos para poder chegar a ofrecer a mellor das informacións posibles a toda a ciudadanía, pero estamos empezando, estamos facendo, temos unha... Eu non son de palabras, son de feitos. E creo que este goberno está demostrando unha sensibilidade moi importante por ese micropatrimonio do que vostede fala. Nos creemos que o patrimonio é importante todo e estamos facendo un esforzo de inversión moi importante en materia de posta en valor un patrimonio que estaba moi descuidado. E estamos, ademais, aportando máis patrimonio con moita dignidade para a dignidade que merece esta cidade, que permita, ademais, recoñecer a xente moi importante na nosa historia e na nosa cultura. Polo tanto, o que dixen ao principio, eu entendo o patrimonio inteiro, certo que isto sirve para empezar con esa rotulación e con esa descripción desas pezas, pero creo que isto merece, por lo tanto, nos seguiremos traballando nesa liña e darlle a todas as pezas o mesmo estatus. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, doña Mercedes. A seguinte moción é tamén de Compostela Aberta sobre... Perdón, hai que votar, efectivamente. Se entende non admitida a emenda do Grupo Popular, non? Sí, de acordo, non se admite a emenda. Entonces, moción presentada polo Grupo Municipal de Compostela Aberta para a creación dunha ruta polo pequeno patrimonio cultural das zonas rurales de Santiago. Votos a favor? Compostela Aberta, Grupo Socialista, BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular, quedaría aprobada. Moitas grazas. Ahora sí, moción para a realización de diferentes actuacións en escolas infantís municipais. Quen vai defender? Doña María Rozas, cando queira. Ben, moi boa tarde a todos e a todas. Dende Compostela Aberta realizamos unha ronda de contactos e de reunións coas AMPAs das escolas infantís municipais e destas reunións trasladaronse unha serie de demandas para a mellora das escolas infantís. Son diversas, son varias actuacións, cada escola infantil ten unhas necesidades concretas. Por exemplo, na escola infantil de Meixón Frío precisan ampliar a dotación tanto de material didáctico como de mobiliario, estanterías, de xogos para os cativos, de contos en lingua galega, de brinquedos tamén para o patio exterior, pero tamén para o interior, xa que despois dunha inspección que se realizou no centro, moitos dos xoguetes foron retirados por non cumprir coa normativa vixente e a día de hoxe ainda non se repuseron. Tamén nos trasladan outras necesidades, como a mellora da instalación wifi ou unha pequena actuación no areeiro do patio. Por outra banda, dende a AMPA infantil da Escola Infantil de Fontiñas, reclaman a limpeza dun espazo municipal que é colindante coa parte traseira do centro. No caso da AMPA da Escola Infantil do Conso, demandaron e insistiron na necesidade de facer melloras no seu comedor escolar, e que nos novos pregos para a concesión que se aposte polo consumo local e que se obrigue a compra de mercadoría aos pequenos produtores locais. E tamén insistiron no control, porque incorporar melloras no prego se non son controladas, como todos sabemos, é contraproducente. Entón, insistiron na importancia do control e de penalizacións no caso das infraccións.
Tamén entre as preocupacións, como se recolle na moción, entre as preocupacións presentadas está que nalgúna das escolas infantís pois quedaron, debido ao protocolo da COVID, quedaron sen profesor de inglés, entón pois demandan que se procure unha solución, non? Que se garanta, por suposto, a seguridade das crianzas, pero que tamén non se ves afectada pois a calidade educativa recibida. E, por último, por rematar neste resumo moi rápido das necesidades planteadas estas reunións, tamén se solicita que, dentro do posible, o educador a educadora pois sexa o mesmo durante todo o ciclo infantil, non? Tal e como aconsellan as diferentes normativas vixentes, dado pois as características do alumnado destas idades, que lamentablemente pois nalgún centro infantil de titularidade municipal non se está a cumplir este consello da normativa, non? Por todo isto, pois traemos esta proposta ao pleno, coa vontade de que o Goberno municipal, por unha parte, pois dote unha partida no orzamento 2021, non ten que ser unha cuantía económica elevada, son actuacións moi pequenas, non? Que dote esa partida no orzamento para a adquisición de material diverso que precisan as escolas infantís, así como as pequenas actuacións detalladas na moción, e que, por outra banda, tendo en conta as demandas que hai vinculadas co servizo, que habrá un diálogo coas AMPAs e coas direccións do centro das escolas infantís para procurar unha solución para incorporar as súas demandas aos novos pregos da nova licitación do servicio, que, bueno, debería ser inminente, non? Xa que, bueno, vai fora de prazo, polo menos en Conso en Fontiñas, nas escolas infantís de Conso en Fontiñas están sen contrato dende agosto do 2020. Mais nada. Moitas gracias, doña María. Abrimos turno de intervencións. Doña Goretti. Ben, boa tarde. O certo é que sin algún tema este Concello ten un suspenso nos últimos anos en materia educativa. Non conseguiron dimensionar como debera este departamento, que non conta con recursos humanos nin económicos para afrontar os retos de futuro dunha materia tan importante, non? Non quixeron facer desta unha área forte. En ocasións foi desde o BNG que conseguimos incrementar as contías, por exemplo, para diversas partidas como as bolsas escolares, pero sendo unha área que se lle deu pois nos últimos anos pouco peso político, ás veces casi podemos pensar que bastante fai, non, cos recursos e co persoal de que dispón. Mais, como non somos conformistas, a nós gustaríanos que houvese outra atención ás demandas da comunidade educativa. Aquí mesmo, xa neste mandato, tanto Compostela Aberta como o BNG trouxemos partidas, propostas, iniciativas que viñan con demandas de varios centros. Propuxemos desde o BNG tamén unha partida específica para necesidades derivadas da situación COVID nos centros educativos nos remanentes de 2019, unha cuestión a que o Goberno se negou. Así que non somos optimistas no resultado desta moción. Sentimos, nós imos apoiala, pero non somos optimistas no resultado. Normalmente o Goberno abóndalle con falar do investimento extra gastado nos comedores e con iso xa se cobre todo, pero hai aspectos dos que nada se sabe. Por exemplo, igual que se acaba de lembrar agora a Concelleira de Compostela Aberta do obrigado diálogo coas AMPAs para por outro modelo de comedores, un modelo de proximidade que aposte polo consumo local, pola cociña propia, sempre que for posible, coa incorporación aos pregos de cuestións sobre as que hai anos debatemos, que sabemos, sobre as que hai documentos, sobre as que parece que hai acordo, pero logo non se sabe como, nunca se recollen. Se iso é imposible co conxunto de centros, que se pode entender, pois fagan, como xa propuxemos nós, o BNG, pois fagan algunha iniciativa piloto en 2 centros, que fagan iso e que se vexa se iso é factível e se non é bo e non é o que demanda a comunidade educativa. E tamén, pois nada se sabe do Consello Municipal de Educación, que leva anos sen se reunir, anos. Non un, nin dous, máis, moitos máis. Empecen e voten contas. A pesar das numerosas peticións para que o faga, entre elas, unha petición tamén do anterior Grupo Socialista. Unha boa mostra de como concibe a participación este Goberno, de como actúa cando está na oposición e cando está no Goberno. Así que neste tema, hai moito que traballar para ter máis credibilidade por parte deste Goberno.
súa negativa a convocalos, a imposibilidade, como se ve, de decir que sí, pero logo pois, o único que se convocou foi o de saúde, o resto non, e o de educación, a pesar das reiteradas propostas, pois deixa en evidencia pois, a idea de que non queren practicar a participación veciñal e escoitar as voces da xente que ten moito que decir. Estas son necesidades importantes as que se recollen nesta moción, como importantes eran as que trasladamos de outros centros educativos do Concello de Santiago, e, por tanto, nós imos votar a favor, esperando que no orzamento de 2021 non só se inclúan estas, senón estas e as outras que no seu momento tamén viñeron ao pleno, que foron aprobadas, mais que non son executadas, como acontece en tantas ocasións. Moitas grazas. Continuamos o turno de intervencións polo Partido Popular. Quen vai intervir? Doña María Antón. Moi ben, doña María. Grazas. Eu non vou a extenderme nesta moción porque realmente, bueno, pues todo o que estábamos a pedir que nós tamén concordamos como grupo da oposición en que é necesario mellorar o que é a educación, como ben recordaba Goretti, que facía un poquinho de relatorio das cuestións por las que xa trasladamos en este pleno, e que tamén, bueno, pues falamos do Departamento de Educación como ese departamento casi un burato negro en donde as cousas non acaban de recolocarse por falta de recursos tanto económicos como de persoal. Coidamos que é unha moción absolutamente factible de ser aprobada polo grupo de goberno, e non só de ser aprobada, sino de ser executada, porque realmente as cuestións que van no punto 1 son cuestións que non teñen unha gran repercusión nin económica, por unha banda, pero tampouco de un gran esforzo persoal como para poder decir que non se poden atender. Cuestión a mellor distinta é o tema dos pregos, pero tamén, como recordaba a señora Rozas, é hora de que se empece a traballar neles, é hora que se empece a traballar neles, pois tamén facendo un pouco de caso a esas non só recomendacións, sino tamén demandas das propias AMPAs. Eu, sinceramente, veo que o tema de continuidade, de manter o profesorado, sí que é difícil, sí que é unha cuestión que a mellor sería desexable recomendar ou, digamos, guiarse por esas recomendacións, pero sí que veo que é difícil porque, bueno, pois cando se externaliza a xestión é evidente que a relación entre o traballador e o xestor pois é unha, e ninguén pode quedar ancorado nesa relación de empregado. Se lle parece un contrato millor ou un traballo millor ou o que sexa, evidentemente pode irse, eso pode romper a cadea, evidentemente, desa relación. Pero sí que é verdade que o Concello pode facer aí un esforzo que vai con prezo, evidentemente, as cousas que son interesantes non son baratas, e ese prezo para que o contrato sexa, digamos, apetecible, para que sexa recoñecida a labor docente e sexa ben pagada, porque moitas veces é unha cuestión, evidentemente, de calidade económica tamén nos contratos que licitamos por parte das administracións. Para non insistir máis e non afondar máis, o noso voto vai a ser favorable a esta moción de mellora de diversas actuacións nas escolas infantís municipais. Grazas. Moitas gracias. Don Rubén, cando queira. Don Rubén. Rubén Prol. Sí. Grazas, alcalde. Bueno, para enfado da posición, como sempre, xa adianto que a posición do grupo respecto desta moción é a abstención, pero é a abstención non por unha vontade de excluir ou evitar o control da oposición sobre a actividade do goberno municipal, senón para empezar, porque a maior parte da exposición de motivos son cousas que xa están solucionadas ou que teñen unha resposta por parte da Consellería. Está moi ben facer reunión cas AMPAs, digo sinceramente, pero tamén está ben contrastar co goberno municipal, sobre todo cando está disposto a atender toda a petición, toda a solicitude de información, contrastar o que está feito. Por exemplo, respecto da parte traseira da escola de Fontiñas, hai unha obra de inversión xa aprobada desde os principios deste ano, executada, por suposto, que implicaba acondicionar toda a zona e darlle un remate a esa zona a que refire os membros da AMPA desa escola. As diversas intervencións que se solicitan, faltas de mobiliario, están solucionadas, ven a través de provisión de material, a través de redistribucións.
En relación á falta de elementos de xogo, en primeiro lugar, recordar que neste curso, debese recordar que pola normativa do coronavirus a maior parte non se poden empregar. Entre eles, os que fai referencia a Compostela Aberta, que se retiraron no seu momento durante o mandato de Manolo Dios, que, por certo, xa quedara comprometido neste asunto, é case unha demanda que se reitera desde o ano 2018, quero dicir. Somos todos plenamente coñecedores dese asunto, empezando polo que propón. Outros asuntiños así xa, máis aos que se lle deu resposta que non foron solucionados. O tema do wifi, que requerirá unha intervención, iso é certo, porque non hai unha cobertura completa. O tema do areeiro, respecto, falamos agora da escola de Meixón Frío Salgueiriños, o areeiro non se pode cubrir ou non se debe cubrir, non se recomenda, porque é probable que xere fungos e que sexa peor o remedio que a enfermidade. Ao final, tamén pola mesma normativa, non se ven empregando, ao final, os problemas de acumulación de auga neste momento solucionanse meramente polo mesmo drenaxe, sen producir maiores consecuencias. Respecto ao tema do profesorado, en primeiro lugar, hai unha escola que, efectivamente, nas demais impártese certas aulas en inglés, períodos de 25 ou 30 minutos, os alumnos de entre 1 e 3 anos. Na de Meixón Frío existe a figura do profesor de inglés específico. Claro, este ano non é posible polo mesmo motivo. Estamos formando os alumnos en grupos de burbulla, non é posible adicarlle a un profesor que lle dé clases cando teñen que ter o seu profesor asignado. En referencia á normativa que di a concelleira, a normativa que fai referencia a unha normativa de segundo ciclo de infantil, non de primeiro ciclo, é dicir, unha normativa pensada para escolas de infantil e primaria, para que a escola xa da Consellería, non para as escolas infantís como as que xestiona o Concello. Ademais, non en todos os casos, parte por cousas como que decía a concelleira do PP, pero tamén a veces polas propias competencias dos usuarios, non é o máis axeitado que existe esa continuidade polas distintas formacións específicas que ten o profesorado. Ben, moitas grazas. Grazas, don Rubén. Volvemos a reabrir o ciclo de intervención. Por favor, que apaguen o micro. Doña María Rozas. Grazas. Non tiña intención de utilizar este segundo turno, pero, bueno, o Concello de Educación sempre está aí para sorprendernos, non? Quero agradecerlle ao Partido Popular e ao Bloque Nacionalista Galego o seu apoio e lamento, pois, que unha vez máis o Goberno Municipal as teñas en cuestións que neste caso sí que son da súa competencia, que non necesitaba un grande esforzo para facelas, que son demandas das AMPAs recentes, ou eu escoitando o Concello de Educación que parece que todo está resolto, pregúntome se agora resulta que son super rápidos, non, na resolución de cuestións ou que realmente non está tan resolto, como di, non? Bueno, falaremos coas AMPAs como é a nosa función de oposición, por suposto, e saberemos pois cal é a súa valoración, non? Hai moitas cuestións que comenta que xa dá por feito que non as vai facer, é unha pena que non as faga, non? É unha pena que non intente pois que o profesorado abrir un diálogo para que o profesorado sexa o mesmo, porque é unha demanda da AMPA, porque probablemente pola súa intervención dá a entender que non ten nin idea, e perdoe que sexa tan contundente, pero nin idea das necesidades educativas das crianzas de 0 a 3 anos, que son bastante máis dependentes da figura do tutor que dos nenos de 3 a 6. Non sei se está na normativa recollido ou non, pero sí que está en diferentes protocolos que o profesor non cambia. Por suposto, se o profesorado marcha por motivos laborais, pois pouco se pode facer, máis aló do que comentaba María Antón, pero non é este caso. Non é este caso, o profesorado continúa no centro, non? O que hai que abrir é un diálogo e escoitar as demandas das AMPAs, escoitalas e non ningunealas. Estaría ben que non se ningunearan esas demandas, porque son demandas, como decía ao principio, moi facilmente solucionables. Espero que na licitación, non comentou nada, pero espero que na licitación que xa vai fora de prazo das escolas infantís de Conso e de Fontiñas, pois incorpore as demandas que aquí comentamos.
seguramente non o faga, pero, bueno, eu por seguir facendo o meu traballo non vai quedar. Gracias, doña María. Intervén, doña Goretti, moi ben. Si, a min doime ter que dicir isto, a verdade, pero que eu penso, imagino a cara que se lle poría a calquera membro da comunidade educativa se escoita esta intervención do Concelleiro de Educación. Eu creo, claro, é mellor que eliminen do organigrama, porque, claro, se o Concelleiro de Educación di que non há unha moción que pide que o Goberno Municipal dote unha partida para a adquisición de material preciso para as escolas infantís. Igual aquí aparece algo que non fai falta, pero desde logo que cousas van facer falta, sí. Pero votar en contra, absterse é votar en contra de que fai falta unha dotación para as escolas infantís e que se abra un diálogo coas AMPAs para incorporar cuestións que lle parezan importantes nos pregos. Entón, un concelleiro que isto lle parece que isto non ten sentido ningún, eu non sei, eu creo que non necesitamos Concellería de Educación. A verdade é que é inexplicable. O que se aproban son os acordos. Se hai algunha cuestión que xa está feita, estupendo, magnífico. Pero hai cuestións que non están feitas e hai necesidades. E entón, atrevémonos a ser indiferentes e, polo tanto, absternos que, como votar en contra e decir non sei se o vou facer ou non a unha cuestión como esta, e que son os mínimos dos mínimos dos minimísimos. Claro, entre isto, cando algún concelleiro de Educación pois resulta que propoñía aos grupos da oposición que a ver se conseguíamos na negociación dos orzamentos que se incrementasen as partidas de educación porque ele non o conseguía dentro, claro, é que hai un abismo. A ver, claro, resulta que a educación sobralle o diñeiro, non necesita nin isto, está superdotada e tal. Eu a verdade é que se me cae a alma aos pés da pouquísima ambición con todo o que hai que facer en educación. Eu, desde logo, pido unha reconsideración de isto, porque é un pouco, bueno, non quero dicir as palabras porque que me sae algo demasiado forte, pero eu pido, por favor, se pensen que esta é unha actitude lóxica, que non se pronuncien, e ao final é pronunciarse en contra de que o Goberno dote dunha partida para a adquisición de material preciso para as escolas infantís e que escoite as AMPAs. E o Concelleiro de Educación a isto insensibilidade, nin chicha nin limoná, non lle di ná. Gracias, doña Goretti. Continuamos co turno de intervencións, doña María Antón. Nada, alcalde, coido que Goretti Samartín expresou perfectamente cal é o sentir do resto, por lo menos pola parte do Grupo Popular. Nin ambición, nin sensibilidade, remataría eu a intervención. Sí. Gracias, doña María. Don Rubén. Bueno, grazas aos grupos da oposición polas súas intervencións. Simplemente aclarar que a abstención non é necesariamente unha negativa, senón é unha negativa a estas lecturas de cartilla que eu entendo bastante discordantes ca realidade. Ademais, bastante discordantes co feito de que no proxecto de orzamento se incrementan as partidas de educación. É que, sinto moito, pero que parecen vostedes Pepito Grillo, sempre veñen a ler a cartilla, ademais con cousas. Claro, e sí que son importantes a exposición de motivos, porque os motivos polos que me veñen vostedes cun ton, cunha expresión altisonante que non se corresponde, ademais, coas experiencias que se tiveron no pasado, cos concelleiros de educación que tivo este concello, por exemplo, cal foi a última vez que se convocou aquí un concello escolar? Pois foi dona Mercedes Rosón, que foi concelleira do PSOE. Entón, está moi ben que recorden que hai moito tempo que non se convoca, pero igual hai unha responsabilidade bastante compartida por todos os grupos que protestan por iso. Opino e digo. Por suposto, está na acción de goberno resolver eses temas, pero igual o tono, a forma e a maneira na que se dirixe o debate sobre o estado da Concellería de Educación non se corresponde coa realidade. E de aí a abstención do grupo de goberno a que se lle realice unha fiscalización que considera contraria á realidade. Remato a intervención e se queren entrar sobre unhas cuestións específicas e de diálogo sobre o futuro dos pregos das distintas materias que aparecen relativas ás escolas infantís, estou disponible para falar coa oposición fora tamén do pleno, como non podría ser de outra maneira. Moitas grazas. Moitas gracias, don Rubén. Eu vou añadir algo. En este pleno, doña Goretti xa nos marcou 3 prioridades, que é o promedio. En cada pleno nos marca ao menos 3 ou 4. Desgraciadamente, só temos un presuposto e temos 12 plenos cada ano. En fin, señor secretario, ordene a votación.
Moción presentada polo Grupo Municipal de Compostela Aberta para a realización de diversas actuacións nas escolas infantís municipais. Votos a favor? Compostela Aberta, BNG, Grupo Popular. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista. Quedaría aprobada. Moitas grazas. A seguinte moción é do BNG tamén, sobre a celebración do Día da Rosalía 2021. Doña Goretti, vai ser vostede? Moi ben. Ben, estou certa de que todos os grupos ximos estar de acordo na importancia de celebrar o día do nacemento de Rosalía de Castro, unha muller nacida no daquela Concello de Conxo, pero xe integrado en Santiago de Compostela, e sobre a que non creo que haxa que comentar moito, mas si ás veces supoño que ao mellor non concordamos en como facelo, en como realizar ese recoñecemento, ou ao mellor non coincidimos en destacar algunhas das cuestións importantes da figura de Rosalía, por exemplo, que Rosalía significa modernidade, vanguarda, significa feminismo, ecoloxismo, aposta pola lingua, pola identidade, e significa tamén alegría, porque ela era unha muller alegre do mundo do teatro, e, por tanto, nós o que facemos aquí nesta moción é que, aparte daquelas cuestións que, desde un punto de vista habitualmente institucional ou en acordo con algúns colectivos, pois teña pensado facer, estou segura, xa o Goberno desde a Concellería de Cultura, que incorpore algunhas que nos parece que poden dar visibilidade e facer que a xente se identifique máis coa figura fundamental da nosa literatura contemporánea, da iniciadora. Entón, o que propoñíamos no acordo é que o Concello de Santiago promoverá unha campaña para a difusión da imaxe e de versos significativos de Rosalía de Castro, para, facéndolle un chamamento para que a veciñanza o pendure de galerías, de balcóns e fiestras, justamente nun momento en que ainda imos estar probablemente neste estado de semiconfinamento, onde imos estar moita xente moito tempo nas casas, pois eu creo que é unha actividade que pode ser positiva, facer justamente que a xente, exactamente igual que con outros motivos, pois quite fora, poña a maneira de engalanar a cidade justamente coa nosa poeta nacional, que tamén lle dá nome ao aeroporto de chegada a esta cidade. E tamén facelo isto de acordo cos centros educativos, elaborar materiais específicos relacionados con iso e colaborar coas actividades de quen promove, da asociación que promove habitualmente esta celebración de maneira singular, entre outras, a Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega, facendo que se poida colaborar con premios para promover e difundir a súa obra entre a comunidade educativa, dun feito que dunha maneira que nesta ocasión vai ser fundamentalmente virtual, diante da imposibilidade de facelo de maneira presencial como merecería. Entón, é unha mágoa, xa digo desde o inicio, que isto non poida ser aprobado xa por unanimidade sen debate, porque entendemos que ninguén discute, ninguén cuestiona a figura de Rosalía. O caso é que sí que é certo que nós facemos propostas concretas, porque nos parece que ás veces iso baixar justamente a que elementos nos parecen que poden ser especialmente dinamizadores, pensamos que estes se poden achegar a outros que probablemente son tan interesantes ou máis, pero que estes non coliden para nada con toda aquela acción que teña pensado facer o Grupo de Goberno. Moitas grazas, doña Goretti. Continuamos co turno de intervencións por Compostela Aberta. Dona Branca, tal vez. Doña Marta, miro para vostede. Doña Branca, vai ser. Sí. Gracias, doña Branca. Sí. Moitas grazas e boas tardes outra vez. Imos, como non pode... Eu tamén pensei que ia ser por acordo da corporación, non sei, así tamén é curioso, non? Porque penso que incluso que o texto do acordo é o suficientemente amplio. Ben, parecenos moi ben os dous puntos do acordo. Estamos en sintonía con que os poetas nacionais son de todos, non hai que patrimonializalos, nin banalizalos, nin utilizalos políticamente tamén. Son de todos e hai que deixar que se lean libremente, por iso pensamos que esa lectura hoxe nas rúas é necesaria e tamén nos centros educativos, porque os poetas nacionais
teñen moitas ensinanzas que debemos levar para o futuro, non? É a nosa poeta nacional, ademais de ser unha muller, cousa que na maioría dos outros povos non sucede, pois debería ser sempre lida cunha gran apertura por todos, independentemente de utilizacións políticas, non? Como algunhas veces, como no caso de Rosalía de Castelao, caese moito. Entón, bueno, eu agardo que sexa aínda así por unanimidade, non? Tamén, porque a verdade é que non ten sentido que sexa de outra forma. Moitas gracias. Vostede, doña Branca, polo Partido Popular, doña María. Doña María? Sí. Grazas, alcalde. Pois por nós non vai a ser. O Grupo Popular vai apoiar esta proposición, que é un clásico no repertorio do Bloque Nacionalista Galego. O noso grupo considera que hoxe en día é impensable que non se celebre o 24 de febreiro, Día de Rosalía, e arredor desta data que non se desenvolvan actividades que nos leven a vida, a obra da escritora, da veciña deste Santiago no que está tan presente. E tan presente está ela como o seu legado nas nosas letras, na nosa cultura. E decía agora unha cousa a Goretti que, bueno, supoño que despois da intervención de Mercedes Rosso poderei entender un pouco millor, non? Que poderíamos non concordar como celebraro. Efectivamente, podemos non concordar, pero nós, como Grupo Popular, non temos un pensamento único e por eso imos apoiar esta proposición. E ademais, tamén agora que sale esta cuestión, tamén nos gustaría que tampouco se tivera ese pensamento único sobre a figura de Rosalía e sobre transmitir unha imaxe concreta, branca, con intereses realmente políticos, porque efectivamente Rosalía era vanguardista, era feminista, era galeguista, pero tamén era unha muller profundamente religiosa. Eso nunca se di, porque a esquerda non lle interesa. Eu fago meus os versos de Rosalía de eu son libre, ela tamén. Fagámola libre entre todos. Moitas grazas, doña María. Doña Mercedes. Pois boa tarde de novo, prezadas compañeiras, por suposto que o grupo e o goberno vai apoiar, o grupo socialista e o goberno vai apoiar esta moción. Eu creo que dada as miñas responsabilidades no ámbito da cultura, pois creo que é máis que evidente, vostede, dona Goretti, pois xa supoñerá que non é necesario lembrarme determinadas datas no eido cultural como aniversario, como é o aniversario de Rosalía de Castro, xa o fixo, como ben recordaba antes, e supoño que antes tamén, como quero decir antes, María, o ano pasado fixo, supoño que o faría nos anos pasados. A pesar das difíciles circunstancias que estamos a vivir, o día 24 de febreiro está aí, vai a ser xusto despois destas 3 semanas de confinamento, de semi-confinamento, non sabemos como nos atoparemos daquela, aínda así, celebraremos unha vez máis a efeméride este ano, como sempre, en colaboración coa Fundación Rosalía de Castro, sabedes todos que formamos parte do seu padroado, tamén coa Asociación de Escritores en Lingua Galega e con outros colectivos da nosa cidade que traballan en toda a cultura. Non, dende logo, que ninguén se preocupe porque dende o Concello desenvolveremos unha programación, seguramente non lle gustará a todo o mundo, pero que estará, sen dúbida algunha altura, da nosa poeta máis universal, a que honramos, neste ano en unha situación en que as restriccións sanitarias nos van a condicionar bastante. Como poden imaginar, dende esta concellería levamos meses traballando, preparando e traballando os actos de conmemoración do aniversario de Rosalía de Castro. Repito que na situación actual resulta difícil propoñer cousas presenciais, temos programado coa Fundación as actividades do día 24 e temos a incerteza de non saber se o que estaba planificado hai 10 días vai servir para aquela, pero, bueno, teremos outros plans, non?
e neste momento estamos traballando nunha campaña de imaxes e poemas para utilizar os MUPIs da cidade, e creo que encanxa perfectamente esa imaxe para poder ofrecer e convidar a cidadanía a participar según a proposta que vostede plantexa, Goretti, para que a xente poda pendurar das fiestras e dos balcóns. Estamos valorando tamén neste momento económicamente se sería posible imprimir en TEA eses panos para que a xente os recollera e os pendurara das súas casas. Nos próximos días, probablemente a finais da semana próxima, presentaremos, se non é a finais da semana próxima será a seguinte, presentaremos a edición dunha publicación Espazos Rosalianos en Compostela, escrita por Mercedes Espiño e coeditada pola Agrupación Cultural O Galo e o Concello de Santiago. Trátase dun estudo con vocación divulgativa que se vai a distribuir por todos os centros escolares, bibliotecas e centros socioculturais da nosa cidade. Por suposto, tamén se vai a repartir entre a cidadanía. Igual que o ano pasado, Rosalía, tamén en colaboración ca Agrupación Cultural O Galo. Esta vez é casi seguro que vai a ser Francisco Rodríguez quen elaborou no seu momento un estudo moi minucioso e interesante sobre a nosa poeta máis universal, e como non, pois celebraremos o que antes o aniversario de Rosalía sempre que as circunstancias pois o permitan os actos organizados o propio día 24 ca Fundación Rosalía de Castro. Tamén colaboramos con a Fundación na edición da revista Fillas Novas, que sairá precisamente ese día 24 de febreiro. E o Concello, como todos os anos, participará no acto da ofrenda floral organizado pola Asociación de Escritores en Lingua Galega no Panteón de Galegos Ilustres, que incluirá tamén un recital e unha pequena actuación. Ademais, Doña Mercedes, estáme chamando a atención porque o tempo xa se pasou. Temos previsto tamén organizar dentro da SEDIC e tamén ca Asociación de Escritores en Lingua Galega nos roteiros na figura de Rosalía e de Rosalía en Compostela. Moitas gracias. Temos que facer un esforzo por acotarnos o tempo. Abrimos novo turno de intervencións, doña Goretti. Sí, agradezo o apoio. Entendo que de todos os grupos, o certo é que hai que solucionar eses problemas de son con Mercedes porque é difícil escoitala. Entendo que vai ser por unanimidade, así que agradezo, e eu creo que o mellor que se lle pode facer a Rosalía é lela. Rosalía é unha muller poliédrica onde ten moitas cuestións e que nos pon en todas as contradicións tamén que temos os seres humanos, e claro, desde esa perspectiva tamén a súa filosofía profunda está, moitas veces falando desde a religiosidade, pero sempre tamén cun interrogante, non? Porque fixémonos que separa esa religiosidade do habitual, do que logo como concretamos esa religiosidade, porque ela tamén dixo aquilo de tan alto que estaba, non? Bon Dios non me oíra, non? Na xustiza pola man, entre outras moitas cuestións. Pero o fundamental, xa digo, é que a obra, que as escritas de Rosalía, tanto en verso como en prosa, absolutamente todo, hai que entendela de maneira global, cheguen ao conxunto da poboación, así que o único que podo facer é alegrarme de que saia por unanimidade, nada máis. Moi ben. Continuamos, doña Branca, desea intervir? Non. Doña María? Non, grazas, alcalde. Gracias, doña María. Doña Mercedes? Nada, únicamente decir que a Rosalía temos que celebrar sempre, temos que reivindicarla por todo o que é. Efectivamente, unha muller poliédrica con un montón de perfis nos que, a través dos cales, pois, aportan moitísimo a nosa cultura, o noso país e a súa propia imaxe. Por tanto, esperamos estar á altura das circunstancias, estamos traballando para iso, e nada máis, a ver como estamos o 24 de febreiro. Moitas grazas.
Doña Mercedes, entendo que aprobado por unanimidade, por lo tanto, sí, entendo que sí, se expresaron así todos os grupos. Pasamos ao punto seguinte, que sería unha moción do Partido Popular sobre a corredoira das fraguas. Don José Antonio Fontenla. Costenla, sí, perdón. Muchas gracias, alcalde. Muchas gracias, alcalde, por la palabra. En fin, conseguir un entorno adecuado es algo que hay que reclamar para todos y cada uno de los barrios de nuestra ciudad. Esto no hay menos duda, ¿no? Y hay que hacerlo, a mi juicio, desde un principio que es el de la equidad, estableciendo prioridades, ¿no? Pero claro, ¿qué barrio es más importante? Pues no hay respuesta, todos lo son, ¿no? Ahora bien, esa no es la pregunta adecuada, ¿no? Yo creo que la pregunta adecuada ha de ser qué actuación es prioritaria, con independencia del barrio, y en esta respuesta es donde cabe recriminar al gobierno municipal su falta de análisis. Esta moción, miren, viene a poner voz a unos vecinos que llevan tiempo reclamando, tal y como debe constarles, ya que les han enviado varias comunicaciones al respecto, sobre que se intervenga en su calle y que han recibido siempre la callada por respuesta. Supongo que todo, como en esta ciudad, será culpa pues, de los problemas estructurales, claro, como no puede ser de otra manera. Hemos mantenido varios encuentros con estos vecinos que nos han trasladado su sensación de que viven en una calle abandonada, yo no querría decir de la mano de Dios, pero sí de la mano de Rajoy. Recorrer la calle, como nosotros hemos hecho con ellos, pues muestra a las claras un estado de deterioro que no podemos consentir y que debe llevar a cometer algunas actuaciones con urgencia que me atrevo a enumerarles con cierta brevedad. Necesidad de reducir la velocidad del tráfico rodado, que se ha incrementado de manera muy notable por la reordenación de las obras de los concellos. En este sentido hay que recordar dos elementos que son claves, que es la estrechez de las aceras y desde luego el tránsito constante de escolares al Colegio Vilas Alborada, que está situado en esta propia calle, ¿no? Por tanto, si no se hace, pues un día podemos tener un incidente grave y una desgracia. Hay que reparar el pavimento actual, que es de chapa cuña, que resulta inadecuado y que por razón de las condiciones climatológicas, el paso del tiempo y desde luego la falta de mantenimiento, pues se encuentra muy deteriorado y presentando baches de importante consideración. Aunque lo ideal sería su sustitución por otro más resistente, como ya han hecho ustedes en otras calles como San Pedro, Sar, o se ha hecho en el pasado Castrondouro, Carretas, etcétera, ¿no? O como ahora se va a hacer en los Concheiros, ¿no? Así como mejorar sustantivamente las condiciones del desagüe, que están ocasionando embalsamientos en la calzada y suponen una amenaza para viviendas y garajes, ¿no? Hay que reparar las aceras, yo a esto le quiero dedicar un especial interés, ¿no? Porque por supuesto quedan lejos de ser accesibles, con losetas levantadas, grietas mal selladas, y desde luego la calle se convierte en un circuito de salto y obstáculos que provoca tropiezos y caídas, y esto, como con el tabaco, pues perjudica seriamente la salud de los vecinos. Hay que colocar colectores también, que es una demanda de los vecinos, para plásticos y papel. De los generales tienen pocos y muy alejados, pero de los otros ninguno. Por tanto, si les pedimos que reciclen, poco van a poder hacer si desde luego no les damos los medios, ¿no? Arreglar y adecentar por razones de seguridad pues una edificación que está al inicio de la calle y que en buena medida, no solo por una cuestión estética, pero también condiciona la propia calle. ¿Y quién sufre esta desidia suya en el mantenimiento de este espacio público? Pues por supuesto, personas con discapacidad, mayores con movilidad reducida, pero también personas que se encuentran lesionadas, mujeres embarazadas, personas con carritos de bebés o, como decíamos antes, los propios alumnos y familias del Colegio Vilas Alborada. En la moción que les presentamos, y para soslayar la apelación, que supongo más que probable, a la falta de recursos económicos, pues la hemos dividido en dos puntos, ¿no? Uno, que es la realización de reparaciones urgentes de mantenimiento, y dos, la acometida de inversiones. Reclamamos ambas porque estos vecinos se lo merecen, pero las primeras son inaplazables para poner freno al deterioro y a los defectos que se manifiestan, como les decía, a lo largo de toda la calle. Con relación a las inversiones, les planteamos que para cuando el presupuesto lo permita, pues se contrate la redacción de un proyecto de reurbanización de la corredora das Fraguas, que sirva de base para afrontar su mejora integral, continuando así con los trabajos que se han venido realizando a lo largo de los últimos años en las calles del entorno. Y aquí lo dejo. Muchas gracias, alcalde. Gracias a vostede, don José Antonio. Abrimos turno de intervencións. Doña Goretti. Sí, paso moitas veces pola corredera das Fraguas, un mínimo dunha vez por semana, dou fe de que a descripción que acaba de facer José Antonio Constenla é verdade, e que esta rúa precisa unha intervención urxente.
así que xa anuncio que nós imos votar a favor desta proposta, ademais moi prudente na liña de falar de cando as disponibilidades orzamentarias o permitan. Eu a verdade quitaríalle iso, hai que facelo xa, tampouco creo que se trate dunha obra que non se poida acometer, pero eu o único punto, o único elemento sobre o que me gustaría que polo menos desde obras que o pensasen é algo que como non aparece, xa digo, nos acordos, pois non quita, para nós imos votar a favor, xa digo, pero o único que discrepo un pouco é con esa cuestión de sempre ter que sustituir o pavimento actual polo outro e facer sempre o pavimento que se está utilizando en Castrondouro, en Sara, agora nos Concheiros e demais. Ao final estáse modificando non por unha cuestión que ao final acaba favorecendo aos vehículos, o que é un pavimento que era habitual, polo menos, ou que tiña unha certa fasquía, e estamos todos cambiando por algo homoxéneo en todos os lados. Eu non sei se ese é o mellor, é a mellor fórmula. Eu diría que a mellor fórmula é facilitar desde logo que a xente poida andar a pé, que a xente poida andar, como el ben decía, a xente que ten problemas de mobilidade, con dificultades, que o poida facer. Creo que facer solucións homoxéneas en todos os sitios e solucións, a verdade, que moitas veces son tremendamente deslizantes, e a min, desde logo, non é a que máis me gusta. Creo que era bo que desde obras se estudase se ese é o sistema que debe de impoñerse, como agora parece que se está facendo, porque ás veces buscas unha solución para unha rúa e parece que ten que ser igual en todas. Pero como isto non é do que fala aquí, senón que do que fala é de que se lle dé unha solución ao Estado absolutamente realmente moi calamitoso en toda a zona, pois nós imos apoiar esta proposta, que tamén xa vimos na Comisión de Queixas e Suxestións, así que supoño que terá boa conta dela o Concelleiro de Obras e xa terá apuntada tamén para os orzamentos de 2021. Gracias, doña Goretti. Por CA, quen vai a intervir? Don Jorge, cando vostede queira. Boas tardes a todos e a todas. Esta proposta que trae o Partido Popular, é bastante aceitada neste momento e tamén na redacción, tal e como está plantexada. Creo que o fundamental neste ámbito é, estudiar as solucións que poda propoñer o plan de mobilidade. A Asociación Veciñal A Xuntanza leva anos e anos levando un plan de mobilidade para a zona. Nos entendemos que e eliminar esa separación entre calzada, beirarrúas estreitas que non cumplen con nada, e o que hai que facer é mellorar a seguridade. Por lo tanto, hai como un traballo de corto plazo de resolver problemas puntuais en beirarrúas, que a chapacuña, chapaplana, neste caso nas beirarrúas, cando se les soltan as pedras é moi peligrosa para tropezos, para caídas, tamén os charcos que se crean para os vehículos. Hai unhas actuacións de corto plazo e despois habría que impulsar definitivamente ese PEMUS que nos diga como conseguir que unha rúa como estas, que debe ter un tráfico claramente residual únicamente para residentes, e poder facer unha calzada única con material que ten actual ou con outro, hai que estudiar como, non? Pero que o importante sería reducir as obras de Concheiros. O que visibilizaron é que esta calzada non pode soportar un tráfico como que está soportando ahora por esta desviación de tráfico. Por lo tanto, entendemos que hai unhas actuacións urgentes a corto plazo, hai outras que de medio prazo que empezarían por definir como reducir ao máximo posible o número de vehículos e a partir de aí facer unha reurbanización desta rúa e tamén en consonancia con todo o que é o ámbito, unha vez que queda xa resolto, o espazo de Concheiros e a plaza de Cruz de San Pedro, poder, unha vez reducido o número de vehículos, facer unha reurbanización de todo este ámbito. O noso voto, por lo tanto, vai ser favorable. Gracias, don Jorge. Polo Grupo Socialista vai intervir don Javier. Don Javier? Sí, me escoita, non? Cando queira. Boas. Pois agradecer, que nos traigan esta moción. José Antonio, é bastante comedido, realista, no que está a suceder. Sou consciente de que hai moitas rúas que están mal, non solamente esta, senón yo teríamos que dicir aos vecinos de Vite, aos vecinos do Castiñeiriño ou a outros vecinos. Pero sí é certo que conocemos de obras que hai un problema aí,
que vamos a actuar inmediatamente, como xa lle trasladamos a propia veciñanza. É certo que hai que aproveitar facer esas pequenas actuacións no momento en que non haya colexio, porque senón pues, posiblemente haya unhas molestias tanto para a veciñanza, pois, para os que utilizan a beira da rúa. Bueno, ese é o compromiso que nós podemos asumir, que vamos a actuar, xa actuamos, en canto os colectores nos plantexa, bueno, pues, a compañeira sei que coñece o problema e que lle buscará as solucións a todo isto. En canto ao proxecto, bueno, pues, eu estou disposto, me imagino que o goberno estará disposto a escoitar agora que a negociación dos orzamentos, e se así o concibe a maioría o propio Concello xunto cos partidos, pois non teríamos ningún problema en facer. Claro, que nos critiquen algúns que neste último ano pois, fiximos posiblemente máis obras que algún que estivo no goberno nos últimos anos. Bueno, pois, vale, podémoslo aceptar. Nós vamos a seguir traballando e iso é o que vamos a facer. Eu podo garantizar, entendes, e aseguro que nós no día a día estamos buscando solucións e podo asegurar que estamos a definir. Aparte de eso, pues nada, José Antonio, pues intentaremos na medida do posible neste primeiro trimestre pues acometer esas pequenas actuacións. Gracias, don Javier. Abrimos o turno de réplica. Don José Antonio. Sí, muchas gracias, alcalde. Bueno, pues me he quedado como un poco mirando, ¿no? Me quedo como pensando que digo, por una parte, efectivamente, pues veo que en cierto modo se recoge el guante de que se van a cometer esas, yo creo que importantes e inaplazables obras en la calle, ¿no? Con lo que tiene que ver con las aceras, desde luego con mejorar el firme. Hay algo de lo que no se ha hablado y a mí me preocupa especialmente también, que es, como decíamos, el tráfico ha aumentado muy considerablemente por las obras de los concheiros, pero no solo ha aumentado el tráfico, sino también la velocidad de tránsito por la calle. Y a mí eso me preocupa mucho, como les decía antes, pensando en los niños del colegio y las niñas del colegio Vilas Alborada. En cualquier caso, quiero recordar al final que el concejal nos hablaba de presupuesto y, como siempre, yo creo que esta es una excusa poco sensata, ¿no? Porque miren ustedes, si es necesario cuadrar las cuentas para poder mejorar la calidad de vida de los vecinos de esta calle, pues ya les ayudo yo. Vamos a eliminar las subvenciones que dan ustedes a los amigos para hacer estudios y para tipo de pijadas similares a estas y vamos a dedicarlas pues a mejorar la calidad de vida de nuestros vecinos y vecinas. De esa manera estoy absolutamente seguro que podremos enfrentar acometer las obras que hemos hablado ahora y que son absolutamente tan necesarias. En cualquier caso, solo para terminar, son inaplazables. Estas reformas, estos pequeños arreglos, hemos dicho al principio, son inaplazables. No cabe esperar un mes, 2 meses, 3 meses. Cuando visitamos la calle con los vecinos, 2 señoras mayores te enseñaban el sitio en el que se habían caído. Mire, ahí nos caímos nosotras, ¿no? En días distintos, evidentemente. Por tanto, tengan ustedes una especial sensibilidad, acometan estas reparaciones, como les digo, con urgencia, y si es una cuestión de dinero, pues yo, en fin, les sugiero de dónde podemos sacarlo. Muchas gracias. Moitas gracias a vostede. Continuamos co turno de intervencións. Doña Goretti non. Por Compostela Aberta, desea intervir novamente, don Jorge? Penso que... Non, xa está. Gracias, don Jorge. Don Javier. Nada, pues agradecer el consejo y que estamos ahí para la negociación de los presupuestos y todo lo que sean votos para aprobar un presupuesto, pues estaremos contentísimos de eso. Y en cuanto a las obras de urgencia, pues nada, yo dije en estos primeros meses, pero bueno, en cuanto se pueda, porque ahora mismo las circunstancias con una de las empresas que tenemos un problema de COVID, pues no podemos actuar hasta dentro por lo menos de 15 días. Entonces, a partir de ahí, pues intentaremos hacerlo. Vamos. Don Javier,
Mañan lle facilitaremos aos grupos o proxecto de orzamentos e terán ocasión de falar desos temas, porque en estas cousas o que non son contas son contos. Ordenamos a votación, señor secretario. Emenda presentada polo Grupo Municipal do PP para melloras puntuais e planificación da urbanización da Rúa Corredora das Fraguas. Votos a favor? Compostela Aberta, PP BNG. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Socialista. Secretario. Pasamos á moción seguinte, que hai unha cuestión que me decía antes o señor secretario, e por se hai algunha dúbida quero que quede ben claro. Entendo que a moción de apoio e solidaridade á hostelería a damos por aprobada por unanimidade. Se queren lle pedimos ao señor secretario que lea a parte dispositiva. Pois, señor secretario, de lectura a parte dispositiva. Moción conxunta de todos os grupos municipais en solidaridade e apoio co sector da hostelería da nosa cidade. Primeiro, manifestar a solidariedade do Concello co sector da hostelería e a comprensión ante as súas mobilizacións por causa da grave crise da COVID-19. Segundo, instar ao correspondente órgano do Goberno do Concello de Santiago e as diversas administracións públicas a garantir a axilidade no pagamento das axudas ao sector e garantir de maneira equitativa, conxunta ou coordenada a viabilidade e sostibilidade dun plan de rescate a medio e longo prazo, ampliando medidas xa adoptadas que faciliten o mantemento da actividade do sector e tomando en consideración para todo isto aos representantes hosteleiros da nosa cidade. Moitas gracias, señor secretario. Xa chegaremos á seguinte. Agora temos a seguinte moción de Compostela Aberta para frear o aumento das casas de apostas. Quen vai intervir? Perdón? Xan. Don Xan Duro. Don Xan, cando queira vostede. Actualmente en Galicia existen 2 casinos, 11 salas de bingo, 116 salóns de xogo e perto de 18.000 máquinas recreativas e de azar con premio, e das que máis de 3.000 son de apostas deportivas. A modalidade máis recente deste tipo de actividades e hoxe en día a máis preocupante. A propia Asociación Galega de Ludópatas Rehabilitados sinalaba en febreiro do ano pasado que máis da metade das persoas con ludopatía en tratamento o eran por apostas deportivas e que este tipo de patoloxías aumentaron 24% nos últimos 2 anos. E como ben saben todos os concelleiros e concelleiras, o xogo patolóxico é un trastorno que figura entre as adiccións de tipo comportamental nas clasificacións médicas e psicolóxicas e ten unha especial incidencia na parte da poboación máis precaria, onde a falta de expectativas ou dun futuro estable, agravado evidentemente hoxe en día pola pandemia, xunto que a falta de alternativas a lecer fan un caldo de cultivo perfecto para o desenvolvemento deste tipo de patoloxías. E todos sabemos que esta perda de control de comportamento ten consecuencias gravísimas, tanto académicas como laborais, económicas, sociais e mesmo legais, tanto para a persoa como para a súa contorna máis próxima. Así que entendemos que é imprescindible tomar medidas que poñan freo á expansión deste tipo de locais e garantir desde as institucións o dereito ao lecer, de forma física ou a través de internet, que o que agocha cada aposta destas non é isto. É unha falsa realidade de que podemos xerar riqueza con pouco esforzo. E é momento de tomar medidas decididas, tanto a nivel local como galego, para tallar esta problemática e garantir o dereito a ese lecer digno en todas as nosas cidades, vilas e barrios e aldeas. Por iso presentamos esta moción. Recolle unha serie de medidas en la que figura establecer horarios de peche máis reducidos co sector da hostelería, onde coloca unha distancia mínima de 1 kilómetro lineal entre as casas de apostas e centros educativos de ensino obligatorio universitario ou centros de rehabilitación hospitais. Pedimos que non se concedan xa novas autorizacións para de xogo para casas de apostas. Creo que as cifras que din alte estamos sobradamente atendidos nese aspecto. Tamén hai que reforzar os plans de inspección nas casas de apostas respecto do acceso de menores de idade. E, en definitiva, recoñer que a ludopatía
como problema de saúde pública e garantir os recursos públicos nos plans de prevención e rehabilitación. Todos os grupos presentaron emendas a esta moción, aceptamos a emenda do BNG que propuña a realización dunha nova campaña informativa por parte de Concello con actividades nos colexios, que complementa a nosa, e rexeitamos tanto as do PSOE ou do PP, no caso do PSOE, porque realmente cambia a nosa proposta en relación ás cifras de distanciamento lineal, e a do PP, que podería aceptar como unha engádega a maiores, un punto a maiores, pero como é a sustitución de todo o texto propositivo, pois entendo que non há lugar. Grazas. Grazas, don Xan. Abrimos o turno de intervencións polo bloque doña Navia. Doña Navia, cando queira. Moitas grazas. Bueno, parece que gañamos a batalla das emendas, grazas por iso, por aceptar a emenda tamén. A cuestión da preocupación alrededor do aumento das casas de apostas e da afluencia ás mesmas coincide 100% cunha campaña e con diversas iniciativas que no BNG e tamén Galiza Nova, a súa organización xuvenil, están levando en diversos puntos do país, unha campaña que demos en chamar Fora as casas de apostas das nosas vidas. En Santiago, máis no concreto, o BNG trouxo xa en outubro do 19 unha moción para controlar a expansión dos xogos de apostas, que foi aprobada, que xa analizaba os seus efectos como un problema social, onde se vían as cifras dos beneficios destas empresas que se lucran a costa do diñeiro e da saúde da poboación, a proliferación descontrolada das máquinas de apostas ou o feito de que a idade media das persoas que piden axuda por ludopatía era daquela de 18,2 anos, polo cal é un problema xuvenil. A raíz daquela moción puxerase en marcha unha campaña de sensibilización coa publicación duns folletos que, ben se poderían reeditar. Falemos claro, o negocio do xogo é un negocio que consiste en que as casas de apostas e empresas vinculadas se enriquecen directamente á costa da saúde das persoas e que usa unha publicidade agresiva con eslogans perversos na liña de crea a túa propia sorte, para vender esa falsa crenza do ascenso social de que é posible mediante o xogo volverse rico e que depende da persoa que xoga e non desa engranaxe deseñada para que as empresas do xogo se enriquezan. Se o xogo é un negocio rendible, por algo é. Está comprobado que a adicción ao xogo é especialmente punzante en sectores vulnerables, como é o caso das persoas desempregadas e moi especialmente a xente moza, onde a falta de alternativas e de perspectiva de futuro tamén xoga en contra e fai que sexa moito máis fácil acudir á solución rápida, esa suba de adrenalina que o xogo pode proporcionar, que é equiparable 100% a doutras substancias, e coa COVID sabemos que isto vai a peor e non é sorpresa ningunha que haxa un repunte de afluencia a este tipo de locais. Mencionar tamén que o BNG levou recentemente ao Parlamento galego a iniciativa de realizar estudos e poñer trabas á proliferación destas casas de apostas, mencionar que necesitamos plans de prevención e sensibilización dirixidos á poboación en xeral e moi especialmente á mocidade, dai a nosa emenda. Tamén preocúpannos as boas relacións que ten o Goberno da Xunta coa patronal do xogo, declaracións do presidente de que a súa actividade é, abro comiñas, importante, responsable, ordenada e que xera riqueza, algo que, excepto de que xera riqueza para eles, por suposto, non é para nada certo, sabémolo. Hai que reclamar máis medidas, por non falar directamente da eliminación directa das casas de apostas, que sería o ideal, na miña opinión. E se me permitides, remato cunha frase dun artigo que publicou un compañeiro precisamente de Galiza Nova recentemente que di: o cine ou tomar algo non nos creaba esa necesidade preocupante e angustiosa de volver a xogar para intentar recuperar o diñeiro que o día anterior ou mesmo horas antes perderamos. Non queríamos volver á casa sabendo que foramos tan estúpidos de entrar a formar parte desa maquinaria capitalista que son as ruletas e as casas de apostas. Sempre era o mesmo. Se recupero, non volvo. Último día, gaño ou perda, pero nunca o era. E dito isto, por suposto que votaremos a favor desta moción e reitero o agradecemento por incorporar a emenda, nada máis. Moitas grazas, doña Navia, polo Grupo Popular que vai intervir. Don José Antonio Constella, por favor. Sí, muchas gracias, alcalde.
Desde luego compartimos la preocupación por un tema que evidentemente no es ajeno a las inquietudes que experimentamos socialmente en los últimos tiempos, ¿no? Si acudimos a los datos oficiales, pues nos encontramos con que en efecto se ha producido un crecimiento exponencial respecto a la situación existente hace solo 6 años. Esto ha venido acompañado de un importantísimo aumento, pues como cabía pensar, en las adicciones al juego, especialmente en lo que se refiere al juego online y a las demás adicciones relacionadas con las apuestas. Proliferan sin apenas control, anuncios de casas de apuestas, deportivas, etcétera. Incluso, aunque se haya aprobado hace poco un decreto ley en el Gobierno de España, pues no se está cumpliendo, porque ayer mismo, esperando, comprobando, testando esto, pues veía que los horarios de anuncios pues no se estaban cumpliendo. El juego patológico es una adicción que está afectando de manera particular, como se decía ahora, y yo coincido plenamente, con los más jóvenes, a los que estamos haciendo creer que no es necesario trabajar para generar riqueza y que puedes invertir tu dinero y, si tienes suerte, multiplicarla. En efecto, los que siempre tienen suerte pues son los propietarios de las casas de apuestas, como también se sugería hace un momento. Hasta aquí, por no alargarme, absolutamente de acuerdo en la exposición de motivos. Ya lo que me suscitaba un poco más, o nos suscitaba un poco más de dudas, era el texto concreto del acuerdo, lo que nos llevaba a sugerirles, y yo lamento mucho que no acepten nuestra propuesta, que entendíamos que era bueno, pues que venía a ampliar un poco el tenor, como digo, del acuerdo, pues lamento que no la acepten, porque lo que buscaba un poco era, bueno, pues primero pedir a la Xunta de Galicia que se agilicen los trámites para que llevara al Parlamento de Galicia, en cumplimiento de un compromiso electoral del año 2016, pues una nueva ley del juego de Galicia. Ya hay un anteproyecto que conocían las partes implicadas. La Xunta llegó a convocar una comisión de estudio por la que pasaron expertos, por la que pasaron universidades, por la que pasaron asociaciones del sector. Bueno, pues que venga a sustituir, como decía, pues a la vieja ley del año 85, absolutamente desactualizada y obsoleta. A su vez, el texto de nuestra enmienda venía a poner en valor también pues que en el marco de las competencias municipales pues se podían afrontar algunas actividades. Por ejemplo, también se ha dicho aquí, pues continuar con las acciones realizadas en el pasado, sobre esas acciones sobre el peligro del juego de apuestas. Hablábamos también de poner pues en marcha y tal vez potenciar en los centros socioculturales iniciativas de formación y sensibilización en materia de prevención de la ludopatía, o que desde la Concejalía de Educación, tan absolutamente cuestionada, pues se pudiese poner en marcha, en colaboración con las direcciones de los centros escolares, pues actividades informativas sobre el juego online, reforzar las ayudas que se puedan sugerir desde el Concello a las entidades y colectivos que trabajan estos temas de la ludopatía, o, por ejemplo, revisando las ordenanzas urbanísticas para introducir limitaciones a la implantación de locales de apuestas, estableciendo zonas de especial protección de población vulnerable, en especial, pues como ya se ha dicho también, la infancia, la adolescencia y la juventud. Como les digo, lamento mucho que no haya ocasión de ser aceptada, porque entiendo que mejoraba mucho, ¿no? En cualquier caso, no me resisto tampoco a decirle a Navia esta sugerencia que ha dejado de manera muy sucinta y demás, en la que habla de las buenas relaciones del presidente de la patronal de empresas del juego pues con la Xunta de Galicia, que no tiene más que acudir a la prensa y se va a encontrar con que las declaraciones que hace Serafín Portas a la sazón, el presidente de la patronal gallega, sobre la futura ley del juego de Galicia, pues son bastante clarificadoras. Pues dice que suponen la muerte del sector, es terrible, son intervencionistas, etcétera. Por tanto, si lo que pretende sugerir es que el gobierno gallego legisla pensando más en la patronal del juego que en los intereses de los jóvenes y de las personas afectadas, pues se confunde de A a Z. Muchas gracias. Gracias, señor Constenla. Por parte del Grupo Socialista, don Rubén. Don Rubén Prol. Vale. Ben, en primeiro lugar, polas interpretacións que nos fan nas enmendas de campañas municipais, pois ben, en primeiro lugar, a UMAD, a nosa Unidade Municipal de Atención a Drogodependencias, fixe unha campaña moi exitosa este ano, que é a de A túa liberdade é a mellor xogada, que tivo incluso impacto nacional. Tamén desde a Concellería de Mocidade tan cuestionada hai preparadas iniciativas neste sentido que están adiadas por mor de que estaban deseñadas presenciais o que desexamos é que teñan o maior impacto posible. En este momento entendemos que non o terían e non sería tan ben invertido. Ben, dito isto, permítame facer a demanda de expiación. Vou intentar explicarlle a Xan por que
intentábamos facer unha emenda neste sentido, de ir aos 500 metros, que non é outro que intentar precisamente mover o Partido Popular desde unha posición de facer unha lei descafeinada a unha lei con cafeína. A proposición de Compostela Aberta do quilómetro é excesiva no sentido de que prácticamente proíbe facer en calquera cidade, especificamente Santiago, por suposto, unha casa de xogos. Xa, pero iso é unha especie de trampa administrativa, ao final unha licencia é unha cousa arreglada, e ao final isto xa no Parlamento non imos a mover. Sin embargo, igual sí que podemos facer que o Partido Popular pase desa posición dos 250 que ven mantendo a unha posición dos 500 que están apoiando a maior parte das comunidades autónomas. Ese era o sentido da emenda para ver se o PP se atreve a seguir a senda que están seguindo o resto de comunidades. E outra emenda era en relación a apoiar as propostas que no Parlamento presenten os grupos para a loita contra condutas adictivas en relación co teu punto 7, que está moi ben, pero hai propostas moi interesantes por parte da oposición, do Grupo Parlamentario Socialista, de aumentar en 6,5 millóns a contía das axudas contra os programas de adicción. Efectivamente, que consideramos que están infrafinanciados. Sen entrar a comentar por detalle o resto, que sería un punto discutible, pero desde un punto de vista menor, eu animo ao Partido Popular a que se sume o texto xeral presentado por Compostela Aberta e a Compostela Aberta a aceptar neste sentido as enmendas para ver se o Partido Popular se atreve ou non a seguir ese modelo que están aprobando o resto de comunidades autónomas e que consideramos que é unha distancia aceptable, ademais. Grazas. Gracias, don Rubén. Abrimos de novo o turno de intervencións. Don Xan. Ben, eu manteño a nosa postura. O que se discuta no Parlamento se discutirá. Esta cidade ten unha proposta propia, polo menos esta moción é unha moción propia que considera que os 1000 metros, no caso de comentaba Rubén, é unha cifra porque 500 realmente é pouco máis aporta que 250. Estamos falando de distancias a nivel de camiñar ridículas na súa diferencia. Entón, por eso apostamos eso. Mantemos a proposta como está e, convidar que o que se discuta no Parlamento discutirán as persoas que están no Parlamento. Aquí estamos discutindo unha moción municipal para que o que desde Compostela Aberta considera que sería bo para a nosa cidade, que son as nosas competencias actuais. Grazas. Don Xan, continuamos co turno. Bloque Nacionalista Galego, doña Navia. Moitas grazas. Só un pequeno apunte sobre a intervención de Constenla. Non era unha suxerencia nin unha insinuación, o que dixen ni moito menos, son declaracións do presidente da Xunta o 28 de outubro no acto de apertura do 7º encontro das empresas do xogo. Non fai falta dicir nada máis, polo resto remito mo que dixen e reitero o apoio á moción. Grazas. Grazas a vostede. Don Rubén. Hombre, a mí me gustaría decir algo. Perdone. Sí, nada, muy rápido y así ya podemos pasarle la palabra a Rubén para que nos ilustre. Me hace mucha ilusión escucharle hablar de ley descafeinada, de preocupación por los metros, me hace verdaderamente ilusión. Sobre todo hay que tirar del retrovisor. Hoy María Antón hablaba de lo contrario, pues yo voy a sacar ahora el retrovisor, lo voy a hacer en un sentido. En el año 2016 el único partido que llevó en su programa electoral la necesidad de modificar la ley del juego para precisamente prevenir estos efectos negativos de esta situación que ya se veía venir en el 2016 fue el Partido Popular, ni el Partido Socialista, ni desde luego Compostela Aberta, ni en absoluto el Bloque Nacionalista. Ustedes gobernaron también en el tripartito de hace ya unos cuantos años, y desde luego de infausto recuerdo, y tampoco cambiaron la ley del juego del 85, porque sigue siendo la que está en vigor. En cualquier caso, que de toda la intervención, de las sugerencias de poder trabajar en los centros socioculturales, de trabajar en los centros educativos, que el señor Pron se quede solo con una cuestión, que es el tema de la distancia, pues me parece que francamente es muy pobre, ¿no? Que con razón a que la ley del Parlamento de Galicia, o la futura ley, porque solo se conoce el anteproyecto, sea descafeinada, bueno, pues me parece que si usted, yo luego con mucho gusto le remito la documentación, las asociaciones que trabajan en el sector de la prevención de las ludopatías,
pues hacen un conjunto de recomendaciones que han de tener las administraciones en cuenta a la hora de legislar. Mayor control del registro de jugadores, comprobar tanto la entrada a los locales como en los propios locales, como en los portales web, pues que las personas que juegan son mayores de edad, la creación de un observatorio de juego, limitar la publicidad a unos horarios en concreto, que cierta parte de los beneficios de este negocio se puedan dedicar a campañas de prevención de la ludopatía, la necesidad de establecer zonas de especial protección para la población vulnerable. Todas estas medidas, que yo de manera muy sucinta le acabo de enumerar porque no tengo tiempo para más, le puedo hacer llegar la documentación, son sugerencias de los colectivos. Todas ellas y cada una de ellas están en el anteproyecto que la Xunta girará al Parlamento de Galicia en el momento que sea conveniente y que los trámites lo permitan. Por tanto, señor Prol, yo no tengo ninguna animadversión a su capacidad de gestión, pero no se quede solo con los metros. Ponga usted en marcha las campañas para lo que les interesa. Funciona perfectamente bien lo online y para esto, pues vamos a intentarlo. Muchísimas gracias. Gracias, don José Antonio. Señor Prol. Gracias. Insistei na cuestión dos metros porque parecíame que a proposta de Compostela Aberta, a proposta 2000, o implicar non unha reducción, senón a prohibición de facto, era un punto que sería moi discutible. En realidade é certo que en boa medida é unha cuestión accesoria, en canto que a maior parte do xogo que incide sobre a poboación en xeral, en realidade, é o xogo que se dá nos bares, e así o amosan as investigacións que fixeron a maior parte dos investigadores da USC. Non vou tirar tampouco tanto de retrovisor, simplemente agradecerlle ao Partido Popular en Galicia que nunca planteara facer un Eurovegas en Santiago de Compostela. Dese punto de retrovisor sí que é de agradecer. Sobre competencias municipais, se digo, hai campañas en funcionamento, falar de campañas en escolas cando non se está facendo ningún tipo de campaña en ninguna escola con elementos externos ou dunha forma moi reducida, como insistía ao principio, moi descafeinada polas dificultades de facer educación complementaria nestes momentos, pois en realidade a posibilidade é moi reducida. E si, neste caso, precisamente pola importancia e a necesidade de transmitir unha mensaxe, ser unha actividade formativa específica e non lúdica, parecíame moi necesario que non fose unha actividade online e si que fose unha actividade presencial. En realidade, si, realmente é así. Unha pena que Compostela Aberta non acepte a moción neste sentido, menos entendendo que isto é unha moción presentada no Concello, isto non sobre cousas da Xunta. A ver, que presentaron unha moción sobre cousas da Xunta, sobre cousas do Parlamento Galego. Que queren que lles faga? Pois presenten ali, ou, bueno, fagan como poidan, pero, quero decir, isto é unha cuestión autonómica. Ben, en todo caso, bueno, votaremos a favor, pero deixando claras estas cuestións. Moitas grazas. Moitas grazas. Señor secretario, ordena a votación. Moción presentada polo Grupo Municipal de Compostela Aberta para frear o aumento das casas de apostas. Non se admitiron as emendas do Grupo Popular e do PSDG-PSOE xa a emenda do BNG. Votos a favor? Compostela Aberta, BNG, PSOE. Votos en contra? Ningún. Abstencións? Grupo Popular. Quedaría aprobada. Moitas grazas. A continuación viría a proposta de moción conxunta relativo a don Emilio Lavandeira, se é tan amable de lectura a parte dispositiva. Se entende por unanimidade, a parte dispositiva di o seguinte. O Pleno da Corporación acorda instar a Comisión de Condecoracións a estudar e propoñer a designación como fillo adoptivo de Santiago de Compostela o fotoxornalista Emilio Lavandeira Prieto e organizar un acto de recoñecemento público pola súa dedicación profesional concibida como un servizo á sociedade, ademais de levar a fotografía polo camiño da verdade e de reivindicar o sentido ético do fotoxornalismo. Gracias. Moitas grazas a vostede. Abordamos a continuación a última das mocións previstas para o seu debate no día de hoxe, que é presentada polo Bloque Nacionalista Galego relativo á mobilidade e accesibilidade do barrio da Almáciga. Doña Navia, cando queira.
Grazas, señor alcalde. Agora escoitouse fatal, espero que sexa un problema do salón de plenos e que a min se me estea escoitando, porque mi madriña. Ben, nesta moción, que é a última da orde do día tal como aparece, recollemos as demandas da veciñanza da Almáciga, entón, pois, dunha maneira bastante esquemática. A primeira é a necesidade dun parque infantil, igual é un dos poucos barrios e non o único que non ten. Entón, está a proposta que ten a veciñanza de instalar uns xogos infantís pois detrás do colexio, ao lado das hortas, que é un lugar onde non hai tráfico e a instalación non parece moi complicada nin parece moi custosa. O punto fundamental, que é a cuestión da mobilidade e a accesibilidade, por unha parte, a cuestión do bus urbano, que xa ven de vello, que está en trámites, que leva anos en trámites, e que aínda non se materializou, é urxente. Queríamos un pouco poñer o foco aquí, xa que se trata dun barrio cunha poboación envellecida que necesita o transporte público para actividades tan básicas como ir a unha cita médica ou calquera outra cuestión deste estilo. Ademais, hai rúas e hai zonas que deixan ver un claro abandono e que hai problemas de pavimento, de necesidade de pasamáns, sitios onde o pasamáns queda interrompido, non se entende moi ben por que arriba sí e por que abaixo non o hai, necesidade de poda de árbores, necesidade de focos de luz, beirarrúas perigosas que teñen perigo de caídas, cuestións de tráfico como rúas onde non caben dous coches e ao final deteriorase a beirarrúa porque un dos coches ten que subirse para poder pasar. En definitiva, fai falta unha revisión tanto da accesibilidade como da mobilidade no que ven sendo todo o barrio. Un estudo que se podería facer perfectamente en colaboración con Kogami, por exemplo, e do mesmo xeito, pois, habería que estudar os accesos ao parque da Almáciga, que presentan perigos polas súas pendentes e porque non teñen moitas veces nin escaleiras nin moita maneira de subir. Xa que falo do parque, habería que pensar na posibilidade de promocionalo como lugar de interese, tanto para quen nos visite como para a propia veciñanza, xa que é un lugar que ten historia, é un lugar onde se librou a última batalla dos irmandiños, ademais de outras cuestións relacionadas co pasado árabe e demais, e ademais polas propias características do parque, que é un lugar que ten un miradoiro, que ten un estanque e que representa un contacto directo con Bonaval, así que podería estar interesante mirar a maneira de promocionar e coidar máis este parque. En definitiva, trátase de tres cousas fundamentais. O plan de mobilidade e accesibilidade e unha revisión do barrio no seu conxunto é moi necesaria, é un barrio que paseando por el moitas veces dá esa sensación de abandono que non podemos permitir. É un pouco estudar como mellorar as condicións para persoas con problemas de diversidade funcional ou de mobilidade reducida. Por outro lado, ese sería o punto fundamental, pero por outro lado está a cuestión do parque infantil, que non requeriría moito esforzo nin un orzamento demasiado grande a súa instalación, e por último a cuestión do parque, que tamén nos pareceu interesante, así como outros lugares de interese que ten o barrio, tanto cultural como histórico, que se podería aproveitar moito mellor no conxunto da cidade. Esperamos que esta moción sexa ben acollida polos grupos e nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, doña Navia. Abrimos turnos de intervencións. Por Compostela Aberta vai intervir. Doña Marta, quen vai intervir? Será don Jorge, tal vez. Será don Jorge ou doña María? Doña María Razás. No. Don Jorge, don Xanduro. Bueno, penso que os apuntes de doña Marta non que estaban hoxe moi claros. Don Xan, cando vostede queira. Grazas, alcalde. Nada, simplemente estamos de acordo con a moción, son necesidades do barrio de hai tempo. No noso mandato atenderonse algunhas, quedaron outras sin facer e algo que hai que seguir traballando. Normalmente
ou se coñece as necesidades do seu barrio son os veciños e hai que escoitalos con atención e procurar cumplimentar o que piden. Así que o noso voto evidentemente será a favor. Grazas. Moitas grazas, don Xan, pelo Grupo Popular. Doña María Castelao. Doña María. Moitas grazas, alcalde. Boas tardes a todos de novo. Bueno, no repaso mensual que facemos aos barrios, hoxe a Almáciga, pois nós vamos a apoiar esta iniciativa porque, bueno, foi un goberno do Partido Popular o que iniciou as actuacións neste barrio, actuacións fundamentais e tamén neste caso solicitadas polos veciños. Sorpréndeme un pouco porque a verdade é que nos levamos a cabo esas actuacións despois de remodelar o proxecto Urbana Norte. O Bloque Nacionalista Galego gobernaba co Partido Socialista e eles escolleron facer un ascensor cando as demandas dos veciños eran outras, daquela xa a famosa do autobús que subira ao barrio. Esperemos que agora, grazas a esa actuación que se fixo na Costa de Pastoriza, se poida levar a cabo coa nova xudicación do servizo. Por suposto, estamos de acordo cas reivindicacións tamén porque, bueno, entendemos que que non levan un custe elevado, que efectivamente un pequeno parque infantil nesa zona non terá un custe moi elevado, como dicía, porque, bueno, tampouco requiere dunha actuación de reurbanización excesiva, por iso vamos a apoiar isto. Recordamos efectivamente, como di Navia, deficiencias do barrio, como noutros barrios, as de iluminación, tamén queixas dos veciños en relación ao aparcamento na zona de residentes, que, non sei se habría alguna forma de regularlo de outro xeito, porque moitos se queixan de que ao final son moitos os estudiantes que teñen esa zona como zona de aparcamento, ainda que teñan a tarxeta, lóxicamente, con toda a legalidade, pero que eles reclaman o seu dereito a aparcar ali. Tamén, moitos traballadores da Xunta que tamén se lle adxudica esa tarxeta por ser zona próxima ao traballo. Tamén non nos queremos olvidar da pequena zona de conexión entre a Rúa de Basquiños e Travesa do Basquiños, que levanos tamén nunhas malas condicións, e que cando non dicimos que teña que ser de xeito inmediato, pero que sí cando se considera cando haxa orzamento disponible, que se recorde. Xa que facemos o repaso, gustaríame deixar constancia destas cuestións, que ademais me chegou a miña compañeira Ana, que como sabedes é veciña do barrio, e non quería deixar de trasladalas. Nada máis, vamos a votar a favor. Moitas grazas. Grazas. Doña María, contesta don Javier. Estou sorprendido, alcalde, porque a verdade, se algo fixo este goberno desde o primer momento, foi arranxar as beirarrúas da zona. Estive onte ali e non vin que houbera unhas queixas de los levantados. Por que máis? E tiveron para 2 semanas ali traballando arreo para solucionar os problemas, e non tiñamos isto para o pleno. Home, me sorprende, Navia, que nos digas unha barandilla cando sabes perfectamente que os veciños é unha dos edificios donde non o reclaman, todo o que está pedido se fixo. É certo que no parque sí piden unha barandilla, pero nas fotos non se corresponde co que nos pasas. E, eso de que nos digas con Kogami, por suposto que este goberno ten boas relacións cas entidades sociais, con todas as entidades, estamos traballando arreo neso. Home, por outro lado, María, está ben que hai 8 anos digas que se arranxou todo eso, pero hai que recordar que a travesía de Basquiños, que tantas queixas hai, o bloque o trouxo algunha vez aquí ao pleno, está sin facer non de fai un ano, está sin facer desde fai polo menos 6, 7 anos. Entonces, eu agradecería que cando lle contemos isto aos veciños que non lle mentamos. O sea, decirle aos veciños que hai que arranxar as losetas cando non hai ninguna para arranxar nestes momentos, que me extraña.
que é certo que en algún edificio posiblemente hai algún afundimento. Bueno, aí terá que ser a Xunta de Galicia, porque sabedes que ten a competencia neso de poderos arranxar. Fijo que estaría encantado de facelo. Entonces, bueno, nos seguiremos traballando, traballaremos para a veciñanza e atenderemos algunhas das demandas que están aquí, que estou totalmente convencido que os meus compañeros pues, están escutando. Gracias. Grazas, don Javier. Reabrimos turno de intervencións. Doña Navia. Grazas, señor alcalde. Bueno, en primeiro lugar, agradecer o apoio de Compostela Aberta e do Partido Popular. Eu non dou crédito, de verdade que non dou crédito. Eu vivín na Almáciga hai anos e xa estaba o barrio deteriorado, agora está moito peor. Fotos teño máis, pero non é cuestión de fotos, é cuestión de ir ali, pasear un pouco, con cuidado, porque de verdade en que hai rúas en que é difícil non tropezar, non é nada difícil ver desniveis de medio metro, e non estou de broma, ou ver beirarrúas que son de todo menos planas, é dicir, é que de verdade, hai cousas que ao mellor poden non querer facerse, de acordo, pero estamos falando de cuestión de arranxar rúas que están nun clarísimo estado de deterioro. Despois que non se queira instalar un parque, bueno, podémoslo discutir, pero que se me diga que o barrio está perfecto, de verdade que iso é desde logo non ter esa soberbia, ir a ver os problemas, facer unha avaliación de que é prioritario e que non, pero, bueno, en calquera caso, eu aquí vexo que moi probablemente sexa unha abstención máis do PSOE, que, sinceramente, espero que non signifique darlle as costas á veciñanza, porque, a fin de contas, eu aquí o que trouxen, o que traemos desde o BNG é, pois iso, un compendio de necesidades que ten o barrio da Almáciga, son necesidades que derivan directamente das peticións da veciñanza, e que, bueno, que terán unha orde nas prioridades deste Concello e unha orde tamén para a cuestión dos orzamentos. E, bueno, por suposto, ese bus que chega tarde ou que máis ben non chega porque vese que a cousa está mal, pero, desde logo, non ter esa soberbia, facer unha avaliación das necesidades dos barrios, a min pareceme algo perfectamente normal, que debería estar a orde do día e que, bueno, que se non atraemos nós, que tamén podería perfectamente facer o grupo de goberno. É dicir, non me parece para nada de recibo esta intervención do concelleiro, pero en calquera caso a moción vai ser aprobada, vostedes absteránse, non o sei, pero, en fin, eu creo que non vou dicir nada máis mellor porque vamos, porque isto é bastante bueno. Doña Navia, por tanto, agora efectivamente non vai dicir nada máis. Continuamos co turno de intervencións por Compostela Aberta, don Xan. Nada, só un minutiño que a intervención do concelleiro de Obras lembroume que aló polo 2019 nunha visita que realizou vostede, alcalde, acompañada, se non lembro mal, por Mila Castro, Gonzalo Muiños e non sei agora quen máis, pois prometeron e publicaron no Twitter do seu partido que a finais do 2020 estaría feito un parque infantil e un ascensor para atender as necesidades do barrio. Bueno, pois xa estamos no 21 e, según di Javier, as baldosas e as lousas están arranxadas desde o primeiro momento. Non sei que fixo logo no segundo ou no terceiro momento, pero que eran todas esas outras promesas para realizar. Estamos desexando o ascensor, non sabemos se vai ir antes o ascensor ou o teleférico, pero, bueno, estamos expectantes a ver como se desenvolven esas obras. Grazas. Polo Grupo Popular, novamente, doña María. Gracias, moi breve. Bueno, vese que o concelleiro pois non coñece moi ben o barrio que acolle a sede do seu partido, porque, bueno, efectivamente Navia tiña razón, e hai pois esa problemática. En concreto, poñolle un exemplo da Rúa do Pino, onde o autobús escolar pasa por enriba da acera, está completamente destrozada. Entón, bueno, simplemente ese apuntamento e nada máis. Moitas grazas. Moitas grazas, doña María. Don Javier.
suposto que coñezo a Rúa do Pino, coñezo a Rúa de Campos, coñezo a Rúa Touro, coñezo a Rúa. Podo che garantizar que estiven. É certo que esa rúa é bidireccional, pero aí hai un problema. Se sacamos as plazas de parking, que nos acaba de decir que hai poucas e todo isto, pois generaríamos un problema para o colexio. Por eso mismo, se poden arranxar, porque se arranxou a beira rúa, pero se os coches pasan por encima é imposible. Entonces, pois atenderemos. Home, eu, Nadia, quería che dicir, como sabes perfectamente que hai unha población moi maior, que eles realmente, bueno, nos piden cambiar o circuito biosaludable para baixo, entre outras cousas. Entonces, é certo que o tema das podas e todo eso, pero, bueno, os meus compañeros, estou seguro que están escutando e que se van a ir solucionando os problemas de barrio. E non é dos peores barrios, eso xo podo garantizar, porque algo sei desto e piso a rúa. Nada máis, eu penso que estamos facendo, estamos traballando, eso é o que percibe a xente, bueno, se Nadia non percibe eso, pois sei que estuveches por aí para 2 semanas, xa me comentaron, collendo unhas fotos, o sea, sei, bueno, que o traballo da oposición, pois ten que ser así. Pero o noso traballo como goberno, pois é traballar, é o que facemos. Nada máis. Moitas grazas, don Javier. Rematados os turnos de intervención, por favor, señor secretario, ordena a votación. Moción presentada polo Grupo Municipal do BNG para mellora e accesibilidade no barrio de Almáciga. Votos a favor. BNG. Compostela Aberta, Grupo Popular. Votos en contra, ningún. Abstencións. Grupo Socialista. Quedaría aprobada. Moi ben, moitas grazas a todas e a todos. Nos veremos no próximo pleno o sábado próximo. Moitas grazas.